Domingo 28 de maio, a sorte está botada, comeza a noite decisiva. Damos o pistoletazo de saída aos 30 debates electorais que temos organizados aquí nesta casa. O que pedimos é a confianza para seguir traballando. Eu quero pedir o voto para eses ribeirenses que aman ao seu concello. Hai peligro de volta atrás, polo tanto, voten polo Bloque Nacionalista Galego. En Lores de 99 sí, en Lores de Reina Victoria no, e que toca cambio en Pontevedra. Merecemos unha xestión dos recursos municipais eficaz e transparente. Conseguir un concello no que nacer. O vamos a seguir facendo mellor todavía. Eu quero volver a abrir as portas do concello. Coas mans libres. Nunca jamais diremos que vamos a facer unha cousa e despois facer o contrario. Me comprometo a trabajar sin descanso. Por unha Vila García con xente. Pontevedra non pode quedar a marxe. Eu que vos pido a confianza neste novo partido. Que nos dedes esa confianza. Que pido o teu apoio para o Partido Popular. A diferencia que conmigo son vostedes é que vostedes nunca estuveron na oposición e van a ver o frío que fai na oposición. A política da miñoca que ten o alcalde que temos en Barro. Pero bueno, non lle guste a escoitado. Eu non vou berrar, non vou entrar en crispación. Pero está en fase de licitación. Vostede como ten esa cara dura para mentir? Eu non invento nada, dixete lo que... Está inventando todo. No. Todo está Está na prensa, David. Está medio chamando, home. Pero como difamando? Sea serio, home. Si sabemos o que pasou ao candidato do BNG é que se asustou, é dicir, nun acto de cobardía, estando aquí presente, levantouse e marchou. Non teño que estar diante dunha manifestación nin diante dunha pancarta, para que me preocupe que haya... Votamos todo abaixo. Entonces quedamos sin nada. Así é todo, é un debate e na medida en que se respecten poden intervir cando consideren oportuno. Déixeme rematar. Pero pode interactuar, Sí, pero pode interactuar sin interrumpir. Señor Mougán, señor Castro, señor Mougán, señor Castro, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do Partido Popular. Un momentiño. Quedanlle tan só 20 segundos. Perdón, discúlpame, non me interrumpas. Teñome que poñer serio con vostedes porque cando falo moderador, aquí quen manda son eu, non son vostedes e teñen que calar. Grazas aos seis por participar esta noite neste debate do Concello de Pontevedra. Rianxo sí ou sí vai estrear novo alcalde. Vémonos de contado no Contrastes Ribadumia, no Contrastes Vilarón. Ribeira, Sanxenxo, Porto do Son, Contrastes Portas, Catoira, Contrastes Poio aquí en Canal Rías Baixas, Concello de Outes, Pontes de Azures, Concello de Moraña, Cuntis, Contrastes Noia. Marchamos ata o Concello do Grove de contado, Contrastes a Illa en Canal Rías Baixas. En directo a partir das 8 da tarde, especial Contrastes a noite decisiva. Que tal? Moi boas noites. A noite decisiva xa está en marcha con moitas incógnitas sen resolver aínda a esta hora. Lores conseguirá en Pontevedra manter os vos datos de hai 4 anos? Será que en o PP de conquistar a alcaldía de Poio ou resistirá a esquerda agora que marchou Luciano Sobral? Na comarca do Salnés, en Cambados, Sabela ou Samuel, que vai pasar nella da Arousa logo da complicada semana que viviu o aínda candidato do PP, o que xa non queren nin no seu propio partido. Ribadumia tamén marcado en vermello esta noite logo desa fichaxe de David Castro polo Partido Popular. Catoira deixa atrás un mandato de infarto que cos mesmos actores protagonistas podería prolongarse outros 4 anos máis. No Barbanza, Rianxo, o histórico feudo socialista volverá o puño e a rosa ou seguirá en mans do Bloque agora sen Adolfo Muiños. En Ribeira, ata que punto vai resistir o PP de Manuel Ruiz? O mesmo nos preguntamos esta noite. En Noia, aguantará o popular Santiago Freire ou o Concello volverá á esquerda? Preguntas todas estas as que lles iremos dando resposta neste Contrastes da noite decisiva. Un especial que vostedes poden ver por Canal Rías Baixas, como sempre, ou se prefiren a través da nosa canle de YouTube. Por certo, se teñen un amigo ou familiar o que estas eleccións o pillou fora da casa, poden enviarlles a ligazón do noso directo para
para que siga tamén o minuto a minuto desta noite. Ademais, por certo, tanto en canalriasbaixas.com como nas nosas redes sociais estamos facendo un amplo seguimento desta xornada electoral dende primeira hora, así que poden tamén ir consultando todos os datos a través desas vías e mesmo interactuar connosco empregando o cancelo Contrastes 28M. Saudamos neste punto os convidados que nos acompañan nesta noite decisiva. Marta Rodríguez Arias, Partido Popular, moi boa noite. Moi boa noite. Polo BNG, Manuel Domínguez, moi boa noite. Hola, boa noite. E polo Partido Socialista, Modesto Pose, moi boa noite. Benvidos os tres a este Contrastes, esta noite decisiva que de seguro viviremos con intensidade aquí en Canal Rías Baixas. Temos todo en marcha, un amplo despregamento polas comarcas de Pontevedra, o Salnés, Caldas, o Barbanza, Muros e Noia, para que vostedes reciban ao momento toda a información. Se lles parece, cos nosos equipos facemos o primeiro repaso da noite polos puntos quentes das Rías Baixas. Marchamos de rolda. Na comarca de Pontevedra, nestas eleccións, todos os focos están postos aquí no Concello de Poio. Esta noite os veciños deciden se dan continuidade ao proxecto do bloque agora comarca Caldas como candidata. No PSOE contan con medrar ata situar a Gregorio Agís na alcaldía. En fronte, o Partido Popular, Ángel Moldes precisa da maioría absoluta para liderar o cambio de ciclo no municipio. Na comarca do Salnés, un dos puntos quentes desta noite é o Concello de Meaño. O seu alcalde Carlos Viéitez opta a reelección desta volta cun novo partido, Veciños de Meaño. No 2019 foi investido alcalde polo Partido Popular, pero posteriormente foi expulsado da formación. Para os populares, precisamente, esta noite tamén é unha proba decisiva, ver como responden as urnas á expulsión do que fora o seu candidato hai 4 anos. Nas comarcas de Muros e Noia temos varios concellos abertos. Aquí en Outes, Manuel González, de Compromiso por Outes, conta con seguir á fronte do concello, ampliando a presenza da súa formación no pleno. Tamén hai dúbidas co que pode pasar en Noia. A esquerda cree que chegou o momento do cambio, pero o Partido Popular e o Noia semellan dispostos a reter o poder 4 anos máis. Na comarca do Barbanza non se agardan grandes sorpresas esta noite. Aquí na Pobra, o alcalde Xosé Lois Piñeiro, rexedor por Nós Pobra dende 2015, aspira a un terceiro mandato. A única novidade é a candidata do bloque, Amparo Cerecedo. Outro punto de interese é Rianxo, onde cambian os candidatos de PSDG e BNG. As dúas forzas que arestora gobernan en coalición. En Caldas, o Partido Socialista agarda reter o poder 4 anos máis. Juan Manuel Rei gobernou nesta última legislatura sen maioría absoluta, como a contrincantes, os mesmos que hai 4 anos. Noutros concellos desta comarca a cousa está máis aberta e podería saltar a noticia en concellos como Moraña, actualmente en mans do Partido Popular, ou en Catoira, onde Alberto García remata o seu intenso mandato de novo na alcaldía. 8 e 11 minutos a esta hora da noite. Facemos o repaso de como foi a participación nesta xornada cos datos facilitados ás 6 da tarde. En primeiro lugar atendemos o dato do conxunto de Galicia, que se situou no 53%, un chisco máis alto ca no 2019, en concreto un 0,70% máis de participación no conxunto de Galicia ás 6 da tarde. Na provincia de Pontevedra esa participación medrou en case un punto, acadando o 53%, e pola contra na nosa outra provincia, na provincia da Coruña, a participación baixou en algo máis de medio punto, situándose no 50%. Facemos tamén un repaso por algúns datos salientables en varios concellos da nosa contorna. Chama especialmente a atención o incremento da participación no concello de Catoira, medrou en 14 puntos, situándose no 52% a 6 da tarde. Tamén elevada participación na Illa de Arousa, neste caso a participación medrou en 8 puntos, acadando o 49%, e tamén incremento de asistentes a esta cita coas urnas no concello de Caldas. A 6 da tarde o 38% dos electores xa acudirán ao seu colexio electoral, neste caso un incremento do 3,5%. Na cidade de Pontevedra tamén medra esa participación, a 6 da tarde 34%,
13%, estamos a falar de 1,25% máis. Na cidade de Vilagarcía a participación a 6 situábase no 31%, neste caso un 1,3% máis. Tamén a destacar o dato en Vilanova, 39% de participación a 6 da tarde, medrou 2,5 puntos. Tamén medra neste caso 2 puntos en Meaño, acadando o 43%, e tamén outros 2 puntos medrou a participación na localidade de Pontecesures, neste caso quedando a 6 da tarde no 33%. Iso sí, tamén hai outras localidades nas que esa participación baixou. Por exemplo, no caso de Sanxenxo baixaba un punto, quedando no 32%. En Barro tamén caía un punto esa asistencia dos votantes aos seus colexios electorales, quedaba no 40% a 6 da tarde. E por último, en Cambados, prácticamente igual que hai 4 anos, en torno ao 39%, baixando, iso sí, un 0,7%. Bueno, pois eses son os datos de participación que temos a 6 da tarde. Toca, en primeiro lugar, analizar toda esta información que lles acabamos de contar aquí en Canal Rías Baixas. Non sei como vedes, neste caso, a participación. Dende logo temos datos rechamantes en localidades como, por exemplo, Catoira, A Illa ou Caldas. Non sei quen quere comezar. Sí, pois por comezaría eu. O primeiro que quería destacar é a tranquilidade na que se desenvolveu esta xornada electoral, que eu penso que é a mellor noticia que podemos ter, que non houvese ningún problema destacable en ningunha das mesas electorais. E logo, repasando os datos de participación, efectivamente a nivel Galicia subiu a participación, non é moi significativo os puntos subidos na participación. E logo hai concellos que podemos calificar como quentes, non? Que tiveron un mandato, pois no caso de Catoira incluso case de infarto, que era esperable que esa participación incrementase. Logo chama a atención que baixase en concellos, pero bueno, estamos falando dunha baixada de participación como no caso de Cambados, que prácticamente non é significativa, non? Pero no caso de Catoira, da Illa, de Meaño, de Pontecesures, si é certo que tal e como está plantexada a situación aos electores, era previsible que xa pode ser un incremento de participación. Pode ser unha pista, non? De por onde pode ir a noite, non? Pero non? tampouco sabemos, porque iso é interesante da noite electoral e o apaixoante, non? Non saber o que pasa ata que se recontan os votos das urnas. Sí, o mesmo. Tomando como non representativo unha baixada de participación de milésimas, non? Como no caso de Cambados, sí que era de prever unha certa tensión, ou igual que estivo tensionada a campaña o mesmo mandato, neses dous concellos, non? Catoira e Arousa. A expectativa? Modesto. Sí, bueno, eu primeiro sumarme a felicitarnos todos e felicitar a ciudadanía, porque foi unha xornada que se celebrou prácticamente sin ningún tipo de incidencia, e bueno, xa o día da xente, o día que os ciudadanos opinan. Eu sobre a participación, primeiro, a ver, a min gustame esperar a participación hasta que se cerren os colexios electorales, porque pode, eso de facela por hora, comparar horarios, pois pode levar a... Pero, en xeral, eu creo que vai estar en torno ás eleccións pasadas, e é verdad que canto máis situación conflictiva ou algún elemento distorsionador pode haber en cada concello, eso suele incrementar a participación. De feito, din que elevada participación que cando a veces se dan movimentos de cambios, esas cosas. Bueno, pero eso vamos a ver que pasa o pecho dos colexios electorales, e despois vamos a ver que pasa, en que sentido. Bueno, pois se vos parece, neste punto da noite imos dar conta desa enquisa elaborada polos medios públicos de Galicia, pola Corporación de Radio e Televisión de Galicia, que fai un repaso polas principais cidades de Galicia. No caso da cidade de Pontevedra, esta enquisa elaborada para CRTVG outorgaríalle o BNG entre 10 e 11 concelleiros. Estamos a falar de prácticamente o mesmo resultado de hai 4 anos, onde o Bloque no 2019
acadaba 11 edís. Pro Partido Popular esta enquisa prognostica un incremento de representantes, acadando entre 10 e 11 representantes na Corporación de Pontevedra. Nestes momentos o Partido Popular conta con 9 representantes nesa corporación e, segundo esta enquisa da CRTVG, o Partido Socialista non medraría, pero iso sí quedaría cos 4 concelleiros que ten na actualidade. Estaremos pendentes, polo tanto, a ver ata que punto atina esta enquisa. Estaremos, polo tanto, tamén moi atentos ao avance deses datos na cidade de Pontevedra, un lugar onde, en principio, non se agardan grandes sobresaltos esta noite. Desta volta, nesa comarca, na comarca de Pontevedra, todos os focos están postos no Concello de Poio. Ali, nos últimos 28 anos, gobernou Luciano Sobral. Coa marcha do histórico nacionalista, este Concello decide hoxe se lle dá continuidade ao proxecto da esquerda ou se pola contra lle dá unha oportunidade ao popular Ángel Moldes. Neste 2023, na comarca de Pontevedra, todos os focos están postos en Poio. O municipio decide esta noite se cambia de ciclo. Coa marcha de Luciano Sobral preséntase un escenario moi aberto, no que pode pasar de todo. Os veciños deciden hoxe se lle dan continuidade ao proxecto liderado polo Bloque ou se lle dan unha oportunidade ao Partido Popular. A nova candidata nacionalista é Marga Caldas, que xa ten experiencia de goberno. Tamén pasou polo tripartito Gregorio Agís, ele é o candidato do PSOE, onde contan con medrar ata situarse por diante do Bloque, mais aínda logo da incorporación do Avante Poio de Silvia Díaz dentro do seu proxecto. Da outra banda, o PP. Ángel Moldes é por terceira vez o candidato popular. Precisa da maioría absoluta para chegar á alcaldía. Na cidade de Pontevedra, mentres, non se prevén grandes sorpresas. O BNG conta con manter os seus resultados e o PSOE medrar, agora con Iván Puentes. Tamén confía en seguir recuperándose o PP. Teremos que esperar un chisco para saber se Pontevedra Alternativa ou Espazo Común conseguen finalmente un oco no pleno. En Barro, por último, non se prevé unha noite de sorpresas. Queda por ver a quen beneficia a ruptura entre o PP e Landín, agora candidato de Xuntos por Barro. O PSDG podería recoller parte destes votos, aínda que o BNG tería doado manter a súa maioría absoluta. Bueno, pois, como dicimos, todos os focos postos esta noite no Concello de Poio. Ali, xa os vamos contando, pode pasar de todo, pode haber continuidade da esquerda logo de estes 28 anos con Luciano Sobral, ou pode ser o momento, Marta, do Partido Popular. Sí, efectivamente en Poio temos un escenario moi aberto. A min hai dous datos que me parecen fundamentais. Primeiro, que Luciano Sobral, despois de 7 mandatos, creo que estivo, deixa de ser candidato do Bloque Nacionalista Galego. É certo que o Bloque Nacionalista Galego no 2019 xa viña baixando os seus apoios e o seu número de concelleiros, e que o Partido Popular foi a forza máis votada, incrementando os concelleiros ata 8, quedando unha maioría absoluta. Polo tanto, o Partido Popular neste momento parece que ten un escenario bastante aberto a poder facer un cambio en Poio, pero haberá tamén que ver como a xente apoia a continuidade do proxecto do alcalde do Bloque Nacionalista Galego. Pero sí é certo que Poio é un concello interesante para saber que vai pasar cando o reconto das papeletas este listo. Luciano Sobral é alcalde dende o ano 1995 nesa localidade, en Poio, 28 anos na alcaldía. A nova candidata do Bloque, Marga Caldas. Como pintan as cousas polo BNG? Pois sempre que hai un cambio, lóxicamente hai un certo dose de incertidumbre. Se acaso neste caso o cambio un pouco nas siglas, é dicir, simplificas un pouquiño o tabuleiro, o retornar a outra candidatura, Silvia, neste caso PSOE, non o BNG, donde teóricamente sería máis acorde, tendo en conta pasados anteriores. Eu creo que toca esperar. Simplifícanse esas candidaturas porque Silvia Díaz, que no 2019 fora a candidata de Avante Poio, agora integrouse na lista do Partido Socialista e, polo tanto, a número 2 de Gregorio Agís Modesto, que, en principio, semella que ten moita forza tamén no Concello de Poio, ou iso, polo menos, é o ruxe do municipio, non? De momento, son hipótesis todo, pero como... Bueno, pero tivo unha campaña, non? Moi intensa e... Eu creo que se vai reeditar o goberno de progreso entre o BNG e o Partido Socialista. Probablemente, pois, se cadra, nos aspiramos a que
o presida o Partido Socialista, pero, en fin, en todo caso, eu vexo menos probabilidades a que o Partido Popular gane as eleccións e consiga a maioría absoluta. Bueno, pois se vos pero parece... bueno, non queda moito para esperar, o sea que... En cuestión de minutos xa estaremos atentos tamén ao escrutinio en Poio, tamén moi pendentes ao escrutinio no Concello de Noia, porque pode haber sorpresa esta noite nesa localidade da provincia da Coruña. O municipio está gobernado dende o ano 2016 polo popular Santiago Freire. Moitos contan xa con que un pacto da esquerda sitúe na alcaldía o socialista Fran Pérez, o expresidente de Noia Histórica, que, por certo, neste 2023 se estrea como candidato. A Marea Cidadá conta con Resistir e o BNG con Medrar. Noia é outro dos concellos da comarca de Muros Noia con maior incerteza. Alí a xornada electoral caracterizouse por absoluta normalidade. Unha das primeiras en exercer o seu dereito ao voto foi Marisol Villar, candidata de noieses independentes agrupados. Votaba na mesa habilitada no Tapal, acompañada da súa neta. Alí fixo unha primeira valoración do que agardaban nestas eleccións. Recibimos moitísimo apoio da xente, por donde íbamos felicitándonos polo traballo feito estes 4 anos. Xa digo, danos que sí, que isto vai salir ben. Despois dela votaba tamén o seu socio de goberno, o actual alcalde e candidato á reelección polo Partido Popular, Santiago Freire. Facíao nunha das mesas da Casa do Mar. Freire mostrábase tamén confiado en acadar uns bons resultados, esperando que os noieses valorasen o traballo realizado pola súa formación nestes 4 anos. Pois os indicativos que barallamos e algunha enquisa pois tamén determinan que a situación vai estar moi reñida e que se pode estar en torno a esa maioría absoluta. Na outra banda, o Bloque de Esquerdas, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego. Os tres se incidiron na necesidade dun cambio de rumbo no Concello, que aparte o Partido Popular e o Noia da Alcaldía. E eu creo que se aprecia na rúa dende fai tempo xa unha intencionalidade e unhas ganas de cambio por parte da veciñanza, e veremos se realmente eso se transforma hoxe en datos. A verdade é que despois dunha campaña tan ilusionante esperamos que a Marea da cidade de Noia aumente o seu apoio e aumente a representación municipal que ten. Creo que Noia merece un goberno de cambio e creo que o vamos a conseguir. E nós creemos que hoxe vai ser o día dun gran cambio da man do BNG para que Noia por fin sexa un concello centrado nas persoas. O PP obtivo 7 dis en 2019, 2 máis que o Partido Socialista, que con 5 concelleiros foi a segunda forza da corporación. A Marea e o Noia obtiveron 2 e o Bloque Nacionalista Galego 1. Iso en Noia, en Vilagarcía, entre tanto, os candidatos foron ben madrugadores. Ás 11 da mañá xa exerceran todos o seu dereito ao voto. O PSOE soña con manter a súa maioría absoluta, mentres que o obxectivo do PP é recuperarse logo da debacle de hai 4 anos. Entre tanto, BNG, Esquerda Unida e Podemos, Marea da Vila, buscan cando menos manter ou incrementar a súa presenza no pleno. Todo dependerá de se os socialistas resisten ou baixan. Vilagarcía acudiu este domingo ás urnas nunha xornada que se desenvolveu con tranquilidade e sen incidencias. Os diferentes partidos acudiron cos seus equipos a exercer o dereito ao voto e invitando a veciñanza a participar. Está transcurrindo todo sin incidencias, as mesas están todas formadas, está todo tranquilo e así estou convencido que vai a discurrir toda a xornada. Hoxe é un día de festivo, sempre se di, pero é que é certo, os cidadáns hoxe estamos exercendo un dereito, a festa da democracia, e hoxe, pois, dende logo, nos... A alcaldía na actualidade está en mans do Partido Socialista. Alberto Varela afrontou a xornada con ilusión por seguir na alcaldía por 3º mandato consecutivo. O objetivo é seguir traballando por Vilagarcía, temos un proxecto, temos moitas cousas que facer todavía por esta cidade. O noso objetivo é seguir contando coa confianza dos vilagarcías pois para seguir traballando por Vilagarcía. Para evitar a maioría do PSOE, en fronte haberá outros 5 partidos co mesmo objetivo. O principal partido da oposición é o Partido Popular. Hombre, porque me parece que es la única alternativa que hay a este gobierno. Nos parece que tenemos equipo, tenemos la gente muy motivada y entonces nos parece que es la mejor opción, es la mejor. Na actualidade, o pleno de Vilagarcía está composto por outras formacións de esquerdas como Podemos, Marea da Vila, Esquerda Unida e o BNG.
As formacións saen ás eleccións co obxectivo de subir votos e ser chaves na formación do goberno. Bueno, o noso obxectivo é mellorar os resultados que temos a día de hoxe, ser capaces de chegar ao segundo ou terceiro concelleiro para condicionar un goberno que faga as cousas que necesitan. Saímos a gañar, por suposto. E claro, o noso obxectivo é entrar no Concello con moita máis forza para poder cambiar as cousas e para poder seguir traballando máis do que fixemos estes 4 anos. Sen ningún partido acada a maioría absoluta, os pactos están abertos sen descartar case ningunha opción. Nosotros siempre vamos por la mayoría, porque o sacamos 11 o no vamos a gobernar. Pero bueno, vamos a por todas. Os únicos vetos son o programa, non? Nos queremos traballar por unha Vilagarcía mellor e queremos o noso programa. Non temos ningún veto. Esquerda Unida vai a sentarse con todo o mundo para acabar un goberno que admita unha boa parte do noso programa. Si somos O pleno do Concello de Vilagarcía está formado por 21 edís. As formacións necesitan 11 concelleiros para conseguir a maioría absoluta. Maioría absoluta de 12 concelleiros nestes momentos pro Partido Socialista en Vilagarcía. Modesto supoño que conta con que se manteñan eses 12 representantes, pero a cousa está complicada, non, Modesto? A ver, eu nunca, é dicir, un partido político opta sempre a ter un respaldo mayoritario na población. Eu creo que o goberno de Vilagarcía, o goberno actual presidido polo alcalde socialista, creo que fixo unha xestión boa e, polo tanto, esperamos que eso sea respaldado pola maioría dos vilagarciáns. Logo, si son 11, estupendo, si son 10, estupendo, en fin, unha maioría cómoda para gobernar é o que aspira calquer persona sensata que se dedica a isto da política. As maiorías absolutas son en xeral fruto de circunstancias. Para a situación política en xeral non está moito para maiorías absolutas, que seguro que se van a dar nalgúns municipios, no de Vigo, sí, pero quero dicir que son fruto de circunstancias concretas. Pero vamos, en Vilagarcía esperamos un resultado bo, de amplia maioría. Supoño que tamén esperan un bo resultado tanto no PP como no BNG, máis que nada por iso da renovación de candidatos, non, Marta? Sí, en primeiro lugar, decirlle ao Modesto Pose que non poña venda antes da ferida, que o Partido Socialista, en principio, parece ser que dá por perdida esa maioría absoluta. O certo é que nas... pareceume entender que dabas por perdida a maioría absoluta. Disculpa. O que sí é certo que neste momento o Partido Socialista ten a maioría absoluta cómoda e o resto dos partidos políticos o que queren é que se reflexe nesta votación pois ese desgaste que durante 4 anos pode dar o goberno nunha maioría absoluta. O Partido Popular, todas as enquisas din que se vai a recuperar, e máis hai enquisas que lle dan subida de 2 e 3 concelleiros, chegando case ata os 8, e dende logo non sei o que esperamos é que o Partido Popular se recupere neste 2023, despois dos resultados do 2019. Temos a Ana Granja ao fronte no Concello desa oposición durante 4 anos e agora esperamos que o Partido Popular non só se recupere, senón que acade un bo resultado esta noite. Xavier Rodríguez é o novo candidato do Bloque. Que expectativas tedes, Manuel? Pois, como mínimo, recuperar o segundo concelleiro que perdimos hai 4 anos por 4 ou 5 votos, non? É dicir, unha sensación bastante angustiante nese momento. Por lo demais, todo pinta que o tabuleiro se vai novamente simplificar. De feito, parte da subida do retorno a cifras anteriores do PP corresponde a unha simplificación lógica, que é eliminar o tabuleiro a Ciudadanos. Evidentemente, xunto con, non discuto, que teña unha candidata dun perfil máis amable que noutras ocasións. Bueno, pois veremos se o Partido Socialista mantén esa maioría absoluta en Vilagarcía, se pola contra se recupera o Partido Popular e se finalmente o Bloque consegue ese segundo concelleiro. Veremoslo decontado dentro duns minutiños aquí neste Contrastes da noite decisiva. Agora continuamos e marchamos ata o Concello de Caldas, nesa comarca, en concreto na cabeceira desa bisbarra. O socialista Juan Manuel Rey quere gobernar outros 4 anos, pero o PP podería darlle a sorpresa esta noite. Tamén moito ollo o que pode pasar neste 28M en concellos como Moraña e Catoira. Juan Manuel Rey é alcalde de Caldas dende o ano 2006 e quere selo 4 anos máis. O socialista sitúase ao fronte dun goberno en minoría.
Polo momento conseguiu facerse co bastón de mando en todos os comicios aos que se presentou nunha praza na que o PSOE sempre estivo no poder. As opcións deste 2023 volven ser as mesmas que hai 4 anos, porque tamén repiten como alcaldables Fernando Pérez polo PP e Manuel Fariña polo BNG. En Moraña, mentres os veciños deciden esta noite se seguen confiando no proxecto do PP, agora con Lito Gómez á fronte. Os socialistas aspiran a recuperar a alcaldía apostando por Xoel Souto. Marcos Suárez repite como candidato do Bloque. En Catoira atopamos un escenario moi aberto, máis aínda despois do intenso mandato que deixan as súas costas o socialista Alberto García, o popular Iván Camaño e o nacionalista Xoán Castaño. En Pontecesures, Juan Manuel Vidal quere a súa primeira maioría absoluta, pero non semella doado. Un resultado que agarda repetir o popular Bello Maneiro en Valga e Ricardo Martínez tamén do PP en Portas. En Cuntis, o socialista Manuel Campos confía tamén en seguir gobernando en maioría. Moitos puntos moi interesantes nesta noite decisiva nesa comarca, na comarca de Caldas. Un deles, por exemplo, pode ser Moraña, onde o BNG pode ir para a cama bastante contento, non, Manuel? Sí, corresponde a un traballo intenso por parte de Marcos e os demais compañeros, igual que tamén me consta que en Caldas Manu pues, o ten feito, especialmente en moitos temas que estamos en contacto. Donde tamén temos unha boa expectativa en o tema de Catoira, o feito de ter estado, inda que fose unha parte pequena do mandato e de demostrar outras formas de facer as cousas, confiamos que pode ser valorado por o electorado. Marta. Vamos a ver, en Moraña o Partido Popular parte de maioría absoluta. A maioría en Moraña son 6, o Partido Popular neste momento ten 7 concelleiros. Sí, pero ese cambio de candidato... Efectivamente, hai un cambio de candidato. Ademais, Marta, nun momento moi destacado, non? Empezamos con Luisa Piñeiro, pasamos despois a José Cela e agora a Sito Gómez. Candidato, a Sito Gómez. Pero o certo é que nos o que percibimos é que non hai como ganas de cambio, polo menos é o que nos percibimos. Creemos que a cidadanía sigue estando de acordo con ese proxecto que iniciou Luisa Piñeiro, con ese apoio que lle dou ao Partido Popular, e logo contamos con esa maioría absoluta, independentemente do cambio de candidato. Se falamos de Catoira, temos que falar de un mandato bastante convulso, onde houve un pouco de todo. Primeiro foi o alcalde do Bloque Nacionalista Galego, logo volvemos a Alberto García. Volvemos a Alberto, entón aí sí que non me aventuro a decir o que pode pasar. O que sí é que o Partido Popular ten previsión de incrementar os seus resultados. Modesto, ti que destacarías esta comarca, da comarca de Caldas? A ver, eu creo que eu vexo o Partido Socialista con Xoel ao frente, vexo de alcalde, vexo unha maioría entre o BNG e o Partido Socialista. En Cuntis vexo consolidado o actual alcalde, Manuel, e en Caldas eu creo que é onde vai estar unha lucha porque está moi equilibrada. Está equilibrada. Sí. De Catoira prefiero non comentar porque, en fin, unha cousa esperpéntica. Bueno, de Catoira non vos preocupedes porque tenemos tempo de falar. Estivemos esta mañá facendo seguimento das votacións dese concello. Tamén, como non, estivemos na comarca do Barbanza. Os candidatos de Ribeira, neste caso, foron tamén moi madrugadores. Facían esta mañá, a primeira hora, un chamamento á veciñanza a participar nesta xornada electoral de xeito masivo. Nesta noite veremos se o PBBI, grupo composto por críticos do Partido Popular, logra manter os seus bons datos do 2019 ou se parte do electorado regresa ao Partido Popular precisamente. Luís Pérez Barral, o novo candidato do BNG, agarda recuperar o peso perdido desta formación no municipio. Pois desde un Bloque esperamos que esta xornada electoral sexa tremendamente participativa. Estamos moi contentos coa campaña que levamos feito ao longo dos últimos 15 días, onde a xente nos transmitiu moitísima forza, moitísima ilusión, e polo tanto agardamos unha xornada con moita participación e sobre todo con moito apoio para a nosa formación, que creemos que vai dar un salto adiante importante nestas eleccións municipais. Agardamos estar á altura das circunstancias e creemos que imos ser a sorpresa desta noite electoral. Tamén os candidatos do PSOE e do PBBI confían en mellorar os resultados acadados hai 4 anos. Francisco Suárez Puerta e Vicente Mariño de Bricio consideran que esta cita electoral será decisiva, abrindo a porta a un cambio de goberno en Ribeira.
Esperamos crecer e acadar un resultado mellor que nos anteriores comicios. Ahora a xente ten que decidir se quer un cambio e apostar por nós ou seguir como estamos hasta ahora. Hace 4 años el resultado fue muy bueno y esperamos mejorar. Pero bueno, hoy es el gran día de la democracia, hoy es el gran día en que los vecinos pueden expresar esos problemas que tienen, esas dudas que tienen, esa forma de ver Ribeira distinta, pues eso hoy es el día. De poco vale estar todos los días del año diciendo y opinando. Hoy es el día en que realmente el pueblo de Ribeira, las parroquias pueden expresar cómo han visto esos 4 años y cómo quieren que sea el futuro a partir de hoy. Pola contra, o candidato popular e actual alcalde confía en recuperar a confianza de parte do electorado perdido nos anteriores comicios, coa vista posta na tan ansiada maioría absoluta, tras 2 legislaturas gobernando en minoría. O primeiro, xa decimos hasta as 8 da noite, que a xente vote en libertad. Cantos máis voten, pois evidentemente máis cerca estaremos do que desexa todo o pueblo de Ribeira, pero evidentemente unha vez que se abran as urnas, o noso desexo non só é manter o noso electorado, senón subir, non? A partir de aí, pois, as quinielas dirán o que realmente vai acontecer. De non ser así, outras formacións minoritarias poden ser a chave que determine o futuro de Ribeira nos próximos 4 anos. A volta de IPDR e a presentación por primeira vez de Vox e o Partido Galego poderían ser decisivos na conformación da próxima corporación municipal. Pois en Cambados, imos agora ata o Concello de Cambados. 3 dos candidatos votaron esta mañá prácticamente á mesma hora, cuns minutos de diferencia, no colexio Magariños. En concreto, a candidata popular e os líderes do actual bipartito, Samuel Lago e Tino Cordal. Os 3 votaban, como lles conto, nese colexio electoral. A noite preséntase moi intensa neste municipio porque, polo de agora, nin uns nin outros poden dar por segura a vitoria. Un dos concellos máis abertos da nosa contorna atendendo ao acontecido nas últimas eleccións é o de Cambados. 5 partidos forman parte do pleno municipal cun goberno bipartito en minoría. Os cambadeses volveron hoxe ás urnas nunha xornada que transcorreu con normalidade e que nas primeiras horas da mañá contou cunha gran participación. Quero, dende logo, animar a todos os veciños e veciñas de Cambados a que veñan a facer o mesmo, que participen, o sea, a festa da democracia, non hai mellor forma de dar un aval ou de protestar que facendo exercicio do dereito ao voto. Pois jornada moi positiva, a climatoloxía nos acompaña, animamos a todo o mundo a que por favor hoxe acuda ás urnas, que a festa da democracia e todos temos que participar. Pois esperemos que todo transcurra con normalidade democrática e que haxa unha boa participación. E animar a ciudadanía a que vote. Isto é o grande da democracia que nos dan cada 4 anos esta oportunidade de cambiar, mudar ou de refrender as cousas. E animar a xente que participa a facelo. Sí, animar a todos os veciños e veciñas que vayan a votar, é un dereito constitucional que temos e, bueno, en principio está transcurrindo a xornada de forma tranquila e esperemos que siga así. O bipartito está composto por PSDG e Somos Cambados. As dúas formacións afrontan os comicios con ilusión. Sí, as sensacións son boas, a verdade é que nestas últimas semanas de contacto ca xente percibimos un apoio, percibimos boas sensacións. Sí, hai optimismo, percibimos moi boas sensacións e, bueno, e dende logo pois agardamos ter un bo resultado. Na oposición atópase o Partido Popular. Sendo o partido máis votado, os populares buscan a maioría. Sí, hai moito optimismo, fíxose moito traballo, estamos moi satisfeitos e moi orgullosos. O bipartito mantense grazas ao apoio do BNG. A formación agarda sumar máis apoios e volver ao goberno. E partindo dese programa que levábamos dicindo que era realista, sencillo, pois fomos vendo que a xente estaba tal e somos moi optimistas de cara á xornada hoxe. Tamén parte co mesmo obxectivo de sumar apoios e volver ao goberno Cambados pode. Sí, hai boas sensacións, fixemos unha campaña limpia, facendo propostas sin meternos con nadie e facendo unha campaña constructiva e útil. As perspectivas son boas. Coa variedade de partidos políticos de Cambados, a maioría absoluta na vila amosase complicada. O resultado electoral marcará as alianzas que poidan xurdir para sumar os 9 concelleiros necesarios para formar goberno. Bueno, pois xa dicíamos ao comezo do programa, a cuestión hoxe en Cambados é saber se Sabela ou Samuel serán o alcalde ou alcaldesa da vila do Albariño. Dende logo é unha das prazas aquí na comarca do Salnés que se presenta cando menos interesante, non?
Interesante e aberta, porque neste momento Cambados está gobernado por un bipartito en minoría, que non é un bipartito que teña maioría para gobernar. E hai que ter en conta que o Partido Popular tamén foi a forza máis apoiada polos cambadeses no 2019, incluso aínda baixando un concelleiro no 2019 estaba a un da maioría absoluta, agora está a 2. Este cambio do Partido Socialista en relación ao candidato do Partido Socialista pola renuncia da alcaldesa, penso que estivo este candidato un ano e pouco. Pois Samuel Lago é alcalde dende xaneiro do ano 2022, logo desa renuncia precisamente, como dicía Marta, de Fátima Abal. Entón eu creo que todas estas condicións en Cambados, a parte da xente que queira ese cambio, é a nosa candidata Sabela, que é unha moi boa candidata. Eu creo que é unha das prazas que está nesta comarca máis interesante e que está a balanza tamén moi equilibrada. Claro, porque Samuel Lago é alcalde, podemos dicir, sen someterse ás urnas, porque é a primeira noite electoral que vive como alcaldable, non, Modesto? Sí, pero, a ver, eu sinto moito non coincidir con Marta. Sí, obviamente hai incertidumbre, pero eu penso que Samuel Lago leva un ano, pero tempo suficiente para demostrar que é un alcalde confiable, que é unha persona tan. Logo, as alternativas poden ser gobernadores, poden ser gobernadores, poden ser incluso gobernadores, por lo tanto, o PP vexo francamente un pouco complicado. Pero bueno, todo pode ocurrir, o sea que os ciudadanos son os que van a decidir, non? Vamos a esperar. Bueno, pois a ver que din tamén dende o BNG, Manuel, porque temos cambio de candidato do bloque en Cambados, agora o candidato é Liso González, tras a marcha de Víctor Camaña. Ademais, Liso é moi coñecido na localidade porque é o presidente de Xironsa, que dende logo é toda unha referencia, non, no tecido cultural e asociativo da vila, non? Sen dúbida, nese ámbito indiscutible, e dende o punto de vista político, é marca Benega, o que sería no que no fútbol se dan chamar a canteira. É unha persoa que estivo dende sempre e que ten ademais unha astucia e unha sagacidade que eu personalmente lle envexo moito. Cóstame moito mellor ser obxectivo no caso de Cambados, non só porque son dali, sino porque participei nas negociacións, non? Para intentar formar o goberno do actual mandato. O que espero que todo o mundo entenda é que nunha localidade, porque coa tripartito xa houve, efectivamente, e nunha localidade na que o PP ten moito músculo, as alternativas para desaloxalos non poden pasar por pretender deixar fora un actor relevante na vila como foi sempre o Benega. Bueno, pois, se vos parece, agora saímos do continente camiño da illa de Arousa. Esta semana foi moi intensa nesa localidade, especialmente complicada para o candidato do Partido Popular. Matías Cañón, condenado por malos tratos a unha exparella, preséntase neste 28M como alcaldable, que directamente vai pasar ao grupo de non adscritos. O PP xa avanzou que o candidato non vai formar parte do seu grupo municipal, unha medida que tomaron logo de que el se negase a abandonar a carreira electoral. Nada, animar a todos os veciños da Illa de Arousa que depositen o seu voto, poder ser lógicamente o voto do Partido Socialista, para seguir transformando a Illa de Arousa. Animar a todos os veciños á festa da democracia. As sensacións son moi boas. O que nos transmiteu a veciñanza todos estes días e fundamentalmente a última semana é que despertamos moito interese, moitos apoios e que creemos que vamos a ter un resultado moi bo. Desde o principio da candidatura sempre fomos optimistas, creo que traballamos a campaña bastante ben, nós traballamos a campaña limpamente, agora pois é o pueblo que ten que xuzgar e darlle a confianza ao grupo que mellor considere, que vexa máis propicio para gobernar e nada máis. Escoitábamos a Matías Cañón, o candidato do Partido Popular, aínda candidato do Partido Popular. Dende logo, Marta, neste caso teño que arrancar contigo. Semana complicada, dura, diría eu, incluso para os populares, neste caso na Illa de Arousa, non? Sí, a verdade é que unha semana dura, e tamén porque non para o propio candidato, non? Porque el defende que fai 12 anos efectivamente hai unha sentenza onde o condean a 26 ou non sei cantos días de traballos sociais, pero bueno, o certo é que eles traballaron ata o último momento, que ten un equipo moi bo, Matías, e efectivamente o Partido Popular dixo que
non tiña coñecemento desta sentenza e que, dende logo, pediría ya a Matías que deixara de ser candidato ao Partido Popular, pero hoxe hai un dato importante que son a xente da Illa de Arousa tamén a que vai a votar. Polo tanto, saia o que saia hoxe, haberá un novo alcalde, porque penso que son todos os candidatos. Todos os candidatos se estrean nesta renovan carreira, todos os candidatos, non? Polo tanto, a ver que pasa, porque efectivamente o Partido Popular partía con grandes expectativas na Illa de Arousa de recuperar, de incrementar incluso máis eses últimos resultados do 2019. Por lo tanto, imos esperar, pero a verdade é que foi unha campaña bastante dura. Dicía o propio Matías, non, que no Partido Popular sí que fixeron unha campaña limpa, se refería, bueno, pois esa filtración, podemos decir, desa información sobre esa sentenza, esa condena por malos tratos. Como ben dicía Marta, hai novos candidatos en todas as formacións que concorren a esta cita na Illa de Arousa. No caso do Partido Socialista, o novo candidato é Luís Arosa, que xa é concelleiro na actualidade nos actuais gobernos, tanto no do 2015 como no de 2019 de Carlos Iglesias, e tamén renovación no Bloque Nacionalista Galego. O novo candidato é Manuel Suárez, que leva máis de 25 anos, neste caso, vinculado ao Bloque, non, Manuel? Sí, é unha desas persoas tamén da canteira, é unha persona que participou xa moi activamente no proceso de segregación, no? Para Arousa ter un concello propio. Realmente unha incorporación coa que estamos realmente moi ilusionados. Comentar, se acaso, sí, é dicir, no tema do candidato, bueno, xa non sei como chamar, ex-PP, que non é de recibo, vexe no meu contexto, algunhas respostas. Un pode incluso argumentar desde un punto de vista da reinserción e demais que hai 12 anos era outra persona e hoxe outra evolucionou. Pero decir que a condena naquele momento foi injusta, cando unha agresión directa con testemunhas, con resultados, falar de que por 90 euros e 25 días de traballos comunitarios, pois que foi injusto, ademais, realmente impresentable desde todos os puntos de vista. Bueno, como dicía, no Partido Socialista tamén novo candidato, xa con experiencia dentro do goberno, Luís Arosa. Como pintan as cousas polo PSOE, Modesto? Bueno, Luís Arosa, empeza a ser xa un pouco maior, e eu, Luís Arosa, recordo sempre traballando na máquina do Partido Socialista, como de Manuel decía dun compañero do BNG, pois eu digo mesmo, estes son marca PSOE da Illa, e eu teño moita esperanza no Partido Socialista da Illa, non falla nunca, iso é solvencia, porque está metido no povo, está, en fin, o candidato é importante, obviamente, pero ao final o Partido Socialista da Illa é moito Partido Socialista, entón eu creo que vai ser un resultado similar ao que temos. Bueno, pois lembramos, se vos parece, ese dato de participación na Illa de Arousa, que medrou de xeito considerable 8 puntos, situándose no 49% de participación. Falaremos de contado dentro dos minutos, porque agora temos que facer unha pequena pausa para a publicidade. Son as 9 menos 10 minutos desta noite decisiva. Lembrolles que poden seguir toda a información desta noite electoral nas nosas redes sociais, na nosa páxina web canalriasbaixas.com, e tamén o directo deste programa especial a través da nosa canle de YouTube. Estamos de volta de contado neste Contrastes da noite decisiva.
Pois aquí continuamos en directo en Canal Rías Baixas neste contrastes da noite decisiva, nesta cita coas urnas deste 28 de maio. Antes de nada imos cunha última hora en Ribadumia, segundo acabamos de coñecer, Xuntos por Ribadumia e o Partido Socialista veñen de presentar cada en súa reclamación despois de que, segundo nos indican apoderados do PP, fotografiasen as listas do censo electoral, unha incidencia que se produciu nunha mesa da Escola Infantil e noutra do Centro Cultural de Barrantes. A Garda Civil presentouse nesas dúas mesas electorais, neses dous colexios electorais, para dar constancia desas reclamacións, pero o reconto de votos continúa logo desa incidencia con total normalidade. E que, de feito, a normalidade foi a tónica dominante nesta xornada electoral en prácticamente todos os concellos da nosa contorna, gas casos pequenos como este de Ribadumia. Dende primeira hora da mañá tamén vimos moito ambiente nos colexios electorais. Por exemplo, na cidade de Pontevedra, onde a afluencia foi continua. A maioría dos votantes, que xa dan por feito que Lores vai seguir 4 anos máis, destacan a importancia de participar nunha cita como a deste 28M. Case 6.700 votantes e 106 mesas electorais repartidas entre os 42 colexios que salpican o concello de Pontevedra. Son algunhas das cifras que nos deixou este 28M na capital do Lérez. Deberíamos todos, bueno, non que fago que queira, pero deberíamos todos, se queremos logo poder protestar por algo. Pero para que a xente poida exercer o seu dereito ao voto con garantías son fundamentais eles. Os veciños e veciñas os que con maior ou menor alegría lles tocou formar parte destas mesas electorais. Alguna vez estar nesto, a miña é a primeira vez. E veño ilusionada. Non, ilusión non, pero é o que hai. É o noso deber como cidadáns e hai que cumplir. Non pasa nada. Animar a xente a sair da casa para facer este xesto foi un dos obxectivos dos partidos políticos durante a campaña. No 2019, máis de 25.000 cidadáns de Pontevedra decidiron non votar. Eso vai na conciencia de cada un. Eu apoio a que se vote, claro, lógicamente. Para mí xa non fixo falta o día de reflexión, xa levaba reflexionado todo o ano. Por supuesto, que utilicen sus derechos. Si o fixeron algo máis de 44.000 persoas, cunha participación superior á rexistrada no 2015. Este 2023, durante a mañá, xa se mobilizarán máis pontevedreses que a mesma hora do 2019 para apoiar os seus candidatos. Demostrar que somos un país libre y que los votos por correo que han enturbiado en algunos sitios, pues que viniendo a votar es como mejor se combate eso. Uns fano convencidos e saen coa satisfacción do deber cumprido. Y venimos a votar pues para ver si hay un cambio. Creo que está todo muy reñido y que cada uno suerte que vengan buenos dirigentes. Outros, aínda despois de votar, se preguntan por que levantaron da cama. Porque sí, non sei, para pasar el día. Me da un pouco igual, a verdade. Pero sexa como sexa, e sexa cal sexa o resultado, o importante é levalo con deportividade. Home, eu penso que aquí en Pontevedra gañará Lores, seguramente. Yo aquí en Pontevedra lo veo que va a quedar similar a lo que había. Creo que ganará o BNG. Ainda que non sea o que me gusta a mí. O meu non, pero por lo menos quedo satisfeito. Bueno, pois continuamos, facemos agora un repaso polos concellos das comarcas de Muros e de Noia. A cor azul do Partido Popular predomina nos municipios desta comarca a espera do que poida pasar esta noite. O único concello doutra cor é Outes, onde goberna dende hai 4 anos Compromiso Outes. A polémica da mina de San Fins estivo moi presente ao longo da campaña e podería traer novidades no mapa político de Muros e Noia. Aquí en Outes, Manuel González conta conseguir a fronte do concello logo de arrebotarlle o poder ao Partido Popular hai agora 4 anos. González volve liderar a candidatura de Compromiso por Outes. Iso sí, haberá que ver que impacto deixa nas urnas a renovación de candidatos do Partido Popular, agora con Fran Calo, e do Bloque Nacionalista Galego, onde Anxo Núñez pasa a selo cabeza de cartel. O escenario está máis aberto en Noia. Santiago Freire, do Partido Popular, e Marisol Villar, do Noia, volven a ser os candidatos das súas formacións. Nestes momentos comparten goberno bipartito. A esquerda di estar preparada para o cambio. No Partido Socialista elixiron como novo candidato a Fran Pérez. Trátase dunha persoa moi coñecida na vila, por ser o expresidente do colectivo empresarial Noia Histórica. Na Marea repite Manolo Seijas, e no BNG Ricardo Suárez.
As cousas semellan máis claras en Muros. A popular Inés Monteagudo conta conseguir 4 anos máis á fronte da alcaldía. Tampouco prevé unha noite tensa Luís Oujo en Portodosón. O popular é alcalde dende 2011 e conta con lograr unha nova maioría absoluta. Maioría absoluta tamén a que agardan os populares en Lousame, de novo con Teresa Villaverde como candidata. Socialista que están preparados para ese cambio no Concello de Noia. Non sei como vedes as cousas polo PSDG, Modesto. Si, o Concello de Noia é un dos que dou por seguro cambio. Probablemente o de Outes tamén, pero non os outros teño máis dudas. Pero bueno, as incertidumbres e os resultados electorales a veces ten que haber sorpresas. No Concello de Outes, neste caso, a que te refires? Ten nestes momentos o Partido Socialista un concelleiro, non sei se das por segura a vitoria, neste caso de Compromiso Outes. Non estou falando do Partido Socialista en Outes, estou falando de Compromiso neste caso, non? Estou falando de Compromiso, estou falando do Partido Socialista en Noia. En Noia. Me parece que é un candidato magnífico e me parece que avala a historia, avala a xestión do Partido Socialista en Noia. Bueno, ese é o que eu espero, pero vamos a ver pronto. Tamén hai boas vibracións no bloque con Ricardo Suárez neste momento, un único concelleiro, pero a previsión que ten Suárez é de medrar, non, Manuel? Sí, con eso se conta, sen dúbida, e de feito tamén nesa mesma comarca en absoluto daría por sentado ni moitísimo menos unha maioría popular en Muros. As poucas inquéritos que hai para esa vila non dan esa posibilidade por asentada e de feito, igual estou un pouco monotemático, pero a simplificación do tabuleiro, o feito de Compromiso non presentarse nesta ocasión Compromiso por Galicia, pois fai supoñer ademais un incremento neste caso cara ao BNG especialmente. En Muros nestes momentos o Partido Popular ten 4 representantes, o PSOE outros 4, Compromiso por Galicia no 2019 acadou 3 representantes e o BNG 2, e que é certo, como ben dicía Manuel, que Compromiso por Galicia non se presenta nesta de 2023, si o fai Muros Centrado, un proxecto que lidera Manuel Lago, que en fora concelleiro do Partido Popular nesa localidade entre 1995 e 1999. Podemos falar, Marta, de Muros ou, se queres, tamén de Noia. O que está claro é que o Partido Popular neste momento goberna 4 concellos da comarca, 2 con maioría absoluta, 2 un en coalición con Partido Independiente e outro en minoría. Por lo tanto, a previsión é manter esas 4 alcaldías. Non temos indicios de que poida o Partido Popular perder esas alcaldías. O que é certo é que en Lousame aquí ningún dos meus compañeiros nega que vai a repetir a alcaldesa e que continúe o seu proxecto. No caso concreto de Noia, de Santi Freire, pois efectivamente haberá que ver o que pasa e se a xente sigue apoiando o seu proxecto. Eu penso que sí, que Santi vai a seguir sendo alcalde de Noia e, dende logo, eses 4 concellos onde o Partido Popular goberna seguirá gobernando. Dende logo, esas son as nosas previsións. Bueno, Santiago Freire é alcalde do Concello de Noia dende o ano 2016, logo de prosperar unha moción de censura apoiada polos noieses independentes agrupados que arrebataban aquel momento a alcaldía o Partido Socialista. Imos de novo ata a cidade de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores, o actual alcalde, foi o candidato máis madrugador en votar esta mañá. O nacionalista vai a polo seu 7º mandato. Pouco despois votaba o novo candidato do PSOE e tamén o do PP. Rafa Domínguez quere esta noite dar a sorpresa nunha cidade que se resiste polos populares dende hai 24 anos. En Pontevedra, o alcalde e candidato do BNG foi o primeiro en votar. Miguel Anxo Fernández Lores chegaba 10 minutos antes das 9:30 da mañá á Casa de Cultura de Marcón e protagonizaba a primeira anécdota da xornada, deixar o carné no coche. Xa coa papeleta no sobre foi buscar o DNI e volveu para desta vez si exercer o seu dereito a voto. Trátase de decidir quen vai a tomar decisións en beneficio da calidade de vida da xente, non? Por lo tanto, cada un debe ter a súa opinión, votar con alegría. É importante que este concello, igual que todos os concellos, siga avanzando de cara ao futuro,
temos moitísimos retos por diante, moitos soños por diante, e canto máis xente participa, moito mellor. A seguinte parada da xornada electoral foi no Instituto Luis Eoane de Monteporreiro. Ali estreouse David Díaz, alcaldable de Ciudadanos, votando como candidato da formación laranxa. Como somos xente que non vimos da política, pois para nós todo é unha novedade, non? Despois, loxamente, como ciudadanos da pé, pois, loxamente, cumplimos coa nosa vontade de voto. No recinto feiral votou o candidato do Partido Socialista. Iván Puentes apelou aos indecisos co desexo de que a participación nestes comicios sexa masiva. O alcaldable socialista chegoulle a sorpresa cando saudaba os membros das mesas electorais. Entre eles estaba o futbolista do Pontevedra, Rufo, moi amigo seu. Bueno, pois estamos celebrando hoxe o día máis importante para esta cidade dos próximos 4 anos, porque é o día no que imos elexir a nova corporación municipal. Cando remate esta xornada podamos celebrar, por riba de todo, que a participación foi histórica e que foi a maior da democracia en Pontevedra. Creo que a ocasión o merece. Quizáis a comitiva máis numerosa dun candidato foi a que acompañou a Rafa Domínguez, alcaldable do Partido Popular. O centro de Amenceras Paz en Pontemuíños chegou rodeado pola súa muller, seu fillo, o líder do PPDG, Alfonso Rueda, a expresidenta do Congreso, Ana Pastor, e a súa número 2, Pepa Pardo. Esperamos tener un buen resultado, esperamos que las elecciones sean tranquilas y esperamos sinceramente que vaya todo bien. Es una etapa de tranquilidad, fiesta de la democracia, y para mí es una satisfacción, bueno, pues poder ser una alternativa a todos los pontevedreses. Ademais de arroupar o seu candidato, o líder do Partido Popular de Galicia e presidente da Xunta aproveitou para exercer o seu dereito ao voto. Alfonso Rueda votou no Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Fixo despois das súas fillas, que neste 2023 estreáronse nunhas eleccións. Ademais, para mí era un día especial porque as miñas fillas que me acompañaron sempre, recordan algúns dos que cubriron esta votación outras veces sempre a votar ou se votaron por primeira vez, por tanto, dedicándome a política onde se desea unha satisfacción ver como as miñas fillas participan tamén do que é un dereito cidadán. 1999 leva, polo tanto, 24 anos na alcaldía e vai Manuela polo seu 7º mandato. Estamos, non podemos esconder que Pontevedra é, para o BNG, a nave nodriza, o buque insignia, non? É un exemplo do que se pode facer, apostando polo propio e co coñecemento do contorno inmediato. Confiamos en manter un escenario semellante. Marta, o Partido Popular Rafa Domínguez recuperaba, melloraba eses datos no 2019, na actualidade 9 concelleiros. E nos esperamos que incremente máis, incrementar ata o punto de alcanzar ao BNG ou mesmo superalo, rachar con esa hexemonía do Bloque Nacionalista Galego na cidade de Pontevedra. Dende logo nos confiamos en que Rafa Domínguez incremente esos apoios e vai a ter un gran resultado en Pontevedra. E no Partido Socialista Modesto temos novo candidato, Iván Puentes é o candidato dos socialistas. Que previsión tedes para a cidade de Pontevedra? A ver, primeiro, eu creo que vai sacar uns bons resultados e, segundo, é un candidato de futuro, é unha persona xoven, é unha persona que, a pesar de ser xoven, ten experiencia, pero é un candidato de futuro. E está claro tamén que o Partido Socialista en Pontevedra pois vai a ser imprescindible para gobernar e, bueno, pois pode dar o seu toque apoiando ao goberno que teña que apoiar, porque non é o partido mayoritario en resultados, ou parece que non vai ser, pero sí lle pode dar un tinte das súas políticas e vamos a ver que pasa, con que proporción está cada un. Bueno, pois estamos de novo na comarca do Barbanza, dous concellos que agora mesmo están en mans da esquerda, son Boiro e A Pobra. En Boiro, o socialista José Ramón Romero facía esta mañá un chamamento á participación, confiando en que o PSOE se converta en primeira forza. Levamos traballando duro estos 15 días para ter un bo resultado, aínda que a verdade é que o traballo ven xa dende fai 4 anos, pero si é verdade que estivemos pegando un arreón estes 15 días e estamos traballando naturalmente para conseguir maioría absoluta, non? Temos esperanza que sexa así e, espero que os veciños e as veciñas de Boiro nos den ese apoio e poder gobernar outros 4 anos, pero con apoio maioritario.
Agardamos que esta campaña e o día de hoxe sexa un día no que a xente pode exercer o seu voto con total liberdade, que sea unha xornada limpa, que nese sentido creo que é de recoñecer que este día ten que ser un bo día para a democracia do noso concello, e agardamos que o resultado sea moi bo para o noso grupo, porque de verdade o pobo de Boiro nos ten manifestado a necesidade de que Boiro Novo sea forte e que este presente no goberno. Pois nos vémoslo moi positivo, porque durante toda a campaña, os 15 días de campaña, o ánimo e o impulso da xente que nos fixo chegar, e o cariño cara a nós, e o de as ganas de que o BNG este aí, pois foi palpable. Estamos moi animados, moi contentos, esperamos moi bons resultados, e esperamos tamén que a xente participe, a ver se isto cambia para positivo e podemos estar aí liderando un goberno de Boiro. O PP de Boiro sempre as máximas expectativas. Esperamos sacar a maioría suficiente, que non é outra que unha maioría absoluta, para poder gobernar. Está claro que se non conseguimos a maioría absoluta habrá un pacto de perdedores. Como está transcurrindo? Normal, sempre hai algún pequeño incidente de algún que non entende o que é a libertad e a democracia, tapando as papeletas do PP nas cabinas e demais. O sea, son interventores e apoderados que non entenden a súa función, que é velar pola limpieza dos votos. Esperamos que a participación sexa a máis alta posible. Dende Esquerda Unida sempre consideramos que a participación política e tamén o día das eleccións é fundamental. E logo, finalmente, que os resultados sexan o máis halagüeños posible para a nosa organización. Iso en Boiro, na Pobra, o actual alcalde, Xosé Lois Piñeiro, de Nos Pobra, agarda obter a súa primeira maioría absoluta. Haberá que ver se o BNG e o PSOE conseguen recuperarse. Pois moi ilusionado con todos os nosos apoderados e apoderadas traballando e esperando ter un moi bo resultado en estas eleccións. Mellorar os do 2019 ese é o primeiro objetivo, e o que dixemos en toda a campaña, a maioría absoluta é o que desexamos e queremos que merecemos. Para nós é unha xornada que tomamos con moitas ganas e con moita ilusión, porque foi así ao longo da campaña, porque sí que percibimos que toda a veciñanza a nos falaba de cambio, non? Entón, nos animamos a todos os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal que veñan a votar, que veñan a depositar o seu desexo para que gobernen este concello. Nos creemos que vamos a ter moi boas expectativas, así nos lo foron demostrando ao largo desta campaña, e eu creo que vai ser un día moi bonito da democracia, porque xa levamos moita participación así de veciños e veciñas que xa están votando a primeiras horas da mañán, co cal, creo que vai ser un día bo para o PSOE da Pobra do Caramiñal. Yo creo que todos los que nos presentamos contamos con tener un buen resultado. En nuestro caso, al menos lo que hemos visto con la gente que nos ha acompañado, que ha venido a nuestras reuniones, y sobre todo lo que notas cuando hablas con la gente, los visitas en sus casas, pues oye, son grandes esperanzas de que la Puebla cambie después de 8 años de parálisis y abandono. Esperamos que eso sea una realidad a partir de las 8 de la tarde, pero lo más importante del día de hoy creo que es que la gente participe, que vote, que exprese su opinión de forma libre. Pois pendentes da Pobra, pendentes tamén de Boiro. Non sei como vedes as cousas nestes dous concellos da comarca do Barbanza. Se queres comenzamos contigo, Manuel, aí co BNG na Pobra, con Amparo Cerecedo, esa renovación de candidatura, como credes que pode ir a noite? Pois fíxose non só a renovación de candidatura, sino que se fixo unha aposta de organización importante, poñendo de número 2 a unha persoa da trayectoria e da experiencia parlamentar de Rosana, unha persona tamén moi querida na organización. Eu non preveo que vai haber unha maioría absoluta clara. Eu penso que o panorama vai precisar de pacto. Modesto? Eu creo que estes dous concellos son un pouco unha mostra do que está a ocurrir en toda Galicia. É dicir, hai o partido político que no futuro non teña con que empatar, pois ten que facelo mirarse, porque eso está se establecendo. Cada vez a xente ten un criterio, e eu creo que nese aspecto vexo moi positivo o acercamento nos diferentes povos de Galicia, pois entre posicións, neste caso do BNG do Partido Socialista, creo que é rentable na maioría dos sitios. Non digo, non se poden extrapolar, pero nestas vilas que hai unha posición histórica nacionalista ou socialista, pois que estén a entenderse, a mí parece positivo para o futuro.
Dende logo o Partido Popular non aspira a gobernar un tripartito, non? Como acontece nestes dous concellos, un tripartito co PSOE e un tripartito con Nós. Dende logo, toda aspiración de calquera forza política é tentar gobernar, pois, como moitos casos de concellos de Galicia, con a maioría suficiente, cómoda, para poder levar un mandato o máis tranquilo posible, poder levar a cabo o teu proxecto. Sempre que se pasa dun goberno, pois, dunha sola forza a dúas, neste caso a tres, eu penso que sempre complica a gobernabilidade. Dende logo, a miña opinión. É certo que vale, pois... Neso estamos todos, pero se ti non tes a maioría, hai que darlle salida a unha vila, hai que darlle salida á xestión das cousas do día a día dos cidadáns. Pero, dende a miña opinión, o goberno tripartito é complicarlle a gobernabilidade a un concello. Ese discurso que dixe aquí un candidato do PP, eso de pacto de perdedores, xa está ben de dicilo. Os gobernos teñen un número de concelleiros. Non llevo a decir, máis é o que teñen que decir os candidatos nos debates, non? Cada un que diga o que queira. Dende a miña opinión, un goberno tripartito complica as cousas nun concello. É simplemente iso. Cada un pode defender o que queira e, dende logo, todos temos liberdade para opinar. Esa é a miña opinión. Dende logo, dende a miña opinión, un tripartito... Non aspirades a iso, pero sí que tedes feito algún tripartito se fai falta para poder gobernar. Eu, dende a miña opinión, considero que un tripartito non lle facilita as cuestións a un concello aos cidadáns, senón que é complicado. Mesmo en Pontevedra, que nadie vai a negar o poderío de Lores, pero que Lores neste mandato tivo problemas co Partido Socialista e co novo candidato. Quero dicir que canto máis actores entren nese goberno, sexa bipartito, tripartito, dende a miña opinión, complica as labores de goberno. Dende a miña opinión. Eu non estou facendo ningunha oda ao tripartidismo, ningunha oda a maioría absoluta. Nos estamos aquí opinando que nestes dos concellos hai gobernos tripartitos e que, dende o meu punto de vista, complica a gobernabilidade. Nada máis. Bueno, pois son as 9:16 minutos. Vostedes xa están a ver aí en pantalla os primeiros datos do escrutinio, que xa comezou a andar, eses primeiros datos de resultados, aínda cunha porcentaxe moi baixiña, ademais dos 30 concellos que son protagonistas aquí en Canal Rías Baixas. Vostedes tamén poderán ver as outras 6 cidades de referencia de Galicia, datos actualizados como están a ver aí na súa televisión, o minuto, o seguimento de todo o que vaya pasando nos concellos de Canal Rías Baixas nesta noite decisiva. Agora marchamos ata o concello de Catoira. Xa falábamos antes desta localidade. O municipio deixa atrás un mandato de película que arrancou co nacionalista Xoán Castaño sentado na alcaldía grazas ao Partido Popular, e que agora vai rematar co histórico rexedor Alberto García do PSOE, de novo co bastón de mando nas súas mans. Visto como foron estes últimos 4 anos, aquí pode pasar de todo e calquera dos 3 candidatos pode acabar sendo alcalde. Nos últimos 4 anos, o Concello de Catoira estivo marcado pola inestabilidade e as polémicas políticas. Despois deste mandato, a veciñanza de Catoira tivo hoxe unha nova cita coas urnas. As formacións políticas animaron a veciñanza a exercer o seu dereito a voto. Diríamos que as eleccións, cando son democráticas, é unha festa, e lóxicamente está todo España en festa, porque son as eleccións municipales. Nós celebramos en Catoira e tamén para nós é unha festa hoxe. Por agora, pois, vívese con tranquilidade, e todo de forma correcta, é dicir que hoxe decídese o futuro do Concello de Catoira. Sí, hoxe é un día importante para todos. Eu quero animar a todo o mundo a que veña a votar, que exerza o seu dereito ao voto e que participe, porque ao fin e ao cabo hoxe é un día moi importante e todo o mundo debe de vir a votar. Os catoirenses serán os que xulguen as actuacións de cada unha das formacións nestes 4 anos. Os partidos saen co obxectivo de acadar a maioría absoluta. Hombre, calquera partido que acude ás eleccións quere a maioría absoluta. Nós estamos en unha situación mellor que ningún dos outros dous partidos para alcanzar a maioría. Nós, como levamos dicindo, temos unhas expectativas moi altas e afrontámolo coa idea de poder gobernar con a maioría suficiente para non depender de ninguén e gobernar coas mans libres e sen ataduras. Hombre,
pois nós saímos a ganar, sen dúbida. Creemos que despois do traballo feito durante estes 4 anos, creemos que este é o momento, é a oportunidade, e creemos que a xente pois nos vai apoiar, non? Por iso que vamos a por todas. O pleno de Catoira está composto por 11 dis. Para acadar a maioría absoluta, as formacións necesitan 6 concelleiros. Pois xa estaba contando eu, en Catoira pode pasar de todo esta noite, calquera dos 3 candidatos pode acabar na alcaldía, un dos puntos quentes de verdade, o Catoira esta noite, non? Sí, a verdade é que un dos mandatos máis intensos da historia política de Catoira. Todo comeza porque despois de 30 anos como alcalde o Partido Socialista perde esa maioría absoluta, pero a verdade nesta situación, no momento actual, despois de estes 4 anos do intenso que foi este mandato, a verdade é que eu non me aventuraría a decir o que pode pasar en Catoira. Non sei se vos sí, pero eu non me aventuraría. Efectivamente, penso que os 3 candidatos, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, pode pasar calqueira cousa, porque a verdade é que foi un mandato moi convulso. Facer quinielas ou, digamos, previsións é sempre aventurado. Eu, desde logo, teño un bo pálpito e gran confianza nunha subida clara de Xan Castaño, e se acaso non me podo resistir a comentar que eu, cando na organización me pediron que aceptase a responsabilidade comarcal, e además no momento no que o BNG estaba, hai uns anos, estaba en moita por situación, eu só puxo unha condición: contar con número 2 como con Castaño, e creo que con eso está todo dito. Bueno, pois, os parece, vimos de novo cara a comarca do Salnés, pendentes do que pase en Vilanova de Arousa, coa erupción ou non do proxecto de José Juan Durán Renova Vilanova. Outro dos puntos quentes é o Concello de Meaño. O actual alcalde Carlos Viéitez confía en colleitar máis apoios agora como líder de veciños de Meaño que hai 4 anos cando se presentaba polo Partido Popular. Esta noite non só el ten que superar a proba, tamén o Partido Popular, formación que gañou as eleccións no 2019, pero que quedou sen grupo municipal logo da expulsión do partido do seu líder. Na comarca do Salnés temos varios concellos marcados en vermello neste 28M. Un deles é o de Meaño. O seu alcalde Carlos Viéitez quere seguir outros 4 anos na alcaldía. Agora preséntase como candidato por veciños de Meaño. No 2019 encabezaba a lista do Partido Popular, formación da que acabou sendo expulsado. Tamén estaremos moi pendentes de Ribadumia. David Castro quere unha segunda maioría absoluta, pero agora non para independentes, senón para o Partido Popular. A súa fichaxe por esta formación propiciou o nacemento de Xuntos por Ribadumia, con críticos do PP que pretenden ser determinantes na escena local. O terceiro punto quente desta noite é Cambados. Na dereita, Sabela Fole loita por recuperar o Concello para o PP. Na esquerda, Samuel Lago, o actual alcalde, enfróntase por primeira vez ás urnas logo da renuncia de Fátima Val. En Meis, Marta Giraldez quere a súa primeira maioría absoluta, logo de 4 anos de goberno en minoría. En Vilanova queda por ver se Renova, liderado por José Juan Durán, consegue representación ou fracasa no seu intento de rematar coas maiorías absolutas do popular Gonzalo Durán. No Grove, o PSOE de José Antonio Cacabelos agarda cadar de novo a maioría absoluta. O mesmo obxectivo teñen os socialistas Alberto Varela en Vilagarcía e Luís Arousa na Illa. Telmo Martín en Sanxenxo tamén vai por unha nova maioría absoluta, máis aínda logo de integrar no PP a SAL. Bueno, entre eses concellos destacamos agora o Concello de Meaño. Xa dicíamos na introducción desa reportaxe do noso compañeiro Juanma que o Partido Popular, non só Carlos Viéitez agora como candidato de veciños de Meaño, senón que tamén o Partido Popular se somete esta noite Meaño un exame moi importante, non, Marta? Moi importante porque a verdade é unha situación moi complicada, non? Que un candidato do Partido Popular pois teña que ser expulsado, ademais por unha causa que nós considerábamos que era unha deslealdade grave. Agora nós temos outro candidato, a Suso Sueiro, e claro, o noso anterior candidato, que era o alcalde, preséntase por un partido independente. Polo tanto, as cousas para o Partido Popular neste Concello non van a estar nada fácil esta noite, pero tamén haberá que pasar, que pasa, haberá que esperar a ver que pasa, se o alcalde mantén a maioría absoluta, se o Partido Popular sube, se hai un desgaste por esa remuda de partido, por lo tanto, a ver que é o que acontece. Non sei como vedes a cousa. Eu iba a decir que non te preocupes, Marta, porque o Partido Popular é experto. Si é alcalde ou independiente, despois xa pactan con ele, será de novo. Decir, ese cambio na provincia de Pontevedra especialmente
de independientes trasvase ao Partido Popular e do Partido Popular a independientes é un cambio moi frecuente. Bueno, vexo que tes estudiado a ti moito máis a estrategia política do Partido Popular que a min, porque a verdade non sei a que te refires, non sei se te refires concretamente ao caso de Ribadumia ou algún caso a maiores, porque eu que saiba nesta podemos falar de contados, se os parece. Quería preguntar tamén a Manuel porque nestes momentos o Bloque non ten representación no Concello de Meaño, pero aspira a volver a esa corporación. Manuel, como crees que podía noite? Aspira a entrar con forza, a verdade que é un lugar onde o equipo está traballando con moitísima ilusión e con un candidato con moi boa aceptación. No caso de Meaño, comentar que desde logo eu nunca entendín hai 4 anos que o PP expulsase a un alcalde, que resolvese o expediente coa expulsión dun alcalde polas directamente diría pataletas do señor Durán. Pero efectivamente sí que temos tido casos no pasado, incluso en Meaño, en Ribadumia e en tantos outros lugares, de que finalmente, antes ou despois, todo iso volve ao paraguas inicial. Bueno, pois xa estamos a ver en pantalla o escrutinio no Concello de Meaño, de momento unha cifra moi baixa, por baixo do 20%, pero con estes datos, Carlos Viéitez, veciños de Meaño, faríase coa maioría absoluta nesta localidade. Meaño independiente, a formación de As Pérez vería un retroceso bastante considerable nestes momentos, ten 5 concelleiros, caería ata os 2, o Partido Popular sobreviviría, podemos dicir, cun único representante. No 2019, lembramos, fora a forza máis votada con 6 edís, e o BNG entraría na corporación con un concelleiro, o mesmo que acontece no caso do Partido Socialista, que tamén estaría representado no pleno de Meaño cun único concelleiro. Bueno, pois continuamos pendentes do que aconteza en Meaño, tamén noutras localidades da nosa contorna. Por exemplo, en Poio, ali o Partido Popular, como lles estamos contando, soña con facerse cunha maioría absoluta despois de case 3 décadas con Luciano Sobral na alcaldía. Hai que votar, hai que vir e hai que exercer o voto, porque ademais, o que decía antes, é que está en xogo pois o futuro de Poio, entonces temos que votar e exercer. Creo que o fundamental é que a xente participa, que decida o que quere para o seu concello nos próximos 4 anos, e ao final pois é unha festa da democracia. Vexo moita participación, estamos felices e contentos, é un día importante porque vamos a elexir pois quen pilota o futuro do noso municipio, é unha decisión crucial e fundamental. Bueno, esperamos que sexa un bo resultado para nós, esa é a expectativa que temos. No que estou moi contento co traballo de todos os membros do meu partido. Levamos 4 anos facendo un traballo excelente defendendo os intereses veciñais e hoxe esperamos que os veciños nos refrenden o seu apoio para dar un cambio de goberno. Bueno, pois tamén estivemos coas candidatas de Muros. As alcaldables das 3 forzas con representación votaban a primeira hora desta mañá nunha xornada que transcorreu con total normalidade nese municipio. Nas comarcas de Muros e Noia, un dos concellos máis abertos é o de Muros. O Partido Popular, co último goberno en minoría, agarda que os resultados desta noite lle sexan favorables para poder así seguir 4 anos máis á fronte da alcaldía. A súa candidata Inés Monteagudo votaba esta mañá a primeira hora nunha das mesas instaladas na propia casa consistorial. Alí mostraba a súa confianza en mellorar os resultados acadados en 2019, na que acadou 4 edís. Que a xente vote con tranquilidade, que todo vaya ben, que as mesas vayan funcionando perfectamente ao longo de todo o día e que ao final pois, o cidadán decida o que é o que quere para este goberno deste concello. Nos estamos ilusionados, contentos coa campaña e con, creo que, boas expectativas, pero bueno, hai que esperar ao escrutinio para tomar, bueno, unha postura máis clara. A candidata do Partido Socialista, Caridad González, votaba tamén a primeira hora no concello, aínda que en distinta mesa que a popular Inés Monteagudo. A socialista incidiu na necesidade dun cambio de goberno despois de 4 anos de parálise, e volver así a recuperar a alcaldía para o partido do Puño da Rosa. Se nos dixémolo toda a campaña e foi o que nos transmiteu a veciñanza de Muros, que Muros pide un cambio. A outra das candidatas de Muros, neste caso a do BNG, María Lago, votaba no colexio Ramón de Artaza.
Ás portas do colexio electoral mostrábase tamén moi ilusionada en acadar uns bons resultados. Nos temos moita ilusión e esperanzas porque a verdade é que as sensacións que temos estes días pois son moi boas, están nos dando bo feedback a xente, non? Entón, pois, eu creo que sí que pode sair moi ben. O Partido Popular e o Partido Socialista igualaron forzas nas eleccións de 2019, as dúas con 4 edís, aínda que os populares contaron con máis apoios, uns 200 votos máis. Compromiso por Outes obtivo 3 edís, hai 4 anos, pero non se presenta a estas eleccións, e o Bloque Nacionalista Galego 2. Pola contra, nestes comicios si aparece unha nova forza, Muros Centrado, que aspira a entrar na corporación. Pois de Muros marchamos ata o Concello de Noia, ali polo momento o escrutinio é moi baixo, 19%. Con este dato poderíamos dicir que o Partido Popular mantén e mellora os seus resultados, incrementando a súa representación e acadando os 9 edís. O Partido Socialista, pola contra, perdería apoios, caendo ata os 4 representantes. Manteríanse os noieses independentes agrupados con 2, a Marea tamén resistiría con 2 concelleiros e o Bloque que mantería a acta que ten nestes momentos. Están a ver imaxes dese reconto, dese escrutinio no Concello de Noia, como lles comento polo de agora, cunha porcentaxe moi baixa. 9:30 desta noite decisiva. Repasamos agora como está a cousa pola comarca do Barbanza. Rianxo, si ou si, terá novo alcalde, pero na Pobra, por exemplo, o reparto de concelleiros podría quedar prácticamente como hai agora 4 anos. Temos varios puntos de interese nesta noite electoral. Aquí na Pobra os resultados poderían ser unha réplica do acontecido hai 4 anos. Xosé Lois Piñeiro conta conseguir na alcaldía 4 anos máis. É alcalde dende 2015. Nestes momentos a fronte dun tripartito co PSOE e o BNG. Precisamente a única novidade que temos neste concello é a nova candidata do Bloque, Amparo Cerecedo. Onde a noite podería dar un xiro é en Rianxo. Ali cambian de candidatos dous partidos do actual bipartito, polo que isto podería mudar moito as cousas. Óscar Rial e o do PSOE e Xusto Ordóñez o do BNG. Tamén houbo renovación no PP con José Luís Castiñeiras. Rianxo en Común mantén a Julián Bustelo como candidato, pero confía en que o seu traballo na oposición destes últimos anos se traduza nun incremento de votos. En Boiro o PSOE quere consolidar o seu proxecto. José Ramón Romero lidera nestes momentos un tripartito no que tamén participa Boiro Novo. Por último, en Ribeira, Manuel Ruiz confía en continuar á fronte do Concello 4 anos máis. É alcalde dende o 2011. Iso sí, haberá que ver se o PBBI, xurdido dunha escisión do PP, mantén ou incrementa a súa representación. Na esquerda, tanto PSOE como BNG cambian de candidato. O dos socialistas será Francisco Suárez Puerta e o dos nacionalistas Luís Pérez Barral. Pois quedamos precisamente na comarca do Barbanza, en concreto no Concello de Rianxo. Van ver aí de contado os datos de escrutinio e as novidades que atopamos nese concello. Ademais, o reconto baixa ben avanzado, casi o 61% de votos, e a sorpresa é Rianxo en Común, que se convertería na primeira forza nese municipio. Nestes momentos, esa formación que lidera Julián Bustelo está representada nese pleno rianxeiro por 2 concelleiros. Sería primeira forza nestes momentos no Concello de Rianxo, seguido do Partido Socialista, que medraría nun concelleiro, acabando os 5. O Partido Popular tamén vería incrementada a súa representación no consistorio, pasando de 4 a 5, e pola contra o BNG, partido que nestes momentos ostenta o bastón de mando, pasaría a ser o último nese pleno de Rianxo. Nestes momentos o Bloque Nacionalista Galego ten 6 concelleiros, pero como están a ver aí na pantalla, con case o 61%, a marcha de Adolfo Muiños pasaríalle factura ao Bloque logo de 12 anos como alcalde, e o BNG pasaría a ser a cuarta e derradeira forza do consistorio.
Bueno, pois, vos parece, antes de comentar os datos do escrutinio de todo o que estamos analizando esta noite, marchamos ata o Concello de Ribadumia. Aquí nesta localidade hai moita expectación polo resultado que pode colleitar o actual alcalde, David Castro, logo da súa fichaxe polo Partido Popular. Unha manobra que tamén podería beneficiar a Xuntos por Ribadumia, unha formación que naceu hai escasas semanas, composta na súa maioría por críticos do Partido Popular. O Concello de Ribadumia asistiu a un novos comicios electorais con importantes cambios no seu panorama político. Os diferentes representantes das formacións invitaron a xente a participar nas eleccións, buscando que a vila volva a registrar unhas cifras importantes de participación. Vais a ver unha xornada tranquila, eu creo que é fundamental, a xente, os nosos veciños teñen que votar libremente aquelas persoas que entenden que teñen que gobernar o Concello de Ribadumia. Animar a xente a participar, porque hoxe é o día de decidir a quen queremos que nos goberne os próximos 4 anos e agradecerlle a todo o mundo por vir por aquí, votar e participar. Esperamos que a participación sexa alta e aquí en Ribadumia costuma sempre ser a dar exemplo, porque somos un concello onde está sempre en torno ao 80%, 79%, incluso a ver se se pode superar e sobre todo que non haxa incidencias e que sea unha xornada democrática e libre onde a xente poida expresar o seu voto. Os cambios políticos na vila son importantes. O actual alcalde que gañou as eleccións con Independentes por Ribadumia preséntase agora co PP. Mantense o líder de Somos Ribadumia e hai cambios de candidatos en PSDG e BNG. Preséntanse tamén nestas eleccións Xuntos por Ribadumia. As formacións afrontan os comicios con ilusión. Como partido creo que se fixo o traballo durante estes últimos 4 anos, estamos absolutamente tranquilos, bueno, pues esperando ao desenlace desta xornada para ver eses resultados e se ese traballo de alguma maneira é referendado por todos os veciños e que podamos seguir traballando os próximos 4 anos. Nós somos optimistas porque traballamos moito e pensamos que o traballo foi visibilizado e que a ciudadanía ten unha percepción de nós que non tiña fai 4 anos. O que pasa que ao final isto son eleccións, aquí as quinielas non vale nada, o que vale é o voto. Sí, a xente está animada, somos un equipo, como levo dicindo, durante toda a campaña en claro crecemento e sí, o equipo está animado. Temos moito optimismo, estamos moi ilusionados, moi contentos, foi unha campaña moi bonita onde a xente nos acolleu moi ben, estamos moi agradecidos polo trato recibido. O optimismo é que pase o que pase, vamos estar aí po bo e po malo. Si estamos no lado da oposición, si estamos no outro lado, tanto dá, vai ser o mismo. Vamos estar aí. A participación nas últimas eleccións superou o 80%. Como indican as formacións, todo voto é importante para que os partidos poidan acadar os 7 bis que necesitan para conseguir a maioría absoluta. Pois ás 9:35 imos a actualizar a información que temos do Concello de Ribadumia. Aí están a ver, no Concello de Ribadumia, casi o 23% de voto escrutado. O Partido Popular mantería a súa maioría absoluta. Iso sí, no 2019 a suma de Independentes por Ribadumia e o Partido Popular daba 11 nestes momentos. O PP de David Castro cadaría 8 concelleiros, maioría absoluta. Pasaría a ser segunda forza neste consistorio o Partido Socialista con 2 concelleiros, é dicir, duplica a representación que ten na actualidade e rompería no Concello ribadumiense Xuntos, a formación, como lles estamos contando, composta por críticos do Partido Popular, e completaría ese pleno Somos Ribadumia, a formación que lidera Enrique Ubiña. Volvería a quedar fora deste consistorio o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois, David Castro gaña maioría absoluta con ese dato baixo de escrutinio, pero Marta, non sei se era o que se agardaba no Partido Popular, porque estamos a falar que no 2019 Independentes e PP daba unha suma de 11 nestes momentos con ese dato, a maioría absoluta sí, pero con 8 concelleiros. O normal é que cando un partido se presenta nestas condicións, pois que teña un coste, non? Neste caso o coste é baixar por unha banda o alcalde baixar un concelleiro e por outra banda pois o partido que se presenta de quitar un concelleiro ou 2 concelleiros. De todas formas, o porcentaxe de participación, perdón, de escrutinio todavía é baixo, pero sí é certo que xa indica unha tendencia clara de que o Partido Popular vai gobernar con unha maioría suficiente no Concello de Ribadumia e, dende logo,
está clarísimo que o resto dos partidos van a ter esa representación, pero non van a sumar como para arrebatarlle a alcaldía ao Partido Popular. Bueno, pois son as 9:38 minutos. Xa saben que en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais poden seguir o minuto a minuto desta noite decisiva. Nos agora facemos un alto no camiño, recompilamos información e estamos de volta de contado.
Continuamos neste contrastes da noite decisiva, son as 9:44 minutos. A esta hora imos facer un repaso polas tres principais referencias, polas tres cidades de Canal Rías Baixas. Comezamos, se os parece, pola cidade de Pontevedra. Imos ver recontado na pantalla eses datos da cidade de Pontevedra e os están a ver co 40% case escrutado. O Partido Popular pasaría a ser a primeira forza na Boa Vila, pasaría de 9 a 11 concelleiros. O Bloque Nacionalista Galego retrocedería, agora mesmo ten 11, caería ata os 9, e o Partido Socialista si vería reforzada a súa presenza no consistorio pontevedrés, únicamente cunha acta máis, pasando polo tanto de 4 a 5 concelleiros. Vemos polo tanto como o Partido Popular pois mellora eses datos con Rafa Domínguez, como o Bloque retrocede e como tamén incrementa esa presenza o Partido Socialista logo dese cambio de candidato. Pero a pesar destes datos e de que o Partido Popular sexa a primeira forza, lembro co 40% escrutado, todo apuntaría a que Lores continuaría outros 4 anos máis nese bipartito que está artellado nestes momentos. De feito, o candidato socialista é tamén concelleiro do goberno local neste actual mandato, en concreto concelleiro de Desenvolvemento Sostible. Se vos parece, comentamos un poquinho esta hora. Marta Secadra, o titular sería que o Partido Popular pasa a ser primeira forza en Pontevedra. Sí, un gran titular, sobre todo porque Rafa Domínguez consigue un gran resultado para a provincia, e tamén outro titular sería o desgaste de Lores, porque ia por seu sétimo mandato con holgura. El presuponía que con holgura, pero a verdade é que tivo un desgaste bastante importante. E dende logo para min o titular é ese: o Partido Popular incrementa os seus resultados, a primeira forza na cidade de Pontevedra. Creo que unha boa noticia para o Partido Popular. Non sei tamén o titular no caso do Bloque titular, resiste, podemos decir. Eu creo que ese sería un titular para a prensa digital, porque a versión escrita non vai chegar. Con esta porcentaxe de escrutinio ainda pode cambiar, e dende logo parece claro, é evidente que non vai a gobernar Rafa Domínguez neste mandato, sin dúbida. Bueno, pois agora imos actualizar os datos que temos a esta hora na cidade de Vilagarcía. Vanos ver vostedes de contado aí na pantalla. Aí o escrutinio xa está ben avanzado. Sorpréndese, Marta, porque o Partido Popular, co 77% case escrutado, pasaría a ser a primeira forza con 9 concelleiros. Nestes momentos ten 5. Ana Granja, polo tanto, acadaría eses 9 edís na cidade de Vilagarcía, os mesmos que tería o Partido Socialista, que cae ata os 9, perdería polo tanto esa maioría absoluta. O Partido Socialista no 2019 acababa 12 concelleiros, caería neste caso ata os 9. O BNG, que no 19 tiña un único edil, duplicaría a súa presenza con 2 representantes, e Esquerda Unida mantería a Juan Fajardo no pleno cun único representante. Por lo tanto, Juan Fajardo si estaría no consistorio en Rabella. Quen non estaría sería, con estes datos, co 77% escrutado, María de la O Fernández, a candidata de Vilagarcía en Común, perdón, de Marea da Vila, de Podemos Marea da Vila, que non acadaría esa representación. Tampouco entraría no consistorio a formación Vox, que neste concello si presentaba candidatura. Non sei, quizáis modesto a noticia, o titular a esta hora, con este dato escrutado, co 77% case por cento escrutado, e que non só o PSOE perde a maioría absoluta, senón que cae a segunda forza. A ver, eu creo que isto vai a modificarse. É verdad que é un escrutinio xa bastante avanzado, pero bueno, en todo caso non está en risco un goberno progresista en Vilagarcía. Decir, ser primeira forza está moi ben para hoxe, pero mañán vale de pouco, porque o goberno vai a ser un goberno, espero eu, de PSOE e BNG, espero eu que así será. Bueno, pois completamos este percorrido polas principais referencias cos datos do Concello de Ribeira.
Aí en Ribeira, 70% escrutados, o Partido Popular pasaría de 9 a 10 concelleiros, o BNG melloraría os seus datos, no 2019 tiña 2 representantes, agora con Luis Pérez Barrala a fronte acadaría os 5, converténdose na segunda formación, o PBBI, Partido Barbanza Independiente, caería ata os 5 concelleiros, na actualidade ten 7, e por último o Partido Socialista sentaría no Concello de Ribeira cun único representante, así que neste caso máis do mesmo, Manuel Ruiz continuaría en principio sen graves complicacións á fronte do Concello de Ribeira. Bueno, e agora non sei se estamos en disposición de marchar ata Lousame, porque nesa localidade o escrutinio xa está moi avanzado. Aí están a ver os datos do escrutinio en Lousame, case o 70%. O Partido Popular mantería a súa maioría absoluta, o Partido Socialista acadaría os 3 representantes e o Bloque Nacionalista Galego conseguiría 2, así que nestes intres en Lousame, Teresa Villaverde, actual rexedora, manteríase á fronte do consistorio, renovando a súa maioría absoluta. E marchamos agora ata a illa de Arousa, ali tamén temos novidades no escrutinio. Co 16% escrutado, polo de agora un dato ben cativo, o Partido Popular pasaría a ser a primeira forza nesta localidade. A seguir o Bloque Nacionalista Galego, que acabaría os mesmos representantes que o Partido Popular, e por último o Partido Socialista, o histórico grupo de goberno na illa de Arousa, que caería ata a terceira posición con Luis Arosa á fronte. Entón, neste caso, como lles digo, insisto, un escrutinio ben baixo, 16%, pero dende logo unha composición pouco habitual para a illa de Arousa. Primeira forza neste caso Partido Popular, un candidato que xa avanzábamos antes, xa comentábamos antes, o Partido Popular non tería representante na illa de Arousa porque o seu candidato, como xa lle estamos indicando, non pasaría a formar parte dese grupo de populares. O BNG tamén cambio de candidato, notouse, parece, ese cambio de candidato na illa de Arousa, e estamos vendo, segundo estaba contando, estábamos actualizando o dato do escrutinio, xa temos o escrutinio moito máis avanzado, case o 44% agora mesmo no reconto. Partido Popular, primeira forza na illa de Arousa, 5 concelleiros pro Partido Popular. O BNG pasaría a ser a segunda forza con 3 edís, e o Partido Socialista outros 3. En principio, se as cousas quedan deste xeito, pois parece que na illa habería un alcalde, pode ser, non, nacionalista, se as negociacións entre BNG e Partido Socialista chegan a frutificar. Bueno, pois 43% escrutado na illa de Arousa. Partido Popular nestes intres, primeira forza cun candidato, Matías Cañón, que non vai formar parte, insistimos, do Grupo Popular. Como vedes a cousa pola Arousa? A verdade é que están saindo do escrutinio datos bastante interesantes, non? Que non teñen que ver absolutamente coas enquisas que tiñamos, coas enquisas de sondaxe e outras enquisas. Dende logo, ningunha lle daba a perda de maioría absoluta ao Partido Socialista en Vilagarcía. Vemos que cun escrutinio bastante avanzado o Partido Socialista perda a maioría en Vilagarcía. Non só iso, sino que o Partido Popular pasa a ser a primeira forza, e o mesmo vemos na illa de Arousa, non? Se ao final os veciños van a votar, eles, ainda que teñan información por un lado e por outro, saben perfectamente o que acontece nas súas cidades, e se están contentos con ese alcalde, con ese goberno. Dende logo teñen clarísimo. En Vilagarcía o teñen clarísimo, e como estamos vendo noutros concellos tamén. Bueno, pois na illa de Arousa, sí, Manuel.
Pensei que querías dicer algo, Nella Rosa decía o escrutinio ainda por pouco máis do 40%, onde está máis avanzado no Concello de Boiro. Van ver decontado os datos, hai o 81% aproximadamente escrutado nese municipio, no Concello de Boiro, e a primeira forza pasaría a ser o Partido Socialista. Non sei se estamos, compañeros, en disposición de ver eses datos do Concello de Boiro. Aí está xa o escrutinio no 86%, maioría absoluta con este dato para o Partido Socialista de José Ramón Romero, o actual alcalde dende o ano 2019, co 86% escrutado. Manteríase na alcaldía, pero desta volta cunha maioría absoluta. O Partido Popular quedaría con 5 concelleiros, nestes momentos ten 4. O BNG manteríase tal como está, 2 edis ten na actualidade, 2 edis terá no seguinte mandato, segundo este dato provisional. E, por último, resistiría Boiro Novo, Dores Torrado, cunha única acta. Así que, neste momento, modesto, primeira boa nova provisional, a espera de que remate o escrutinio en Boiro, maioría absoluta pro Partido Socialista. Modesto. Sí, era un resultado esperado, xa comentamos ao principio, fixo un magnífico traballo, fixo unha magnífica campaña, polo tanto, eu creo que xa se pode felicitar prácticamente porque vai ademais nese tal. Bueno, Partido Popular que na comarca do Barbanza, neste caso, por exemplo, Marta, en Boiro, vemos como continúa retrocedendo, ademais a progresión 9 no 2015, 7 no 2019, 5 no 2023. Sí, ademais con este porcentaxe de escrutinio é moi difícil que cambien os números. O que si incrementa o Partido Popular é a súa representación no Concello de Ribeira. Manolo Ruiz creo que saía aí que incrementa un pasaba de 9 a 10, de 9 a 10, polo tanto reforza a súa maioría, pero en Boiro con este porcentaxe de escrutinio, casi un 92%, está claro que os datos non van a variar. Manuel, no caso do BNG en Boiro, quedamos máis ou menos como estábamos, non? Un impasse, unha aposta de fondo, un equipo consolidado, pero un traballo de fondo. Se acaso destacar a subida importante en Ribeira. Se ve no BNG somos un traballo en equipo, non tanto baseado na persoa en concreto, pero creo que é xusto atribuirlle tamén o traballo que xa era concelleiro, ainda que non cabeza no anterior mandato, a Luís Pérez, que ademais é un gran responsable comarcal neste caso. Bueno, pois se vos parece, neste punto da noite actualizamos os datos que nos chegan dende o Concello de Cambados. Nestes momentos, nesta localidade, goberna o Partido Socialista canda somos Cambados. No Concello de Cambados, aí están a ver, 35 case por cento escrutado. O Partido Popular manteríase como primeira forza, pero medrando, pasando de 7 a 8 concelleiros. O Partido Socialista agora con Samuel Lago manteríase como está, con 4 representantes. Somos Cambados perdería apoios. Nestes momentos están sentados no pleno cambadés 3 edís de Somos Cambados, pero neste caso ata Xurxo Charlín quedaría fora do consistorio. Nestes momentos Xurxo é o número 3 desta lista, quedaría polo tanto fora do pleno. O BNG resistiría con 2 concelleiros e Cambados Pode, a formación de José Ramón Abal, tería un único representante. Así que as cousas con estes datos, 35% escrutado, poden interpretarse de varios xeitos. Podemos interpretar, por exemplo, que a suma de Partido Popular e Cambados Pode, da 9, que é onde está a maioría absoluta no Concello de Cambados, Marta. Porcentaxe de escrutinio baixo, pero pode ser que todavía o resultado do Partido Popular mude, pode incrementar ata 9 concelleiros, porque tal e como temos o taboeiro agora mesmo, parece ser que o Partido Popular está a pouquiño desa maioría absoluta, dese concelleiro máis que lle falla para esa maioría absoluta, e vemos que entre o resto das forzas políticas que se presentan, pois superarían nun concelleiro o Partido Popular. Esperemos, porque estamos todavía no 34%, é moi cedo para falar de resultados definitivos,
pero penso que Sabela Fole pode chegar a ese concelleiro número 9 e gobernar con maioría absoluta en Cambados. Bueno, pois no Concello do Grove nestes momentos o Partido Socialista goza de maioría absoluta. Imos ver como están as cousas pola localidade Meca, ali o 37% escrutados. Cacabelos perdería a maioría absoluta, quedaría con 8 concelleiros, pero continuaría como primeira forza. O Partido Popular, agora con Pablo Leiva, veía mellorada a súa representación. No 2019 acadaban 3 concelleiros, agora no 2023 4. Tamén mellora resultados Esquerda Unida, pasando de 2 a 3. E, por último, o BNG, que mantén os seus 2 representantes, co 37% escrutado, máis alá da perda da maioría absoluta pro Partido Socialista. Eu tamén destacaría que o Partido Galeguista queda fora do consistorio Meco, unha formación que volvía á escena política desta localidade, ademais pisando forte con Francisco Iglesias, o que fora o patrón maior do Grove durante décadas como candidato, que aspiraban cando menos a estar presentes nese pleno. Así que, por unha banda, con este dato de escrutinio, co 37%, dúas noticias: a desaparición no pleno do Partido Galeguista, tampouco tería presenza Podemos, e a perda da maioría absoluta para Cacabelos. Non sei se queredes comentar o dato. Bueno, eu creo que é un resultado magnífico, dunha maioría amplia, sino unha absoluta, unha maioría amplia con capacidade de entenderse e de facer un goberno progresista. Por lo tanto, eu creo que é un magnífico resultado. Vamos a esperar, porque o escrutinio ainda está no 36%, eso pode modificarse, pero en todo caso eu creo que é un magnífico resultado. Bueno, pois onde o escrutinio xa chegou ao 100% e no Concello de Outes. Imos ver como queda o Concello para os vindeiros 4 anos. Podemos ver eses datos do Concello de Outes, xa co 100% escrutado. O alcalde nestes momentos desta localidade é Manuel González, de Compromiso Outes, e alcalde dende o 2019, cun goberno en minoría, logo de varios mandatos con maioría absoluta pro Partido Popular. Así que non creo que non estamos en disposición nestes momentos de ver os datos de... Aí estamos, a ver, por fin, os datos do Concello de Outes. A sorpresa, podemos dicir, é que o PP recupera terreo perdido. No 2019 fixérase con 5 concelleiros e agora volvería a ser a primeira forza, chegando aos 6. Destacamos, polo tanto, que Compromiso Outes, que falábamos antes, comentábamos desto, non, esas expectativas altas que había para Compromiso Outes, para o partido do actual goberno, non acada esa maioría absoluta, e máis, perde apoios, pasando de 5 a 4 concelleiros. 1195 votos foron parar para a candidatura de Manuel González. O Bloque Nacionalista Galego resiste, acadando 2 concelleiros, os mesmos que tiña no 2019, perdendo, iso sí, algún que outro apoio polo camiño. Queda finalmente con 546 votos. No 2019 acadara os 664. E por último, o Partido Socialista, que mantén o concelleiro que xa tiña, pero perdendo bastantes votos polo camiño. No 2019 colleitaran máis de 400 papeletas. Agora, no 2023, quedan con 255 apoios. Polo tanto, a noticia en Outes: Partido Popular de novo primeira forza, e Compromiso Outes, o partido de goberno, que perde apoios e pasa a ser segunda forza nese pleno. Bueno, pois neste punto da noite, ás 10:02, imos facer de novo un pequeno alto no camiño. Imos recompilar toda a información a esta hora, e xa la contamos aquí en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais.
Pois nada, aquí continuamos en Canal Rías Baixas neste Contrastes da noite decisiva, tamén a través da nosa canle de YouTube en directo. Son as 10:13 da noite. Neste punto marchamos ata o Concello de Barro. Ali, co 100% escrutado, malas noticias pro Bloque Nacionalista Galego. Abraldes perde a súa maioría absoluta e o Partido Socialista mellora os seus resultados. Tiña un único concelleiro e agora faise con 3. Ademais, o partido de Landín acada 2 actas. E por último, o Partido Popular logra sentar no pleno un único concelleiro. No Concello de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldes, alcalde dende o ano 2015, gobernaba dende o 2019 con maioría absoluta. Agora parece ser que vai ter que volver a acordos, a cadar acordos. Neste caso todo apunta que se podería reeditar quizáis ese bipartito que xa se artellara entre o ano 15 e o 19 con José San Martín, o candidato do Partido Socialista, que, como lles contamos, pasa de 1 a 3 concelleiros. E nesa batalla pola dereita, Landín, podemos dicir que lle gana a batalla a Eduardo Ruadas, que o histórico candidato do Partido Popular, agora líder de Xuntos por Barro, lle gana esa batalla o que fora o seu partido. Ten Landín 2 concelleiros e o Partido Popular vai quedar con un único representante. Manuel, polo tanto, malas novas no caso de Barro pro Bloque Nacionalista Galego, aínda que se mantén como primeira forza, únicamente perde un concelleiro e, polo tanto, a maioría absoluta. Son relativamente malas novas, é dicir, seguir gobernando e seguir claramente en primeira posición nun lugar tan tradicionalmente enquistado no landismo e non por Alfredo, non? Senón pois sigue sendo unha boa proporción, non? Sigue sendo un bon resultado. Lógicamente, sabemos chegar a acordos e xa o fixemos no pasado. Sí, adiante, Modesto. Un apunte, a ver, a acción do goberno, pois obviamente desgasta, hai cousas que pasa, un gustenlle, outro gustenlle regular e outro non gusta nada. E que despois de estar gobernando 2 legislaturas, que mantenes un resultado bo, que mantenes un goberno, pois en fin, eu creo que é razonable. Nos gustaría ter maiorías absolutas sempre, pero é o que digo eu, a situación política non está para maiorías absolutas en xeral. Bueno, pois se vos parece, marchamos agora ata o Concello de Muros. Imos actualizar os datos. 100% escrutado en Muros, o Partido Popular mantense como primeira forza e incrementa a súa presenza no pleno. Tiña 4 concelleiros, agora vai ter 5. Subida importante do Bloque Nacionalista Galego de María Lago, tiña 2 edís, agora pasa a ter 4, convertese polo tanto na segunda forza, en detrimento do Partido Socialista de Caridad González. Tiña 4 concelleiros e agora vai quedar con 3, e ademais acada un representante a formación Muros Centrado, unha formación que lidera Manuel Lago, que dende logo non é un descoñecido, nin tampouco un novato en cuestións de política. Como xa lles comentaba antes, ocupou un posto na Corporación de Muros entre o ano 1995 e 1999 como concelleiro do Partido Popular. Así que veremos que pasa en Muros, porque agora, cando non hai maioría absoluta, o que dicimos sempre, non toca sentar a negociar, e visto, se hai entendemento ben, e senón, pois pode pasar de todo. Sí, efectivamente, o titular sería que o Partido Popular é a primeira forza no Concello de Muros. Non só é a primeira forza, senón que incrementa o apoio dos cidadáns con 1.814 votos, un edil máis. Claro, non se da maioría absoluta porque son 7 concelleiros, a maioría absoluta, pero agora lóxicamente queda sentarse e ver que pode acontecer no Concello de Muros, pero dende logo satisfeita por ese incremento de apoio ao Partido Popular de Muros. O que si tamén, é dicir, iso é innegable, o que si tamén é evidente é que salvo diferencias imprevistas na negociación, Muros contará cunha alcaldesa nacionalista. Bueno, pois neste punto deixamos Muros e trasladámonos ata o Concello de Caldas a ver como está a situación, o reconto cando son as 10:17 da noite.
Como ver decontado. Deste domingo, a veciñanza dunha parroquia da nosa contorna votou 2 veces. Isto ocorreu en Arcos da Condesa, en Caldas, unha parroquia que está recoñecida como unha entidade local menor. A parroquia obtivo este recoñecemento nos anos 40 para poder xestionar as preto de 200 hectáreas do monte público co que conta. O que facía antes o Concello era cortaba a madeira, en vez de invertir en Arcos, pois iba a Sallar ou se iba a outras parroquias. Entón os veciños recolleron firmas, loitaron contra o Concello e conseguiron pois que se constituíra a entidade local menor. Según os veciños daquela, pois parece ser que os cartos que se sacaba do monte non sempre acababan en Arcos. E entonces por eso se montou a entidade para non xestionar o diñeiro do monte. Ao ser unha entidade local menor, a parroquia conta coa súa propia xunta veciñal composta por un alcalde pedáneo e 4 vogais. A veciñanza votou 2 veces, unha pro seu alcalde pedáneo e outra pro Concello de Caldas. Veces na primeira nunha urna eleximos o noso presidente, alcalde pedáneo, e despois noutra urna eleximos o noso alcalde do Concello de Caldas. Despois os vocales da entidade depende dos votos que vayan para Caldas. Según os votos que cada partido teña en Caldas, pois según eso veñenos tantos vocais, pois 2, 3 ou 1 ou ningún. Depende dos votos que vayan para Caldas. A pesar de ter esta catalogación de entidade local, as competencias son mínimas. Manter o noso monte, manter os camiños que son propiedade nosa, e, bueno, pois manter as fontes, temos máis de 14 fontes, as prazas públicas, que tamén temos unhas cuantas, outras 14, e, bueno, manter un pouquiño. Aínda así, a veciñanza destaca os beneficios de contar con este recoñecemento. Eu considero que sí é beneficioso si se logra apostar por a identidade do territorio e se logra cohesionar e facer as cousas con sentido común. Outro pequeno concello dentro do propio concello, non? É dicir, ter unha persona pois, moito máis cercana. Aproveitar todos os recursos que nos dá esa venta de madeira que podemos aproveitar pois, para facer obras dentro de Arcos. Poder optar a subvencións ou a convenios directamente desde aquí sin ter que pasar polo concello. É dicir, nós desde aquí podemos, a entidade pode firmar un convenio con Diputación, coa Xunta, co Estado, desde aquí. Da urna do alcalde pedáneo só sairá elexido o representante que máis votos teña, sen poder pactar entre os partidos. Actualmente goberna o Partido Popular. Este domingo, os preto de 600 veciños da zona que poden votar elixirán entre a continuidade ou o cambio de goberno cara o PSOE ou o BNG. Esta era a reportaxe que lles tiñamos preparada sobre Arcos da Condesa, unha das 9 entidades locais menores que hai en Galicia e que tamén se xoga moito esta noite porque ademais da urna que elixirá a Corporación de Caldas tamén ten que escoller os seus representantes pros vindeiros 4 anos. Precisamente, se lles parece, imos repasar como están os datos no Concello de Caldas. Ali o escrutinio aínda non rematou, anda polo 79%, pero a destacar que o Partido Popular pasaría a ser a primeira forza, de seguido estaría o Partido Socialista que pasaría a ter 5 representantes e por último o BNG que mantería os concelleiros que ten na actualidade, así que, bueno, pasa a ser a primeira forza o Partido Popular, pero todo parece indicar que Juan Manuel Rei continuará 4 anos máis na alcaldía de Caldas, é alcalde dende o ano 2006 e, segundo estes datos, co 80% escrutado, podería revalidar ese bastón de mando, sentar outros 4 anos máis na alcaldía de Caldas. Non sei como vedes a cousa por esta localidade. Modesto, veña. Hombre, eu creo que con ese escrutinio pois o máis normal é que así, pois, por tanto, habría un concello progresista presidido polo Partido Socialista, un pouco esperado, non? Un pouco esperado. Estáse votando en clave de situación de esquerda-dereita e os resultados son así. Hai maioría de esquerdas, por lo tanto, hai un goberno de esquerdas. E o Partido Popular, pois, subiu un pouco, pero non o suficiente. Bueno, subiu, pero subiu para superar o Partido Socialista, que a hexemonía do Partido Socialista en Caldas é histórica. Entón, tamén é significante, efectivamente, entre os edís do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego suman máis co Partido Popular, pero tamén hai que destacar a suba do Partido Popular.
Bueno, se os parece tamén comentamos a maioría absoluta que co 100% dos datos escrutados consegue Marta Giraldez no Concello de Meis. Boas novas para os socialistas en Meis, 100% escrutado, e aí están a ver na súa pantalla o Partido Socialista de Marta Giraldez faise cunha maioría absoluta en Meis. Así que o partido... Sí, Modesto, adiante. Hai que felicitar personalmente ademais a Marta, porque é un traballo que van facendo desde hai moito tempo e ao final pois é o mellor método é traballo e os resultados acaban chegando, non? Así que aproveito para felicitala e desexarlle pois unha boa xestión. Partido Socialista que queda con 6, con 4 o Partido Popular, é dicir que o Partido Popular cedelle un concelleiro, perdón, sí, o Partido Popular cedelle un concelleiro a Marta Giraldez, e o BNG con Xoán Manuel Vázquez volve a cadar un único edil, así que co 100% escrutado, aí están a ver maioría absoluta pro Partido Socialista no Concello de Meis. E marchamos cara a outra localidade onde tamén vai haber maioría absoluta, Poio. Pois sí, co 100% escrutado, o Partido Popular podemos dicir que se fai cunha folga da maioría absoluta nesa localidade. Ángel Moldes consegue 10 concelleiros, 4 pro Partido Socialista e por último 3 para o BNG. O Partido Popular tiña 8 representantes, consegue 2 máis, acadando polo tanto superando incluso esa maioría absoluta fixada nos 9 representantes. O Partido Socialista consegue situarse como a segunda opción dos poienses, e por último o Bloque Nacionalista Galego, partido que posuía o bastón de mando, nota a marcha de Luciano Sobral, agora con Marga Caldas, que pasa a ser a terceira forza en sentar nese pleno. Queda fora dese consistorio Movemento por Poio, así que noticia no Concello de Poio. Xa dicíamos que era un dos máis interesantes, non? O Concello de Poio, finalmente o Concello de Poio vai dar unha oportunidade ao Partido Popular, vai dar unha oportunidade a Ángel Moldes. Xa fora candidato Moldes no ano 2015 e 2019. Desta volta, co 100% escrutado, Ángel Moldes vai ser o alcalde do Concello de Poio polo Partido Popular. Marta. Non se pode decir outra cousa que noraboa a Ángel Moldes, noraboa ao Partido Popular de Poio. Non só conseguiu a maioría absoluta, senón que conseguiu un concelleiro máis ata chegar aos 10. Dende logo é unha victoria indiscutible a do Partido Popular e a de Ángel Moldes, que leva moitos anos traballando en Poio, no Concello de Poio. Bueno, pois se vos parece, marchamos ata outra localidade onde tamén vai continuar a maioría absoluta, e o Concello de Portas, 100% escrutado. Concello de Portas, o Partido Popular aumenta a súa representación, tiña 6 concelleiros, agora pasa a ter 7. O BNG mantense con 2 edís, e o Partido Socialista mellora os datos, tiña un concelleiro e agora pasa a ter 2. Polo tanto, Ricardo Martínez, aí están a ver maioría absoluta para el de novo, e alcalde dende o ano 2019, xa con maioría absoluta. No anterior mandato, entre o ano 2015 e 2019, xa fora tenente de alcalde, aínda que naquel momento, lembramos, o PP non gozaba de maioría absoluta no Concello de Portas. Desta volta sí, 2023, de novo maioría absoluta pro Partido Popular en Portas. Efectivamente, agora con maioría absoluta. Ricardo vai a gobernar neste momento con 7, cando a maioría absoluta está marcada en 6. Polo tanto, outra victoria tamén do Partido Popular en Portas, dende logo un bo traballo polos compañeiros de Portas. Bueno, pois agora neste punto marchamos ata o Concello de Cuntis, porque hai novidades.
Pois, co 100% escrutado, novidades para o Partido Socialista, que perde a súa maioría absoluta en Cuntis. Tiña 7 concelleiros, acadara 7 concelleiros no 2019 e agora retrocede 2 actas, quedando con 5. Mellora e moito o Partido Popular. No 2019 acadara 2 actas, agora faise con 5. E por último, o Bloque Nacionalista Galego, que quedara fora do pleno no 2019, consegue sentar nese consistorio a Natalia Camiña. Así que noticia en Cuntis, co 100% escrutado, o Partido Socialista perde a maioría absoluta, pero así é todo, Manuel Campos non semella que vai a ter dificultades para poder sentar de novo na alcaldía. Xa é alcalde dende o ano 2015, naquel mandato entre o 15 e o 19 compartira executivo con Veciñanza e fora investido tamén co apoio do BNG. Desta volta Veciñanza optou por non presentarse logo de 8 anos con presenza no pleno. Así que Manuel Campos perde maioría absoluta, pero todo apunta a que continuará como alcalde 4 anos máis. Modesto. Sí, bueno, estaba en claro o mandato dos ciudadanos. Si queres seguir gobernando, tens que entender con outra porta política que che dá ese respaldo mayoritario. E o que a maioría absoluta me parece moi ben, pero cando non a sacas, non a sacas. Pero é importante tamén que un partido que tiña 2 concelleiros pase a ter 5. Por lo tanto, é un incremento importante, tamén significa un desgaste do partido que estaba gobernando nese momento. Sí, a ver, Marta, algo si podemos comentar todo, tamén se podemos se comenta, comentar, pero hai que facer un análise tamén de que o que aconteceu. Estamos facendo un análisis parcial aquí, se vamos facer un análisis global. Tamén podemos falar da situación de Vigo do PP, podemos falar da situación de Pontevedra co tempo que leva sin horas. Sí, subiu, pero non lle vale para nada porque non vai a gobernar Pontevedra. Entonces, eu non vexo que non serva para nada o apoio que recibes. Se vos parece, marchamos ata Pontecesures, ali tamén xa está co 100% escrutado. E, bueno, a cousa, pois pode haber cambios, e de feito, supoño que vai haber cambios no Concello de Pontecesures. O Partido Popular faise con 5 concelleiros, o BNG 4, é dicir, multiplica a súa presenza. Tiña 2 edís e agora con Maite Tocino como candidata a cada os 4, e pola contra o Partido Socialista retrocede, tiña 3 e agora vai quedar con 2, así que, bueno, pois todo apunta que en Pontecesures, se as cousas van segundo o previsto, atendendo a estes datos, imos ter unha alcaldesa nacionalista. Polo tanto, podemos dicir algo así, Manuel, como que volvemos ao ano 2015, cando en Pontecesures había tamén unha alcaldesa e tamén nacionalista. Efectivamente, vamos a ter unha alcaldesa brava como é Maite, con toda a seguridade en Pontecesures. Bueno, pois neste punto aí están a ver Pontecesures, eses resultados xa co 100% escrutado. Agora imos ir ata o Concello de Valga. Ali nesta noite non houbo sorpresas, co 100% escrutado. O Partido Popular mantén unha vez máis esa maioría absoluta no Concello de Valga. O Partido Socialista faise con 2 representantes e o Bloque regresa a escena política da localidade con outros 2 concelleiros, e quen desaparece dese consistorio é a formación Valga Viva. Así que Bello Maneiro mantén os 9 concelleiros que acabara no ano 2019. Leva de alcalde 32 anos, chegou á alcaldía no ano 1991, daquela liderando unha candidatura independente, e logo no ano 1999, lembrarán, incorporouse o Partido Popular e mantivo a alcaldía desta localidade cunha ampla maioría absoluta que foi revalidando nas sucesivas convocatorias electorais. Así que eses son os datos que les podemos ofrecer a esta hora. 100% escrutado. Tamén a destacar o retroceso do Partido Socialista de María Ferreiros. No 19 tiña 3 concelleiros, agora o están a ver, queda con 2, e insisto, esa volta do BNG, o
do Concello de Valga. De feito, no ano 2019 no 2015 non conseguiran organizar candidatura neste municipio. A última vez que se presentou o bloque en Valga foi no ano 2011. Bueno, pois agora regresa o panorama político da localidade, unha localidade que vai continuar cunha maioría absoluta de Bello Maneiro, así que le dice no Partido Popular, entendo que tamén no Bloque Nacionalista Galego, por eses dous concelleiros. Sí, dende logo o Partido Popular en Valga non ten desgaste, porque leva moitísimos anos gobernando, e así como noutros concellos vemos que ese goberno non tivo desgaste, no caso de Valga felicitar o alcalde Bello Maneiro, e dende logo mantivo a súa maioría absoluta, ademais unha maioría absoluta holgada, non unha maioría absoluta xusta. Por lo tanto, non cabe outra cousa que felicitar ao Partido Popular de Valga e ao seu alcalde. Bueno, pois se lles parece... Non ten desgaste nin xestión. Cando non hai xestión tampouco hai desgaste. Se non tivera xestión, non creo que recibir o apoio que está recibindo dos veciños, porque entón estaríamos supoñendo que os veciños non sei, que estamos dicindo que os veciños non saben o que votan ou non saben a quen votan. Dende logo penso que sabe perfectamente. Un sabe o mellor e outros mellor. Bueno, eu penso que todo o mundo sabe perfectamente o que vota e a quen apoia. E prefiro non comentar. Penso que todos os cidadáns saben perfectamente o que votan, que teñen dereito a votar o que eles estimen oportuno, e que non se pode discutir este resultado, porque é unha maioría aplastante. Nadie discute o resultado, simplemente digo que a xuicio de cada un, a meu xuicio, a veces acertan e a veces non acertan. Claro, sexa como fora, o certo é que efectivamente confirmase esa maioría absoluta. Sexa como fora, mira, en Mondariz Balneario, os resultados eran sempre os mismos. Nin había oposición democrática. En Valga, casi polo mesmo estilo. Eu penso que eso non pasa a prova do algodón da democracia, pero bueno. Que non pasa a prova do algodón da democracia, esos resultados. Non. Eu creo que o normal da distribución ideolóxica da xente, salvo que se concentren todos os do PP a vivir ali en Valga. Bueno, pois tenemos tempo de analizar estas cuestións que están a comentar aquí os nosos convidados esta noite. Agora, agardade un momentiño. Imos facer un repaso por algúns concellos que ainda temos pendentes, entre eles o de Vilanova de Arousa. Imos ver de contado eses datos. 81% escrutado. O Partido Popular, pois nada, sería a primeira forza, maioría absoluta para Gonzalo Durán, pero co 81% dos votos escrutados. Insisto, o Partido Socialista faríase con 3 concelleiros. Renova Vilanova, a formación encabezada por José Juan Durán, accedería ao consistorio con 2 edís, e por último o BNG, que mantería unha única concelleira, un único representante nese pleno de Vilanova. De momento, datos provisionais, 81% de escrutinio, pero a esta hora maioría absoluta pro Partido Popular, para Gonzalo Durán. Parece que non lle pasou factura a Gonzalo Durán que o seu irmán, que José Juan Durán, se presentase con esa candidatura alternativa en Vilanova. Así que estaremos pendentes a ver como avanza o escrutinio, pero non parece que a estas alturas da noite vai haber moita sorpresa en Vilanova, non? Tenemos votos do pueblo, poden ter os votos do pueblo. Outro caso deste. Bueno, pois agora de Vilanova imos ir ata o Grove. Ali nestes momentos, xa saben, dende o 2019 o Partido Socialista goza dunha maioría absoluta. Imos ver que pasa esta noite. Pois co 92% escrutado, o Partido Socialista perdería esa maioría absoluta, que está en 9 concelleiros. A formación de José Antonio Cacabelos quedaría con 8 representantes. O Partido Popular faríase con 4. Logo o Esquerda Unida, que subiría acabando os 3. Nestes momentos tiña 2 edís. E por último o BNG, que conseguiría
2 concelleiros. De momento aínda non está pechado o escrutinio no Concello do Grove, pero a noticia sería que Cacabelos perde esa maioría absoluta. Estaremos pendentes en canto peche o escrutinio para darlles o resultado definitivo. E agora facemos de novo parada na Illa de Arousa a ver como están por ali as cousas. Bueno, pois 100% escrutado, Partido Popular 5 concelleiros, Partido Socialista 3 e Bloque Nacionalista Galego 3. Parece que en comparación cos datos que analizábamos hai un intre, cambiou un pouco a cousa, así que partindo destes datos todo apunta a que o Partido Socialista vai conseguir reter esa alcaldía. Veremos de que xeito, se como un goberno quizáis en minoría, ainda que tería certas dificultades para poder gobernar, ou se cadra artellando un posible hipotético bipartito co Bloque Nacionalista Galego, pero a noticia neste momento xa co 100% escrutado é que a formación liderada por Matías Cañón faise con 5 concelleiros, tiña 4, Partido Popular faise con 5. Pero bueno, non sei se decir, Marta, 4 pro PP máis grupo de non adscrito, podemos dicir, Matías Cañón, á espera de que confirmemos que os outros 4 representantes deste grupo accedan formar parte non dese grupo, tal como se ofreceu nas últimas horas, para que sí que se integren eses 4 concelleiros no grupo do Partido Popular. Teremos que agardar tamén para coñecer a súa resposta, se van ser fieis ás siglas coas que se presentaron ou se pola contra van ser fieis o líder co que se presentaron, que xa de entrada vai pasar ao grupo de non adscritos, non vai formar parte do grupo do Partido Popular. Non sei como vedes a cousa pola illa. Eu que vexo neste momento é unha victoria de Matías e do seu equipo, que traballaron moi ben durante esta campaña na Illa de Arousa. Pero eu creo que ese o dato, que é a primeira vez que o Partido Popular saca este resultado na Illa de Arousa. Iso moi significativo, porque a Illa de Arousa é un concello gobernado polo Partido Socialista dende a súa independencia, non? Polo tanto, o único que teño que decir neste momento é que é unha gran victoria de Matías Cañón, unha gran victoria do equipo que tiña Matías Cañón nestas eleccións municipais, e dende logo agora a esperar que o que acontece despois desta noite electoral, pero dende logo este resultado é indiscutible de Matías Cañón e do seu equipo. Bueno, pois neste punto imos ir de novo ata o Concello de Rianxo. Ali nestes momentos teríamos importantes novidades, así que o primeiro, antes de nada, a ver, non sei, compañeros, imos poder ver en pantalla os datos que temos a esta hora de como queda. Aí está, perfecto, ese escrutinio 100%. Rianxo en Común pasa a ser a primeira forza no Concello de Rianxo, cos mesmos concelleiros, o Partido Socialista, que tamén a cada 5 representantes, o Partido Popular medra ata os 5 e por último o BNG, que cae de 6 ata 2, así que podemos decir que o gran triunfador desta noite no Concello de Rianxo é Rianxo en Común, a formación liderada por Julián Bustelo, que foi candidato xa en 2015 e 2019, pois esta volta pasa a ser a primeira forza no Concello de Rianxo. Mellora tamén os datos o Partido Socialista, tiña 4 concelleiros, agora pasa a ter 5, como lles digo, tamén mellora o Partido Popular, e a outra cara da moeda é o Bloque Nacionalista Galego, que pasa de ser primeira forza, foi primeira forza no 2015 e 2019, por exemplo, pasa a ser a cuarta e derradeira forza que forma parte dese pleno. Bueno, pois, resultados definitivos e en directo aquí en Canarias Baixas, ás 22h41 temos xa a posibilidade de escoitar as primeiras reaccións que nos chegan neste caso dende o Concello de Rianxo. Anos duros, especialmente pola cuestión da pandemia, todo o que estuvo alrededor dela, 4 anos nos que houve que traballar, nos que houve que estar ao lado dos veciños e veciñas, especialmente neses momentos. Creo que soubemos estar aí, creo que fixemos un traballo intenso durante estes 4 anos, bueno, os resultados que estamos vendo creo que responden un pouco a iso todo o que levamos facendo durante este tempo. Non só esperábamos, quero dizer, esperábamos unha saída, unha subida importante, parece que lle podemos poñer a Quinta efectivamente sendo a forza máis votada no Concello de Rianxo, moi contentos,
bueno, tamén ansiosos de poder seguir dando pasos neste sentido e a maior brevedade posible constituir un goberno en Rianxo, un goberno liderado por Rianxo Común. Moitísimas gracias. Bueno, José Luis, pois queríamos unha valoración destes bons resultados, non, para o PP de Rianxo? Sí, son bons resultados, o que queríamos eso, que o pacto de negar a PSOE non sei que non dou os seus frutos, e, bueno, a xente quería un cambio e estamos aí igualados, aí desfacidos, pero bueno, son bons resultados e vamos a abordar. Por ahora se aporta un futuro máis incerto, non, aquí en Rianxo? Sí, pero bueno, por lo menos cambia o panorama que había ata agora. Creemos que se pode sacar algo adiante positivo para Rianxo con este resultado. Se tiveches ocasión de falar con algún dos outros candidatos xa? No, todavía non, porque estamos a esperar aí nunha mesa electoral. No largo desta noite, a contactar aí a xente. Ben, a verdade o resultado non é o que agardamos, porque fixemos unha aposta que moi interesante nos últimos 8 meses e ao final a quen decide é a xente de Rianxo. Entendemos que é unha parte de voto de castigo, darlle a noraboa a Rianxo Común, que foi o partido que máis votos conseguiu sumar dos que foi deixando o Bloque, Compromiso e a Ciudadanos. Nós tamén fomos capaces de subir os resultados de 2019, pero evidentemente non era esa estimación que teníamos de poder gobernar. Bueno, o traballo feito creo que é encomiable, temos un equipo de traballo espectacular, fixamos unha aposta moi arriesgada en un período de tempo moi corto, xa que a nosa campaña foron 8 meses e entendemos que os resultados non son os esperados, pero vendo ese voto de castigo ao Bloque que tamén podía afectar, máis que satisfeitos con estes 5 conselleiros non hai maioría absoluta, non hai que buscar un goberno. Non, vamos, xa dixemos desde o primer día, vamos, hoxe é un día para disfrutar, para facer un análisis moi básico e non estamos nos para pensar en facer pactos con nadie. A ver como acaba cando se haya disfrutado 100% e despois miraremos a que decisión temos que tomar, porque non é o mismo facelo sendo a forza máis dotada que non ten sentido facer unha valoración a día de hoxe. Esperaremos a ver mañá de forma fría analizar os resultados e depois teremos en conta se hai unha posibilidad de acercamento ou se pode haber algún tipo de pacto, pero a día de hoxe non temos nada que pasar. Bueno, pois aí estaban as primeiras reaccións ao que aconteceu en Rianxo. Como vedes a cuestión rianxeira? Facer un relevo dunha persoa da grandeza e da bonomía evidente de Adolfo Muiños pois é complexo e ás veces pois o resultado pode ser cruel, non? Coas persoas que teñan que facer ese relevo. Por suposto, os compañeiros terán que facer. Dende logo, o que sí gostaria de comentar é que se ven en políticas verdades tenden a ser relativas, non categóricas. O certo é que o electorado en xeral penaliza as discusións e digo que o candidato do PSOE nesta vez falase como rexeitando ou renegando do goberno bipartito BNG-PSOE como se fose outra cousa, pois desde logo non axuda a visibilizar unha entente, non? E neses momentos de facer máis ruido, pois Rianxo en Común, que é unha forza que entre outras cousas se caracteriza por descoñecer, por poñer exemplos de cousas que xa se están facendo, por reclamar que se lle dé o mesmo peso a unha asociación de comerciantes que ni siquiera é legal, pois móvese ben a facer ruido e leva resultados deste tipo. En fin, haberá que facer análisis. Bueno, pois, se non queredes comentar nada máis sobre o acontecido en Rianxo, seguimos avanzando e imos ata o Concello, señala Marta, e Vila García de Arousa, efectivamente. Imos agora a Vila García de Arousa, pero antes, se les parece aos nosos convidados, imos facer unha parada en Meaño, ali xa 100% escrutado, maioría absoluta para veciños de Meaño, a nova formación de Carlos Viéitez. Van ver decontado os datos na súa pantalla de como queda o pleno do Concello de Meaño, onde Carlos Viéitez, como lles digo, logra unha maioría absoluta con 8 concelleiros. Meaño Independiente retrocede, queda con 3. O Partido Popular sobrevive con un único concelleiro e, por último,
o BNG que retorna ao pleno de Meaño e desaparece o Partido Socialista no Concello de Meaño. O candidato do PSOE era Pablo Portas, que se estreaba neste 2023 como candidato, pois non tivo sorte o Partido Socialista en Meaño, desaparece do pleno desta localidade e regresa o Bloque Nacionalista Galego, pero o titular a destacar é que Carlos Viéitez, o candidato de Veciños de Meaño, consegue esa maioría absoluta nesta localidade. Lembremos que no 2019 Viéitez era o candidato do Partido Popular e desta volta o PP retrocede e queda cun único concelleiro, neste caso Suso Sueiro. Bueno, pois estamos no Concello de Meaño, onde os de Viéitez xa celebran esta noite os resultados que veñen de colleitar. Aí están a ver a Carlos Viéitez, alcalde dende o ano 2019, festexando esta maioría absoluta na localidade. Dende logo, a ledicia ben se ven esas imaxes gravadas por Canal Rías Baixas nesa sede de Veciños de Meaño. Carlos Viéitez, alcalde dende o ano 2019, agora con maioría absoluta neste 2023. Bueno, pois, maioría absoluta en Meaño, supoño que máis ou menos todo o mundo agardaba este resultado. Sí. O que está claro é que os veciños votaron a Carlos. Carlos era o seu alcalde e queren seguir sendo alcalde independentemente do partido polo que se presente. É unha mágoa que xa non sexa candidato do Partido Popular, pero bueno, a política é así, a democracia é así, e dende logo o que facemos é respetar os resultados en todos os concellos, gañe ou perda o teu partido, porque así é a democracia e así está estipulado. Dende logo non vamos a ser nós os que digan que estas cuestións son que a xente non sabe valorar, non? Se votan a un partido ou votan a outro. A xente sabe perfectamente a quen votan. Neste caso apostaron por Carlos, e Carlos seguirá sendo alcalde de Meaño. Pois é unha mágoa que non sexa alcalde co Partido Popular, pero as cousas son así nos partidos e na política. Si Modesto, diante. Pois será pronto. Bueno, pois si Modesto o tempo dirá se información xa me chamará para dar información que ten Modesto sobre Meaño. O tempo dirá se hai reconciliación entre Carlos Viéitez e o Partido Popular. Quería intervir tamén Manuel, adiante. Sí, decir, parabenizar os compañeros de BNG de Meaño, que van a estar solos fronte a 3 formacións de dereita. E tamén esperar que no futuro os despistados que pensen que Meaño Independiente pode ser algo centrista ou que mesmo escolado esquerda, pois que esperten deso, non? Bueno, pois se vos parece, marchamos agora ata o Concello de Vilagarcía. Ali xa temos o 100% escrutado. O Partido Popular, a sorpresa da noite, podemos decir, o Partido Popular acada os 9 concelleiros. No 2019 caerá ata os 5, agora recupérase moito, acadando eses 9 concelleiros e situándose na primeira forza por unha cuestión de 30-40 papeletas. Pasa a ser a primeira forza en Vilagarcía. Retrocede o Partido Socialista. Os vilagarciáns podemos dicir que castigan un pouco a Alberto Varela, pasando deses 12 concelleiros que colleitara no ano 2019 ata eses 9. Son os mesmos que acada o Partido Popular, pero por un feixe de votos pasa a ser a segunda forza. O Bloque Nacionalista Galego tamén mellora os seus resultados, porque no 19 só tivera un edil, así que agora ten 2. E por último, o grupo de Esquerda Unida, Juan Fajardo, que continuará 4 anos máis no pleno vilagarcián. Quen desaparece da escena política desta localidade e Podemos. Marea da Vila queda fora do pleno de Rabella. María de la O Fernández tampouco conseguiu representación. Vox, unha formación que estaba encabezada por Marcos Rodríguez, así que supoño que neste caso tedes ledicia por todos os lados, polo Partido Popular, polo Partido Socialista e tamén nesa mellora de datos no caso do Bloque Nacionalista Galego. Comezamos pois pola orde das forzas: Partido Popular, Partido Socialista e BNG. Marta. Sí, dende logo eu só podo decir hoxe gracias
Noraboa a Ana Granja, noraboa ao Partido Popular de Vilagarcía, e gracias aos veciños de Vilagarcía que confiaron no Partido Popular, supera en votos ao Partido Socialista, perde esa maioría absoluta o Partido Socialista. Ningunha das enquisas amosaba que o Partido Socialista podería perder esa maioría absoluta. Todas as enquisas decían que o Partido Socialista mantiña esa maioría absoluta e vemos unha vez máis na propia noite electoral que as enquisas son unha cousa e logo os votos nas urnas é outra ben distinta. Dende logo, noraboa, eu estou contentísima, sobre todo por este resultado en Vilagarcía do Partido Popular. Partido Socialista? Sí, bueno, eu estou contento no sentido, non estou contento de todo, porque cunha magnífica xestión, pois, eu creo que foi dannos un tirón de orellas e creo que é un pouco excesivo. O que pasa que a veces se nos vai a man probablemente ao xestionar, pois se cometen algúns errores que agora tenemos que fazer unha reflexión, revisar en que cousas nos equivocamos, pero vamos, eu tamén o que digo é animo desde aquí ao grupo de goberno que eu estando hasta ahora que ten toda a legitimidade electoral por diante para seguir gobernando e chegar a entendementos co BNG, que é un goberno de progreso como houbo ao largo destes tempos en Vilagarcía durante moito tempo. Podía ser mellor, o resultado podía ser mellor, porque o vamos a negar, pero vamos, eu creo que é un resultado o suficientemente amplio para sentirse respaldado e seguir gobernando co mesmo criterio, se ven reflexionando que cando toma decisións equivócase. É moi curioso a subida, para que analicemos, non que non todo é en política, a subida do Partido Popular en Vilagarcía con unha candidata nova que non expuxo ningunha idea nova de que facer en Vilagarcía, simplemente porque sí, era unha persona conocida en Vilagarcía, e era unha persona, bueno, que é boa persona, ten a estima dos seus veciños, que se ven no resultado. Ou pode ser, e termino, ou pode ser que a introdución na campaña de elementos externos a que é o que é a xestión dos municipios, o que é a xestión das comunidades autónomas, como son a ETA e estas cousas, que haya tido a influencia que os que as meteron pretendían que tuveran. Non sei canta influencia pode ter esas cuestións en... Sinto, nada, que teño que intervir con Manuel, veña. É que en democracia é fundamental saber perder e saber gañar, Modesto. E o que non pode ser é que cando ti tes un mal resultado digas que en Vilagarcía é estrano que o Partido Popular gañara porque ten unha candidata que non era coñecida. Era unha candidata que estaba no Concello, que fixo oposición. É unha candidata apoiada pola maioría dos cidadáns en Vilagarcía. E pareceme que non é adecuado neste momento introducir no debate que si en Vilagarcía influenciou o ETA, o debate de ETA. E que pasou no resto das cidades e nos concellos. Dende logo que hai que facer unha reflexión porque esta lectura dende logo a mí sorpréndeme moitísimo nesta noite electoral. Eu penso que é fundamental saber perder en democracia, como é fundamental saber gañar. Teremos tempo máis detalladamente e máis sosegadamente tamén de analizar eses datos. Temos que escoitar tamén a Manuel, que tamén quería facer unha valoración dos resultados de Vilagarcía. Comentar que ao final a votación en Vilagarcía nos deu algo máis do que os inquéritos valoraban, e que incluso durante unha boa parte do tramo final do escrutinio acariciábamos o terceiro concelleiro, non? Conseguir isto, pois, co relevo que tivemos que facer pola marcha de Lucía, pois poñelo en valor, non? Ábrese un momento para o diálogo. Creo que o diálogo sempre é bo, e nesas estamos. Dende logo, sí que concordo que a candidata do PP era un perfil máis amable que outros do pasado.
Bueno, pois neste punto imos ir ata a cidade de Pontevedra. Ali o Partido Popular pasa a ser a primeira forza, pero non consegue os resultados suficientes para unha maioría absoluta. De feito, queda a 2 desa maioría absoluta. Sitúase como primeira forza, tiña 9, queda con 11, retrocede o Bloque de Lores, que tiña 11 e agora queda con 9, e mellora resultados o Partido Socialista con Iván Puentes, que tiña 4 no ano 2019, cando o candidato fora Tino Fernández, e agora con Puentes mellora unha acta acabando as 5, así que nada, o que comentábamos antes, non? Todo apunta non, vai ser así de feito, que o Bloque e o Partido Socialista seguiránse entendendo na cidade de Pontevedra. Queda por ver se quizáis un goberno en minoría ou se de novo hai entendemento para artellar ese bipartito que xa estaba en marcha dende o ano 2019 na cidade de Pontevedra. Sí, vamos a deixar primeiro que interveña Manuel. Ao final sí que teño que comer un pouco as palabras, sí que quedou a proporción nese titular que falábamos, pero sigo me mantendo en que non veremos a Rafa Domínguez como alcalde. Con a suma de BNG e PSOE xa chegou a ser no pasado máis baixa e finalmente, pois naquel caso, o PP se consolidou un espellismo, non? Neste caso, insisto, non vexo viable no futuro que, pois, coas grandes eivas que manifesta o candidato PP poida subir máis que isto. Bueno, pois, Modesto, si, adiante. Só quería facer unha matización porque se me interpretou mal. Ao contrario, eu estaba dicindo que a candidata de Vilagarcía estaba lle dando mérito porque, sin ter unha xestión previa, acadou un resultado magnífico porque é querida e conocida, é querida no pueblo. O sea, que non estaba falando para nada quitándolle de mérito. O que estaba dicindo é estamos analizando claves electorales nun sitio e noutro, porque se dan dunha maneira ou se dan doutra. E nada máis, non estiveches acertado aí, incluindo o tema do... Eu creo que sí, é o que penso. Non pretendo estar acertado, é o que penso. Bueno, pois temos aínda moitos concellos dos que seguir falando, pero iso sí, a 2 minutos para as 11 da noite imos facer unha pausa, recompilamos todos os datos que nos están chegando aquí á redacción de Canal Rías Baixas e estamos de volta agora mesmiño. Outro resultado.
Pois nada, aquí seguimos en Canal Rías Baixas en directo neste Contrastes a noite decisiva facendo o minuto a minuto desta xornada electoral deste 28 de maio ás 11:08 minutos. Tamén xa saben, poden seguirnos a través da nosa canle de YouTube e tamén a información actualizada en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Agora imos ir de novo ata o Concello de Boiro. Ali o Partido Socialista ven de facerse cunha maioría absoluta. Imos ver de contado eses datos do Concello de Boiro, 100% escrutado, maioría absoluta de 9 concelleiros pro Partido Socialista de José Ramón Romero, o actual alcalde que nestes momentos tiña artellado un tripartito xunto con Boiro Novo e o concelleiro non adscrito Carlos Rodríguez. Bueno, pois a partir deste momento Romero, coñecido tamén como Martiño, pois estará a fronte dun goberno en maioría absoluta. O Partido Popular en retroceso, agora queda con 5 concelleiros co seu novo candidato, con Fernando García, quen fora tenente de alcalde no último mandato de Dieste. O Bloque Nacionalista Galego resiste con 2 concelleiros que xa tiña. Tamén resiste Boiro Novo a formación de Dores Torrado, que desaparece do mapa político de Boiro e Iniciativa Progresista, Iniciativa Cidadá de Boiro, a formación que fundara no seu día o histórico Manuel Velo, que neste 2023 tiña como cabeza de cartel a José Antonio García. Tampouco tivo sorte a candidatura de Esquerda Unida en Boiro, liderada por Néstor Sieira, que tampouco acada representación. Bueno, pois 9 concelleiros pro Partido Socialista en Boiro e a reacción do que será o alcalde 4 anos máis. A verdade que traballamos tamén estes 15 días para conseguir esta maioría absoluta e ao final ese traballo tan insistente e tan currado pois dou os seus frutos, non podemos pedir máis. Necesitábamos poder traballar con esa comodidade, como ben dicía vostede, e agora con os pés no chan, con moito sentido, e a mirar polos veciños e veciñas de Boiro como non podía ser de outra maneira. Bueno, pois aí está a reacción de José Ramón Romero, alcalde de Boiro dende o ano 2019, agora con maioría absoluta. De contado, estamos no Concello de Meaño, ali como lles estamos contando, maioría absoluta para veciños de Meaño, a formación do expopular Carlos Viéitez. Estamos en disposición de escoitar a Viéitez. Nós queríamos acadar 7 e a maioría absoluta, acadamos un máis, eu creo que é un magnífico resultado. Vos tendo en conta que empezamos presentándonos con partido e logo creamos un novo partido que é veciño de Meaño, e dar a coñecer un partido, presentarse con unha das siglas non é fácil. A conclusión que chegamos que foi un acierto manternos firmes, non permitir que ninguén de fora non viñera a gobernar. Hubo unión, cohesión do pueblo, a xente nos respondeu, os vecinos responderon, e foi un gran acierto, e agora estes son os frutos do resultado do traballo feito ao longo destes 4 anos. Bueno, pois esa era a reacción de Carlos Viéitez, o candidato de veciños de Meaño, que ven de facerse cunha maioría absoluta no Concello de Meaño. Imos ir de contado ata a Pobra do Caramiñal, ali 100% escrutado, Partido Popular, primeira forza, e o Nos Pobra, a formación do actual alcalde, retrocede ata as 3 actas, tiña 5, queda con 3. O BNG, pois, mantén os 2 concelleiros que xa tiña, e o Partido Socialista tamén a acta que xa tiña dende o ano 2019, e rompen ese pleno no Concello da Pobra do Caramiñal a candidatura Veciños Independentes da Pobra, formación liderada por Eloi Sobrido, un proxecto que naceu no ano 2022, que se presentaba como unha alternativa política para este Concello. Dicían que o objetivo de Veciños Independentes é mellorar o día a día a política local deste municipio, e que querían contribuir coa súa presenza nese pleno a conseguir ese obxectivo. Así que así están as cousas, veremos como queda finalmente o próximo goberno da Pobra do Caramiñal.
Pois creo que neste punto estamos en disposición de falar en directo aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes da noite decisiva con Amparo Cerecedo, candidata do Bloque Nacionalista Galego. Moi boa noite. Amparo Cerecedo, a Pobra, moi boa noite. Parece ser que non nos escoita a candidata do BNG da Pobra, Amparo Cerecedo. Amparo, moi boa noite, creo que agora sí. Boa noite, Dani. Bueno, primeiro, pois unha valoración de como foi esta xornada, estas votacións. O BNG tiña 2 concelleiros no 2019 e queda con outros 2, resiste, pero non mellora os datos, non, Amparo? Bueno, tío, acabas de decir, o que va, e comigo que resiste, porque o BNG realizar que lógicamente non vamos a decir que estamos contentos por esta situación, porque non verdadeiramente o montón de fondos que resultaron todos os servicios, igual, non foi posible. Entón, como comprenderán, unha reflexión moitísimo, non estamos satisfeitos co resultado final. Pero bueno, tamén pensamos que que teñen que facer unha reflexión moito máis importante. Nos saímos a facer, lógicamente, e por seguir interesando polo que sempre desde toda a campaña para darle a boca que verdadeiramente se merece. Queremos agradecer a todas as persoas que confiaron en nós, que nos subimos en votos, e sobre todo a todos os vecinos e vecinas que durante toda a campaña confiaban en que o campo fuera verdadeiramente o resultado. Non estamos satisfeitos, non é o resultado que queríamos, pero bueno, dentro de toda a valoración global, pois teremos que facer unha reflexión moito máis boa. Bueno, pois quedamos pendentes, Amparo Cerecedo, desa reflexión. Temos certas dificultades para poder escoitar a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Grazas por estar en directo esta noite aquí no Contrastes da noite decisiva. De contado, marchamos ata o Concello de Barro. Imos repasar os datos desta localidade. Insistimos, o Bloque Nacionalista Galego perde a súa maioría absoluta. Vai quedar con 5 concelleiros e o que medra é o Partido Socialista en Barro, que acada os 3. Na actualidade tiña un único representante, pero os de San Martín acadan 3 actas no consistorio. A formación Xuntos por Barro, encabezada por José Antonio Landín, consegue presenza no pleno, 2 concelleiros, e por último o Partido Popular de Eduardo Ruadas, que acada un único concelleiro. Creo que estamos en disposición a esta hora da noite, 11:15, de escoitar a reacción, bueno, pois un dos grandes triunfadores desta noite no Concello de Poio, cando menos mellorando eses resultados, pasando de 1 a 3 edís. Imos escoitar de contado a José San Martín, o candidato socialista. Porque decía que era unha falsa maioría do BNG, porque nós con 200 votos sacamos 2 concelleiros máis. Entonces, agradecemento máximo a todos os veciños de Barro, a toda a candidatura, ao equipo de campaña e todos os que se volcaron con este partido e con esta agrupación que fai 4 anos estábamos tristes e hoxe estamos moi contentos e moi ledos de darlle a volta a este goberno en Barro. Aí están a ver, Ledicia na familia socialista no Concello de Barro. Modesto. Sí, a ver, é normal, entran a formar parte dun goberno, subiron, bueno, importante que hai un goberno progresista. Para min é o importante de todas estas connotacións. A veces ten un acento, a veces ten outro, e a veces nos gusta máis ou menos, pero é importante que os concellos se gobernen pois con un criterio de, baixo o meu punto de vista, con un criterio socialdemócrata, con un criterio con sensibilidade tamén de país, etc. Por lo tanto, eu sinto-me contento nos concellos onde se leva adiante esta política global. A veces ten o acento do BNG e a veces ten o acento do Partido Socialista, pero así Bueno, pois se vos parece, antes de seguir valorando, temos tamén a primeira reacción do candidato do Bloque Nacionalista Galego, o actual rexedor Xosé Manuel Fernández Abraldes. Como reacciona Abraldes á perda da súa maioría absoluta? Tamén darlle as gracias sobre todo aos que nos votaron e que nos encomendaron novamente volver a liderar o goberno deste Concello para que o Concello siga avanzando.
A ver, os repartos a veces de concelleiros son difíciles de valorar. Está claro que non había moita tensión, non se polarizou como no 19 a votación entre o BNG comigo na alcaldía e a posible volta do Partido Popular, que fora a forza máis votada no 2015. Entón entendo eu que non haber esa polarización, pois pudo haber ese baile de votos que significa pois perder ese concelleiro da maioría absoluta. E xa escoitamos a reacción de Abraldes, a ver que din aquí dende o BNG. Non vou engadir nada máis, está perfectamente explicado. En todo caso, parabenizarnos de que o que foi tradicionalmente un bastión da dereita, pois está lonxe de volver a iso. Bueno, pois neste punto da noite de Barro poñemos rumbo a Marín, imos a actualizar a información que nos chega dende esa localidade. Aí están a ver co 100%, pois María Ramallo mantén a súa maioría absoluta, pero retrocede porque no 2019 Ramallo tiña o 15 concelleiros, unha amplísima maioría absoluta. Agora maioría absoluta sí, pero un pouquiño máis pequena, quedando en 12 concelleiros. Logo o Partido Socialista, que mantén os mesmos 5 concelleiros que xa tiña, con Manuel Pazos como candidato. E por último, un dos grandes datos en Marín da noite é a suba do BNG. Tiña unha única concelleira e a partir de agora vai sentar no pleno desta localidade a 4 representantes, así que, bueno, boas novas pro Partido Popular, aínda que con un lixeiro retroceso mantén esa maioría absoluta. Tamén boas novas para o BNG, que consigue multiplicar neste caso por 4 a súa presenza na Corporación de Marín. Indiscutible o bo resultado de María Ramallo no Concello de Marín. Efectivamente tiña unha maioría moito máis amplia, pero hai que ter en conta que a maioría absoluta son 11 concelleiros, ela sacou 12 concelleiros por riba desa maioría absoluta. Polo tanto, indiscutible, a xente sigue apoiando a María Ramallo, sigue apostando por María Ramallo para ser alcaldesa de Marín, por ela e por todo o seu equipo, que considero que está facendo un bo traballo nese concello. Dende logo hai unha baixada nesa maioría absoluta, pero se sigue mantendo esa maioría absoluta máis un concelleiro, ou seja, 12 concelleiros en Marín, que dende logo é moi bo resultado para o Partido Popular. Bueno, maioría absoluta sí, pero tamén, cando menos... Perdeu 3 o mesmo que en Villa García, perdeu 3 concelleiros. Que a diferencia que perde esa maioría absoluta en este no Concello de Marín. Quería darlle paso... Un momentiño, que lle quería dar paso a Manuel, porque tamén hai boas novas, en la que o PP goce de maioría absoluta, boas novas pro BNG, porque multiplica por 4 a súa presenza no pleno, non, Manuel? É evidente que alguén que saca 15 escanos non vai perder da noite para mañá. En todo caso, hai un cambio de pauta con todo, e desde logo parabenizar aos compañeros, a Lucía encabezando polo avance, non? Bueno, pois de Marín a Muros, ali na localidade xa temos pechado o escrutinio. O Partido Popular sitúase como primeira forza, pero tamén subida importante, como no caso de Marín, do Bloque Nacionalista Galego. Tiña 2 concelleiros e agora pasa a ter 4. O Partido Socialista retrocede, tiña 4 e agora vai quedar con 3. E por último, Muros Centrado, que irrompe neste consistorio. Era a primeira vez que se presentaba a uns comicios e a cada un representante. Aquí, pois, xa o comentábamos antes, non? Pois, en principio, toda apunta a que María Lago, a candidata nacionalista, podería ser, en principio, se todo vai segundo o que estamos a ver nestes datos, podería ser a vindeira alcaldesa do Concello de Muros, non, Manuel? Sí, é evidente que se chegará a un acordo, e parabenizar coñezo personalmente María, é unha persona cunha gran capacidade de diálogo e de xestión. Bueno, pois neste momento estamos en disposición de escoitar as primeiras reaccións que nos chegan dende Muros, neste caso da actual alcaldesa, candidata do Partido Popular, Inés Monteagudo, e tamén de María Lago, a candidata do BNG. Podemos negar que nos sorprendeu o resultado, pero ainda queda moito que traballar. É un bo resultado, temos un gran equipo que consigue. Por agora non hai nada falado, nos hoxe queremos asimilar os resultados e despois o tempo dirá, pero por agora imos con moita cara.
Non sei se estamos tamén en disposición de escoitar, como lles decía, a candidata do Partido Popular e a actual alcaldesa Inés Monteagudo, senón, pois, escoitaremos as súas primeiras declaracións dentro duns minutos. Si temos esas declaracións de Inés Monteagudo, actual alcaldesa de Muros e candidata do PP. E esperar pois un pouco acontecementos, porque, bueno, nos estamos en minoría en este caso, ainda que sea mayoritaria, e un pouco entendemos que os partidos bueno, lo que lle chaman o bloque de esquerdas, pois tomarán algunha posición, imagino que nestes días. Un pacto co PSOE ou co BNG non parece fácil desde o Partido Popular, pero parece máis fácil que se entendan entre eles. Pero, bueno, como digo, nos estamos sempre abertos ao diálogo con todos os grupos, porque, bueno, fixémoslo nestes 4 anos e seguiremoslo facendo. Estamos agora na comarca do Salnés, actualizamos datos no concello de Ribadumia. Pois, co 100% escrutado, maioría absoluta pola mínima pro Partido Popular de David Castro, subida importante dos socialistas, tiñan un concelleiro e agora conseguen 3 representantes. Javier Mougán sitúase á fronte do grupo socialista, tamén consegue representación Xuntos por Ribadumia, esa formación que naceu hai escasas semanas, composta entre as súas filas, como lles estamos contando esta noite, por persoas críticas co Partido Popular. Conseguiu, polo tanto, esa representación exacta para a súa candidata María Álvarez. Somos Ribadumia, pois mantén os seus datos de anos anteriores, un único concelleiro, 290 votos para Somos Ribadumia, así que mellora un pouquiño atendendo o número de votos os resultados Enrique Ouviña, porque no 19 acadará 229 papeletas, agora 290, e regresa o pleno do concello de Ribadumia. O Bloque Nacionalista Galego estaba fora desta corporación no último mandato, tamén no anterior. Regresa con Vanessa Fariña como a única representante nacionalista que vai sentar no pleno de Ribadumia. Como xa lles comentaba antes, no 2019 David Castro, candidato daquela por Independentes por Ribadumia, conseguiu unha maioría absoluta de 8. O Partido Popular daquela conseguía 3 concelleiros, 8 e 3 eran 11, agora, logo desa unión entre o Partido Popular e os independentes, maioría absoluta pola mínima en Ribadumia. Marta. Dende logo, dende o escrutinio que vimos antes, os datos se manteñen, o Partido Popular con esa maioría absoluta. Pois efectivamente o resto das forzas políticas non suman para que o Partido Popular non poda gobernar, e dende logo un resultado, inda que esperado, é un bo resultado. Dende logo hai que felicitar o equipo e o alcalde do Partido Popular. Tamén boas novas en canto a resultados, cando menos para o Partido Socialista, que pasa de 1 a 3, e tamén para o Bloque, que volve ao concello de Ribadumia, non? Non sei se queredes comentar un poquinho. Adiante, Modesto, sí. Sempre mellorar resultados sempre é bo. Están iniciando a escalada para o futuro, pero hai moito traballo ainda por diante que facer. Bueno, pois veremos. Polo menos agora falamos ás claras, tal como comentábamos antes, moitas escisións e candidatos independentes acaban volvendo o paraguas común, no que realmente nunca se diferenciaron. Bueno, pois se vos parece, facemos un breve descanso e a volta conectamos en directo con Marta Giraldez, alcaldesa do Concello de Meis, que acadou pro Partido Socialista a súa primeira maioría absoluta nesta localidade. Unha pausa moi breve e xa estamos agora de volta.
Rubén, estás me escoitando? Aquí continuamos en Canal Rías Baixas, tamén a nosa canle de YouTube e tamén minuto a minuto en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais. Son as 11:39 minutos deste 28M. A nosa próxima parada é o Concello de Cambados. Ali o Partido Popular mellora os seus resultados. Pois si, o Partido Popular mellora os seus resultados incrementando nunha acta o seu número de representantes. Tiña 7 e Sabela Fole consegue unha acta máis, acadando as 8. O Partido Socialista de Samuel Lago mantense tal como estaba, con 4 concelleiros. Retrocede Somos Cambados a formación de Tino Cordal. De feito, o actual concelleiro Xurxo Charlín non vai sentar nese pleno cambadés porque ía de número 3. O BNG mantén tamén o resultado de hai 4 anos con 2 concelleiros e tamén resiste José Ramón Abal con 813 papeletas, un único representante. Tiña tamén un concelleiro no 2019, daquela acariñar as 700 papeletas. Mellorou resultados José Ramón Abal, pero mantén unha única acta, así que, bueno, en principio supoño que satisfacción no Partido Popular, tamén no Partido Socialista por aguantar con eses 4 concelleiros. E agora supoño que tempo para as negociacións, non? Porque cando menos a suma de Partido Popular e Cambados pode, Sabela Fole máis José Ramón Abal, daría para crear un bipartito que afastaría do poder a socialistas e Somos. Agora, a partir de mañá ou se cadra xa nestes mesmos momentos toca negociar, non? Nestes mesmos momentos non creo, non? Pero sí que a partir de mañá toca negociar. Sabela Fole colleu o testemunho de Luis Aragunde, mellorou os datos do Partido Popular, incrementa un concelleiro, con 8 concelleiros aún da maioría absoluta, pero, bueno, é certo que eu pensaba que nese último reconto Sabela Fole acadaría os 9, pero é un magnífico resultado para o Partido Popular de Cambados, un magnífico resultado para Sabela. E, dende logo, pois, a ver que acontece no goberno de Cambados. A partir de mañá, pois, saberemos como poden quedar esas alianzas para configurar un novo goberno en Cambados. Tamén negociacións pola outra banda, sí. Modesto. Felicitar, efectivamente, desde logo o Partido Popular polo resultado que sacou, pero cabe a posibilidade de que haxe un goberno progresista, dependerá dos representantes aí, se entenden e se son capaces de ter un proxecto común para o Concello, para a xestión do Concello, que en definitiva a tarea que teñen por diante. Bueno, pois de Cambados collemos rumbo agora ata a illa de Arousa. Antes de escoitar a primeira reacción de Matías Cañón, imos ver como queda o pleno da única localidade insular que temos en Galicia. Van ver vostedes de contado eses datos aí na súa pantalla de como queda ese pleno insular. Partido Popular, primeira forza, o Partido Socialista que retrocede caendo ata os 3 concelleiros e
pechando esa corporación está o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista pois perde a metade dos concelleiros que tiña ata o momento, tiña 6, vai quedar con 3, o Partido Popular tiña 4 e mellora resultados, queda con 5, e por último o Bloque, que triplica o número de concelleiros, tiña 1 e agora co novo candidato, con Manuel Suárez á fronte, vai sentar nese pleno a 3 representantes. Pois, con estes datos, imos ver as primeiras reaccións na sede do candidato Matías Cañón e tamén as súas primeiras valoracións. Estamos contentos co resultado, pero a vez un pouco decepcionados porque nós o que buscábamos era a maioría absoluta e quedámonos ás portas. Creo que o meu equipo pois somos o que o pueblo eligeu realmente, non? Para gobernar depositou a súa confianza en nós, foi un ataque personal. As muestras de cariño por parte dos veciños recibidas por min e polo noso equipo sempre nos respaldaron e nos animaron a seguir. O pueblo eligeunos a nós. Pois aí estaban a ver esas primeiras reaccións, esa ledicia aí na sede do Partido Popular, na sede de Matías Cañón. De contado, imos continuar repasando máis datos. Marchamos agora ata a provincia da Coruña, porque temos pendente tamén actualizar os resultados no concello de Porto do Son. A ver se os podemos ver decontados, senón pois seguimos avanzando neste contraste. Estamos pendentes do Concello de Porto do Son, tamén temos aí está o Concello de Porto do Son, 100% escrutado, maioría absoluta pro Partido Popular, así que con 4 concelleiros tamén mellora resultados o Bloque Nacionalista Galego e completa ese pleno o Partido Socialista, que pasa a ter 2. Os socialistas perden un concelleiro, tiñan 3 e van quedar con 2. Melloran datos no Bloque Nacionalista Galego, que pasa a ser segunda forza, tiñan 3 e agora teñen 4, e o Partido Popular, Luís Oujo, pois mantén os resultados que xa tiña colleitados no 2019, ademais prácticamente polo mesmo número de votos. Hai unha diferencia de apenas 50 votos entre o 2019 e 2023, perdeu apenas 50 votos Luís Oujo, que é alcalde dende o ano 2011 deste concello, do Concello de Porto do Son, no 2015 e no 2019 con maioría absoluta, tal como acontece agora neste 2023, que tamén vai a pola maioría absoluta con eses 7 concelleiros que xa están a ver aí na súa pantalla. Bueno, pois, tampouco houve sorpresa en Porto do Son, Marta, e confirmamos, neste caso, a terceira maioría absoluta para Luís Oujo. Unha boa noticia, enhoraboa a Luís e a todo o seu equipo. Isto constata que hai concellos que non teñen desgaste a pesares de levar pois varios mandatos gobernando, e hai outros que sí teñen desgaste. Neste caso, Luís non só segue respaldando, senón que segue mantendo esa maioría absoluta. Moi boa noticia, moi bo traballo do equipo e, dende logo, felicidades a Luís porque vai seguir con esa maioría gobernando. Bueno, pois, maioría absoluta pro Partido Popular en Porto do Son, tamén maioría absoluta pro Partido Popular no Concello de Sanxenxo. Pois aí ven eses datos. Telmo Martín consegue eses 10 concelleiros, son os mesmos que xa tiña na actualidade o Partido Popular, así que queda con eses 10 representantes. No caso do Partido Socialista, tamén 4 concelleiros, son tiña 3 no ano 2019, 3 concelleiros tiña o Partido Socialista,
Socialista mellora os resultados e pasa a ter 4, e o BNG pois mantén o número de representantes que xa viña colleitando no 2019, eses 3 edís que van sentar aí no pleno de Sanxenxo. Non consegue representación no Concello de Sanxenxo a candidatura de Podemos, así que simplifícase o pleno sanxenxino, que no 2019 tiña sentadas ata 5 formacións, a integración por unha banda de Sal no Partido Popular neste 2023, tamén a desaparición de Ciudadanos e a mala sorte que tivo neste caso Podemos, que non conseguiu entrar no pleno de Sanxenxo. Sí, Manuel. Simplemente xa me empezan a bailar os números, ¿no? Depois de tantas horas, pero penso recordar que o BNG en Sanxenxo tiña 2. Perdón, sí, efectivamente tiña 2 concelleiros o BNG en Sanxenxo, moi ben apuntado aí o dato, 2 concelleiros tiña o BNG en Sanxenxo, pasa a ter 3, efectivamente, polo tanto, pois melloran datos tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, incrementando nos 2 casos un representante en cada unha destas formacións. Sí, Modesto. Aproveito para felicitar a candidata do Partido Socialista porque fixo un bo traballo, porque non é nada fácil, porque Telmo pois é un candidato. Telmo é moito Telmo, que queres decir é que Telmo é moito Telmo, que mantén esa maioría absoluta, que ten moito mérito Telmo, moito mérito o Partido Popular de Sanxenxo, e dende logo Telmo. Bueno, Telmo, o Partido Popular de Sanxenxo, que non hai que quitar mérito a ninguén, non? E dende logo el o ten, o que está facendo no Concello de Sanxenxo tamén é moi importante. Non entremos en máis debates, se sente respaldado dende logo pola ciudadanía de Sanxenxo. O que sí que non se notou foi esa integración da candidatura de Sal na lista do Partido Popular, non? No 2019 penso que tiñan un concelleiro. Un concelleiro tiña no 2019. Un concelleiro, entón agora integrados na lista do Partido Popular non se notou esa absorción por parte do Partido Popular, pero tamén era doado, non? Superar ese resultado neste momento. Dende logo penso que non hai discusión sobre o magnífico resultado de Telmo, e dende logo con ese dato me vou a quedar. Bueno, pois case son as 12 menos 10 minutos da noite. Neste punto imos ir ata a cidade de Vilagarcía. Antes de nada, aí lembramos, o Partido Popular pasa a ser a primeira forza e o Partido Socialista retrocede, quedando con 9 concelleiros. A sorpresa da noite, sen dúbida, esa candidatura liderada por Ana Granja, que consegue eses 9 concelleiros, pasando a ser a primeira forza. Retrocede, como lles estamos contando, o Partido Socialista. O actual alcalde Alberto Varela perde apoios, pasa de 12 ata 9 concelleiros, o que implica, por exemplo, que Alba Briones, actual concelleira do goberno local, tamén José María González Araujo, van quedar fora do consistorio. A lista complétase con eses 9 concelleiros que están a ver aí na súa pantalla. O número 9 da candidatura dos socialistas, Modesto, Álvaro Carou, actual concelleiro de Turismo, que si consegue esa representación, consegue sentar nese pleno de Rabella. É unha pena porque Alba é unha magnífica concelleira, pero a ver, eu desde aquí quero aproveitar para animar os compañeiros do goberno de Villagarcía e o Partido Socialista de Villagarcía, porque levan feito un bo traballo, pero os resultados non sempre acompañan os esperados. Pois ten unha maioría que lle permite seguir gobernando, que ten que negociar co BNG, pero nada máis. A partir de aí temos aí cousas do directo, que se eso é decir. A partir de aí sacar 9 concelleiros despois de 2 legislaturas gobernando, pois hai desgaste, habrá desgaste, pero máis desgaste hai non gobernando. Pois
tamén bons resultados como estábamos vendo aí na pantalla para o Bloque Nacionalista Galego, que consegue duplicar neste caso o número de concelleiros que van sentar aí en Rabella, 2 edís para o Bloque, tiña un, así que tamén supoño que Ledicia no BNG, non? Espaldarazo a seguir traballando. Bueno, pois neste punto, unha vez que xa temos ben clariño como é o novo mapa político do Concello de Vilagarcía, marchamos de novo ata Pontecesures. Imos refrescar os datos, aínda que non teñamos tres problemas, porque todos os concellos de Canal Rías Baixas están pasando aí por baixo pola súa pantalla para que teñan todo ben clariño, pero agora imos facer parada no Concello de Pontecesures, a ver se podemos ver eses datos. Xa 100% escrutado, o Partido Popular queda a un concelleiro da maioría absoluta, o BNG mellora os seus resultados, tiña 2 concelleiros e agora vai ter 4, e quen retrocede é o Partido Socialista, que tiña 3 e agora vai sentar tan só 2 concelleiros no pleno. O Partido Popular mellora resultados porque no 2019 conseguirá 4 representantes e agora suma un máis. Neste caso, pois, tampouco acadou representación a outra formación que concorría neste 28M no Concello de Pontecesures, a formación Vox, que polo que vexo nos escasos concellos que se presenta aquí nos concellos de Canal Rías Baixas, pois non conseguiu representación en ningún. E, pois nada, no caso de Pontecesures, pois toda apunta a que Maite Tocino, que xa formará parte dos executivos de Cecilia Tarela no seu día, pois será en principio a próxima alcaldesa de Pontecesures. E de Pontecesures imos de contado ata Catoira, que como xa lles vimos contando neste contraste, é un dos puntos quentes nesta noite. En Catoira 100% escrutado, temos aí a maioría absoluta pro Bloque Nacionalista Galego. Xoán Castaño consegue sacar proveito logo destes intensos e insólitos, podemos dicir, 4 anos que deixamos atrás. Maioría absoluta pro Bloque Nacionalista Galego en Catoira. O Bloque tiña ata o momento 3 concelleiros, polo tanto duplica o número de representantes. Xoán Castaño, que xa fora alcalde entre o ano 2019 e 2020, tan só un ano recupera de novo o bastón de mando. O Partido Popular, que tiña 3 concelleiros, pois mantén o número de representantes e incrementa lixeiramente o número de votos. No 2019 fixérase con 531 papeletas, agora 2023 660, e o gran castigado da noite, podemos dicir, o gran derrotado neste caso da noite, o veterano e histórico rexedor de Catoira, Alberto García, alcalde entre os anos 1989 e 2019, sempre con maioría absoluta ata o ano 2019. Logo dese intervalo dun ano no que estivo gobernando o que vai ser o vindeiro alcalde de Catoira, Xoán Castaño, Alberto García recuperaba o bastón de mando no 2020 ata este momento. Vemos que gran vencedor da noite, Bloque Nacionalista Galego, maioría absoluta para Xoán Castaño. Manuel. É evidente que teño unha gran alegría, pero xa non só dende o punto de vista orgánico, sino incluso persoal, non? Dicir, constame o intensa que estaba sendo a campaña, o nivel de desgaste incluso físico, e realmente creo que é un premio moi merecido. Sí, Modesta, diante. Sí, eu quero aproveitar para felicitar ao coordinador do BNG e a Xoán Manuel Castaño, porque o resultado, francamente, é un resultado moi bo. E ao Partido Socialista de Catoira, pois, en fin, que hai que empezar de novo, mirar para o futuro e poñerse a traballar con... Porque, de feito, eu creo que é un castigo a Alberto, non ao PSOE. Personalmente, penso que é.
Bueno, pois xa están a ver maioría absoluta pro Bloque Nacionalista no Concello de Catoira logo deste intenso mandato que deixamos as nosas costas, do que ademais, pois aquí en Canal Rías Baixas, como sempre, estivimos aí dando conta de todo o que pasaba nesa localidade. Dende logo pasou, podemos dicir, de todo un pouco. Finalmente gaña esta batalla polo poder no Concello de Catoira o Bloque Nacionalista Galego, gaña Xoán Castaño, 6 concelleiros ten, polo tanto, o Bloque en Catoira. Agora creo que estamos xa en disposición de conectar en directo coa candidata do Partido Popular no Concello de Cambados, que se mantén o PP como primeira forza. Non sei se xa nos escoita Sabela Fole. Moi boa noite, Sabela. Boa noite, Dani. Bueno, Sabela, o primeiro, antes de nada, parabéns por eses 8 concelleiros que suma o Partido Popular en Cambados. A primeira valoración, a primeira reacción dende aí, dende a sede dos populares. Pois estamos encantados, contentísimos, temos o respaldo da maioría dos veciños, hemos subido en concelleiros, temos un concelleiro máis, de feito, e bueno, non podemos pedir máis, non acadamos esa ansiada maioría absoluta, pero os resultados son moi bons. O Cambados quere o Partido Popular e aquí estamos. Bueno, pois logo desa intensa campaña tamén que se viviu no Concello de Cambados, que sabor de boca vos deixa aí no Partido Popular esta campaña? Porque hubo de todo un pouco nestes últimos días en concreto. Pois mira, todo positivo. Ao final hai que deixar as guerras persoais dun lado, traballamos moitísimo, que é o que tiñamos que facer, o equipo non pudo dar máis, xa te digo, non queremos mirar nin darlle importancia a esas cousas que saíron aí, senón valorar o traballo feito e os froitos que hoxe podemos recoller. Que salientarías destes 15 días de campaña electoral? Como credes que foi o segredo do Partido Popular para conseguir mellorar eses resultados, para cadar ese 8º concelleiro e quedar a tan só un desa maioría absoluta, Sabela? Pois traballo e máis traballo, porta a porta, falar con cada veciño, con cada asociación, con todas as persoas que conforman Cambados, non? Ese creo que ao final é o segredo, escoitar os veciños. Bueno, é moi probable que os cambadeses, cambadesas que nos están a escoitar queden esta noite coa incógnita de quen vai ser o alcalde ou a alcaldesa de Cambados, porque xa estábamos comentando aquí no faladoiro que temos en Canal Rías Baixas. A partir de mañá toca sentar a negociar. Xa sei que é moi cedo para facerche esta pregunta, Sabela Fole, pero obrigada a estas alturas da noite, xa con resultados definitivos no Concello de Cambados. Supoño que dende o Partido Popular abres agora unha primeira vía de negociación con Cambados Pode, con José Ramón Abal. Abrimos unha vía de negociación con calquera dos partidos que hai, tamén podese dar o escenario de que sexamos un goberno en minoría. Bueno, hai que sentarse a falar e nós non desdeñamos calquera opción política para facelo. Bueno, pois Sabela Fole, candidata do Partido Popular no Concello de Cambados, parabéns de novo e grazas por conectar connosco con Canal Rías Baixas en directo neste Contrastes da Noite Decisiva. Gracias a vos, Dani, boa noite. Bueno, pois aí temos a Sabela Fole, candidata do PP. Felicidade víase nos rostros dos populares. Marta, felicidade aí na sede dos populares en Cambados. Felicidade porque froito de moitos días de traballo, de moito tempo loitando por conseguir este resultado, e dende logo Sabela Fole moi boa candidata. Sabela Fole será moi boa alcaldesa de Cambados. Noraboa a ela e noraboa ao equipo tamén de Cambados. Bueno, veremos se é alcaldesa de Cambados ou non. Esas negociacións, Modesto di que tamén hai que negociar pola esquerda. Como se presentan esas negociacións en Cambados, Modesto? Non sei, esa cousa dos que están ali, dos representantes do municipio, pero eu creo que é moi prematuro. Seguramente faría unha boa alcaldesa. Desde logo Samuel xa demostrou ao largo deste ano que fai un magnífico alcalde, pero bueno, seguro que a candidata do PP tamén o será, pero terán que ver se son capaces primeiro de poñerse de acordo para gobernar. A parte que nos toca, nos, se de algo podemos presumir, penso que de ser claros, e deixamos claro en todo momento que ata onde de nós dependa non habería un goberno do PP en Cambados. E o estivemos cumplindo, incluso cando non chegamos nas negociacións a un acordo para formar parte do goberno.
O que espero, porque a opción alternativa sería un cuatripartito, o que espero que non se comece como se empezou hai 8 anos, no? Que no que a Forza Bisagra comezou plantexando teño que ser eu o alcalde, no? Parece un pouco chiste aquel de empezar na peixería por canto me sacas por sacarche isto de diante, canto me das por sacarche isto de diante, no? En fin, ábrese un panorama complexo, sin duda. Normalmente o alcalde é o que ten máis representación, pero hai que falar de todo, non hai por que empezar por eso, de novo. Bueno, pois a pregunta, unha das primeiras preguntas que lanzábamos a iso das 8 da tarde era se Sabela ou Samuel, pois é unha das preguntas que nesta noite decisiva todavía non vai ter resposta, porque agora o que toca é negociar e artellar aí algún tipo de acordo que permita darlle un goberno ao Concello de Cambados. Agora neste punto, cando son as 12 da noite e 2 minutos, imos ir ata o Concello de Ribeira. Ali diría eu dous gañadores. Por unha banda, o Partido Popular, que mellora os seus datos, ten agora mesmo xa co 100% escrutado 10 concelleiros, e tamén boas novas pro Bloque Nacionalista Galego, que pois incrementa notablemente a súa representación. Tiña 2 concelleiros e están a ver, ten 5 representantes o bloque, agora liderado por Luís Pérez Barral, pasa de ser a cuarta forza en Ribeira a liderar a oposición o bloque nesta localidade. Quen retrocede é o PBBI, o partido encabezado por Vicente Mariño, unha formación nacida de críticos do Partido Popular. De feito, o seu alcaldable foi concelleiro no goberno local de Manuel Ruiz ata o ano 2015, e tamén retroceso para o Partido Socialista. Tiña 2 representantes no pleno ribeirense, agora nese consistorio só vai sentar Francisco Suárez Puerta, o número 1 da candidatura socialista. Manuel Ruiz, como lles estou a comentar, mellora eses resultados. Tiña 9 concelleiros, incrementa nunha acta a súa presenza nese pleno, e alcalde dende o ano 2011, só no primeiro mandato con maioría absoluta, e desta volta a un concelleiro da maioría absoluta. Así que, bueno, vos datos para o Partido Popular, pero casi que vou comezar polo bloque, porque é sen dúbida a suba máis destacada da noite en Ribeira, non, Manuel? O que xa esteve expresando, non? É dicir, o traballo serio e constante do equipo, neste caso liderado por Luís, pois vai dando os seus froitos, non? Pouco máis que engadir ese respecto. Pois eu se quería engadir a miña enhoraboa a Manolo Ruiz. Ademais, fomos compañeiros no Parlamento de Galicia, unha gran persoa, foi un gran alcalde, seguirá sendo un gran alcalde, e a pesares das dificultades que se atopou polo camiño, aí o temos incrementando un concelleiro e chegando aos 10, ao borde da maioría absoluta. Noraboa Manolo, noraboa a todo o equipo de Ribeira. Bueno, pois de Ribeira facemos o camiño agora ata a cidade de Pontevedra. Imos recordar como queda o pleno desta cidade. Van o ver decontado aí na súa pantalla, 100% escrutado, e pasa a ser primeira forza na boa vila o Partido Popular, que incrementa a súa presenza en 2 concelleiros. Tiña 9 e aí están a ver, queda con 11. 2 perde pola contra o Bloque Nacionalista Galego, tiña 11, era a forza máis votada no 2019, tamén no 2015 en Pontevedra, e agora convértese na segunda forza con 9 concelleiros, e completa ese pleno o Partido Socialista de Iván Puentes, que mellora resultados, acadando un concelleiro máis, chegando aos 5 edís. Miguel Anxo Fernández Lores, con total probabilidade, será de novo alcalde da cidade de Pontevedra. O nacionalista é o rexedor desta cidade dende o ano 1999, leva 24 anos como alcalde da Boa Vila, e desta volta pois continuará por un mandato máis, que xa é o 7º para o actual alcalde de Pontevedra. Pois imos escoitar en primeiro lugar o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Miguel Anxo Fernández Lores, na súa primeira reacción logo de coñecer estes resultados.
entendo que a ciudadanía de Pontevedra quere que siga de alcalde. Teño que decir que efectivamente os resultados mándanme un recado, un aviso, que queren que o faga moito mellor. É obvio que a lectura pode ir por aí e eu tomo nota, quero dicir que tomo nota e polo tanto que estean tranquilos os ciudadanos de Pontevedra, que vou a hacer caso da súa recomendación. De largo, el partido más votado, y nos hemos quedado a menos de 100 votos de conseguir el concejal número 12. Pero estamos realmente encantados. Creemos que en este momento los pontevedreses han depositado su confianza en el proyecto del Partido Popular, un proyecto joven, un proyecto con ganas, un proyecto ilusionante y, sobre todo, un proyecto de futuro. Pois reaccións de Lores, reaccións de Rafa Domínguez e análise aquí no Contrastes, cando que irades? O discurso de Lores é un discurso sensato, non? O discurso de me deron un recado, perdín 2 concelleiros que, por certo, foron a parar ao Partido Popular, e, dende logo, a alegría na sede do Partido Popular é entendible, porque os resultados son moi bons, aínda que, bueno, pois non se vai a cadar gobernar a cidade de Pontevedra, porque, lóxicamente, o PSOE e o BNG imagino que gobernarán. De todas formas, hai que ter en conta que o novo candidato do Partido Socialista non ten esa tan boa sintonía co alcalde de Pontevedra como a que tiña o anterior candidato, pero bueno, esos son cuestións, digo polos resultados, porque o Partido Socialista en este sentido tamén ten que analizar os resultados, pero dende logo non se preocupen que iso cuestión súa. O que nos analizamos é ese gran resultado de Rafa Domínguez e do Partido Popular no Concello de Pontevedra. Tamén ese mellor resultado, si Manuel, imos agora co resultado do PSOE. Antes Manuel, veña. Lóxicamente, a función do PP é intentar meter cuña e intentar separar, non, a coalición de goberno, pero ten 4 anos para prepararse máis e non confundir un parque na natureza con parque natural, para entender que a compostaxe é unha obriga europea, que non se desmonta cun pico e todas estas cousas. Sí, adiante, Modesto. Rafa Domínguez, que era a segunda vez que se presentaba? Sí, Rafa Domínguez, sí, é a segunda vez que concorre a selección, sí. Sí, seguramente nas próximas eleccións tamén saca un resultado moi bo, pero que da igual na oposición. Quero dicir que o Partido Popular ganou as eleccións en Coruña, en Lugo, en Pontevedra, pero non vai gobernar en ningún sitio, en Santiago. Non vai gobernar en ningún sitio porque hai unha maioría da población que está estruturada desa maneira, se reparte entre máis forzas políticas que representan unha ciudadanía que ten outra alternativa política. Por lo tanto, en Pontevedra... Eu estou contenta por ti, porque estes contento por os resultados do Partido Socialista e polos resultados do Partido Popular, porque parece que estás dicindo eso. Non, perdimos, pero o sinto por vos, non vades a gobernar. Non perdimos. Mira, o alcalde de Lugo vai a ser unha alcaldesa que é a candidata do Partido Socialista. A alcaldesa da Coruña do Partido Socialista vai seguir sendo a mesma, Inés Rey. E o alcalde de Santiago pois terán que negocialo, pois quen será. E o alcalde de Pontevedra parece ser que vai a ser Lores, como era hasta ahora. Non vai ser Rafa Domínguez, vai a ser Lores. E o Partido Socialista pois subiu en representación e eu creo que vai participar moi activamente na gobernación de Pontevedra, que é o que esperan. Eu creo que é o normal que ocurre eso. Pois estás contento, noraboa. Pois para estar contento tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, porque en ambos os dous casos mellores resultados. Tamén supoño que satisfacción no partido, no Bloque Nacionalista Galego, aínda que en retroceso mantén o bastón de mando do que é a referencia pro bloque en toda Galicia, como é a cidade de Pontevedra, non, Manuel? Tamén te son sincero, estou contento donde foron as cousas ben. Donde foron peor, pois non estou contento, podría estar máis contento. Sí, adiante, Manuel. E supoño que tamén só falas donde che foi ben, podías falar donde che foi mal. Veña, deixamos que interveña Manuel. Sí, de tomar recado, pois xa se ten feito no pasado e, lóxicamente, efectivamente, non se chega a sobrepasar as 2 décadas nun goberno dunha cidade
pois da mesma cidade da Praza de Touros, das postas do Largo do Casino, non se chega a ter a man esquerda. Entón, aí sen manexar a sensatez. E deso, pois, o equipo de Lores sabe. Bueno, pois son as 12:11 da noite. Imos ter aínda moito tempo para seguir analizando aquí en Canal Rías Baixas os resultados desta noite decisiva, pero chegado este punto da noite, case que imos despedir aos nosos convidados para que poidan xa descansar e tamén analizar en maior detemento todos estes datos nas sedes dos seus respectivos partidos. Marta Rodríguez Arias, Partido Popular; Manuel Domínguez, Bloque Nacionalista Galego; e Modesto Pose, do Partido Socialista. Moitísimas grazas por estar esta noite aquí connosco en Canal Rías Baixas, nesta noite de alegrías, tristezas, bueno, dependendo do Concello. Agora, o que dicíamos antes, non toca analizar, toca tamén negociar, así que temos aínda moito por diante ata que se constitúan as novas corporacións. Pois nada, graciñas aos tres por participar esta noite aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes. Facemos agora un alto no camiño e despois aínda continuamos porque temos moitas reaccións que escoitar, moitos candidatos aos que poñerlle voz nesta noite decisiva e tamén algunha que outra conexión en directo que temos por aí pendentes. Estamos de volta agora mesmiño.
Pois nada, aquí continuamos en Canal Rías Baixas, estamos en directo tamén na nosa canle de YouTube e tamén poden seguir toda esta información que lles estamos contando a través de canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Continuamos repasando como queda o novo mapa político das nosas comarcas, pero antes a noticia que salta na Deputación de Pontevedra. A esta hora da noite podemos confirmar que o PP recupera a Deputación que estivo en mans da esquerda nos últimos 8 anos. A presidenta actual é a socialista Carmela Silva, que é concelleira na cidade de Vigo. O vicepresidente era o nacionalista César Mosquera. Pois ben, a esta hora da noite, ás 12:24 minutos, xa podemos confirmar que o Partido Popular recupera a Deputación de Pontevedra con maioría absoluta. Tamén, falando de maiorías absolutas, temos a vista posta no Concello de Poio, porque ali tamén hai boas novas pro Partido Popular de Ángel Moldes. Van ver decontado o novo os resultados desta noite. O Partido Popular faise no Concello de Poio con 10 concelleiros fronte aos 8 que tiña ata o momento. O Partido Socialista mellora os seus datos, pasa de 3 a 4, e quen retrocede e moito é o Bloque Nacionalista Galego, tiña 5 concelleiros e finalmente vai quedar con 3. O Concello de Poio estaba gobernado dende o ano 1995 polo nacionalista Luciano Sobral. Logo de 28 anos, Sobral renunciaba a continuar á fronte da candidatura nacionalista, algo que, como están a ver en pantalla, pois lle pasa factura o Bloque, que cae ata os 3 concelleiros. A renovación nas listas do Bloque non convenceu os veciños e veciñas desta localidade. Marga Caldas colleita tan só 3 representantes pro Bloque en Poio, así que histórica maioría absoluta, podemos decir, do Partido Popular nesta localidade. Pois precisamente neste momento da noite imos escoitar as primeiras valoracións do candidato do Partido Popular. Un día de felicidade para toda a familia do Partido Popular de Poio. Primeiro quería agradecer a todas aquelas persoas que nos apoyaron, que nos votaron, e tamén acordarme desas persoas que durante moitos anos nos apoyaron nos momentos máis difíciles e que hoxe logramos pois ese éxito que tanto buscamos, que era lograr esa maioría suficiente para gobernar o noso concello. A nosa intención é gobernar para todos, agradecer a aqueles que nos votaron, pero tamén mandar un mensaxe para aquelas persoas que non nos votaron. A nosa intención é traballar con diálogo e o que pretendemos é mellorar o noso concello. Bueno, pois maioría absoluta pro PP no Concello de Poio, maioría absoluta, pero neste caso pro Partido Socialista no Concello de Meis. Imos ver decontado eses resultados nesta localidade onde o Partido Socialista logra esa primeira maioría absoluta para Marta Giraldez, maioría absoluta con 6 concelleiros. O Partido Popular cae ata os 4 edís. Marta Lucio non conseguiu conquistar os meisinos e meisinas, e o Bloque Nacionalista Galego mantén o concelleiro que tiña ata o momento, así que maioría absoluta para Marta Giraldez, alcaldesa dende o ano 2019, abogada, xa foi candidata tamén no 2007, 2011 e 2015. E agora no 2023, con maioría absoluta, esta é a súa primeira reacción. Foi unha valoración polos veciños e veciñas de Meis o traballo feito durante os 4 anos, o esforzo que fixemos o grupo de goberno en minoría, que en moitos momentos incluso nos sentimos sós, e tamén creo que foi o traballo feito durante esta campaña a un equipo que eu sempre dixen que era moito mellor que os demais equipos que se presentaban. En todo caso, que se penalizou é a mala campaña electoral que fixo a oposición, en este caso o Partido Popular, centrando a campaña, ademais, con mentiras, en insultos, e iso nunca se recoñece polos veciños.
Bueno, pois aí estaban as primeiras palabras da alcaldesa de Meis, candidata polo Partido Socialista, que, como lles estamos contando, ven de conquistar a súa primeira maioría absoluta nesta localidade, no concello de Meis. Agora refrescamos os datos na illa de Arousa, onde o Partido Popular se sitúa como primeira forza no municipio insular. Os populares tiñan 4 concelleiros, agora van quedar con 5. Desplome do Partido Socialista, de 6 pasa a 3 e mellora os datos o Bloque Nacionalista Galego, triplica os representantes que tiña no 2019, daquela unha única acta, agora pasa a ter 3. En principio todo apunta a que o bastón de mando vai parar para Luis Arosa de chegar a acordo o Bloque co Partido Socialista. Arosa leva xa 2 mandatos acompañando o actual alcalde Carlos Iglesias, que, como saben, é rexedor do municipio dende o ano 2015. A particularidade que podemos atopar na illa de Arousa é a situación na que vai quedar o Partido Popular, que, como ven aí na pantalla, ten 5 concelleiros, pero realmente sobre o pleno poderíamos dicir que vai ter só 4, á espera da decisión que tomen os candidatos que acompañan a Matías Cañón nesa lista. Matías Cañón, como xa tamén lles vimos contando aquí durante esta semana en Canal Rías Baixas, non vai formar parte do Grupo Popular, senón que directamente, así o anunciou xa o Partido Popular a nivel provincial, vai pasar ao grupo de non adscritos. Está por ver agora que vai pasar con eses outros 4 concelleiros que conseguiu o Partido Popular. A oferta que facía nas últimas horas o líder dos populares galegos, Alfonso Rueda, era que eles sí tiñan todo o dereito do mundo a formar parte dese Grupo Popular. Veremos se finalmente eses 4 concelleiros que ten o PP, sen contar a Matías Cañón, pois son máis fiéis ás siglas do partido ou o que polo de agora segue sendo o seu líder. No caso do BNG, como están a ver aí, 3 concelleiros, tiña un único edil ata o momento, 3 concelleiros liderados neste caso por Manuel Suárez, que se estreaba neste 2023 como candidato. Pois este é o resumo do que vai pasar, ou do que pasou, mellor dito, na illa de Arousa nesta noite decisiva. Agora escoitamos o candidato do Partido Socialista. Nada, non é o resultado que o Partido Socialista esperaba, pero bueno, as forzas maioritarias son de esquerdas, nada, intentaremos chegar a patos co Bloque Nacionalista Galego. Somos a forza máis votada das 3 forzas, somos a segunda forza máis votada. Lógicamente debería de ser así. Bueno, pois aí están as primeiras palabras de Luis Arosa, o candidato do Partido Socialista na illa de Arousa. Agora, se les parece, marchamos ata o concello de Noia para repasar como queda o pleno desa localidade. É unha localidade que está gobernada nestes momentos polo Partido Popular, nun goberno en coalición cos noieses independentes agrupados. O Partido Popular, pois, mantén o número de concelleiros que acadaba hai agora 4 anos, 7 edís ten o PP, que son os mesmos que tiña no 2019. Ademais, prácticamente, pois repite o mesmo número de votos, acadou 3.026 papeletas no 2019, 2.991. Empeoran os datos os socialistas de Noia, malia ese cambio de candidato. Apostaban os socialistas nesta localidade por Francisco Pérez, un home moi coñecido neste municipio, empresario e ademais amplamente popular por ser o expresidente de Noia Histórica. No caso do Noia, os noieses independentes agrupados, pois, bueno, manteñen os resultados que xa tiñan, pero neste caso pasan de cuarta a terceira forza, e no camiño contrario a Marea Cidadá, que pasa de ser a terceira á cuarta forza.
mantendo, iso sí, os dous concelleiros, neste caso liderados por Manolo Seijas. Quen mellora os resultados é o partido de Ricardo Suárez, o Bloque Nacionalista Galego, que no 2019 acadaba un único concelleiro e agora no 2023 pois consegue 2 representantes. Pois agora escoitamos a valoración do candidato popular, actual alcalde Santiago Freire. Somos a forza máis votada, con unha amplia diferencia con respecto á segunda forza. O reparto de forzas entre as outras 4 formacións pois provoca que non fósemos capaces de chegar ao octavo concelleiro. Pero bueno, ábrese unha nova etapa. É evidente que ao longo destes anos se fixo un traballo, unha xestión e unha serie de logros e inversións que están aí. Entendemos que eso é o que tamén nos confire ese respaldo mayoritario por parte dos veciños. De noia, a nosa seguinte parada é a cidade de Vilagarcía. Ali unha das grandes protagonistas desta noite é Ana Granja, candidata do Partido Popular, que consegue para os seus a primeira posición no pleno de Rabella. O PP convértese na cidade de Vilagarcía na forza máis votada, con eses 9 concelleiros. Baixa de 12 a 9 o Partido Socialista de Alberto Varela. O Bloque Nacionalista Galego mellora resultados, acadando os 2 representantes, e Esquerda Unida pois sobrevive cunha única acta que vai para Juan Fajardo, así que todo apunta a que o Partido Socialista vai continuar no poder, pero desta volta volve o escenario que tivemos entre o 2015 e o 2019, cando Alberto Varela gobernaba cun executivo en minoría, gozou entre o 19 e o 23 desa maioría absoluta que agora perde, así que todo apunta a que ou ben consegue artellar algún tipo de coalición ou non lle quedará outra que gobernar en minoría. Agora, se lles parece, imos coa valoración, como lles dicía, dunha das grandes protagonistas desta noite na cidade de Vilagarcía, a candidata do Partido Popular, que conseguiu pois recuperar eses resultados logo deses malos datos de hai 4 anos, onde os populares caían ata os 5 concelleiros, pois agora recuperan e moito o terreo perdido, converténdose na primeira forza da cidade. Ya sabemos que somos los más votados en Vilagarcía y bueno, pues muy bueno, desde luego buenísimo. Hombre, esto es un empujón y además demuestra que estuvimos trabajando, que parecía que no estábamos, pero sí estábamos, que sí que estuvimos trabajando y que supimos ver lo que la gente quería y lo que la gente estaba pidiendo a gritos, que era un cambio y que pedía otro tipo de política, que es lo que nosotros ofrecemos. Bueno, pois estaban as palabras de Ana Granja, candidata do Partido Popular, valorando eses bons resultados pros seus na cidade de Vilagarcía. Tamén bros resultados no Concello de Meaño para Carlos Vieitez, o candidato agora de Veciños de Meaño, que consegue pros seus a súa primeira maioría absoluta. Imos ver de contado os datos desta localidade. 8 concelleiros para Carlos Vieitez, para o seu proxecto Veciños de Meaño. Meaño independente perde 2 representantes, queda con 3. O Partido Popular, agora con Suso Sueiro, consegue sobrevivir cunha única acta e completando ese pleno da localidade de Meaño o Bloque Nacionalista Galego, que non tiña representación ata o momento e que consegue unha acta neste municipio. O Partido Popular, lembrarán, era a primeira forza no Concello de Meaño no 2019, cando daquela o actual alcalde Carlos Vieitez encabezaba a súa candidatura logo da súa expulsión desta formación por parte da dirección do PP por consideralo autor de 2 infraccións moi graves, deslealdade e desobediencia, no caso aquel, lembrarán, do reparto de representantes na mancomunidade do Salnés. Pois formou este novo grupo político, Veciños de Meaño, que podemos dicir consegue unha extraordinaria maioría absoluta en Meaño para Veciños de Meaño, así que pois 8 representantes para Carlos Vieitez.
E imos agora ata o Concello de Sanxenxo. Ali tamén hai maioría absoluta, neste caso pro Partido Popular. Van ver de contado eses datos, aí están, do Concello de Sanxenxo, maioría absoluta pro Partido Popular, con 10 concelleiros, que son os mesmos que tiña ata o momento. Mellora datos o Partido Socialista de Ainhoa Fervenza, pasa de 3 a 4 representantes. Tamén mellora resultados o Bloque Nacionalista Galego, que pasa de 2 a 3 e non consegue representación a formación Podemos, encabezada neste caso por Alexandre Portela, así que podemos dicir que Telmo Martín suma e segue maioría absoluta pros populares no Concello de Sanxenxo. Bueno, pois Telmo Martín foi alcalde de Sanxenxo entre o ano 1999 e 2006 nunha primeira etapa, e agora senta na alcaldía dende o ano 2017. Creo que xa Telmo Martín nos está a escoitar en directo aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes da noite decisiva. Señor Martín, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, pois antes de nada, señor Martín, grazas por participar esta noite aquí en directo neste programa, e parabéns por eses resultados colletados pola súa formación en Sanxenxo. O primeiro, quixera preguntarlle, non? Pois unha valoración destes datos. Mantén o Partido Popular eses 10 concelleiros dos que xa viña gozando dende o ano 2019. Pois, en primeiro, moitísimas gracias por os programas. Estamos moi satisfeitos, estamos moi contentos de subir 3 puntos desde o ano 2017 e seguir mantendo estes estudios desta crise, e, por tanto, a seguir traballando por proxectos alternativos. Bueno, temos algunha dificultade para escoitalo nitidamente, así e todo, quixera tamén preguntarlle, señor Martín, por esa integración de SAL, de Sanxenxo Agrupación Liberal, na súa candidatura, que no 2019 acadaba tan só un único representante. Semella que esta integración dos dous proxectos tampouco lle supuxo medrar moito o Partido Popular en Sanxenxo. No, sí que supuso que estas mesas donde tal tiña, digamos, máis no hai as cosas que non hai de tira longa, así que subimos, en estas mesas subimos casi 10 puntos, pero outras mesas que non subimos tanto. Entonces, sí, é verdade que subimos 6 puntos desde o ano 19, creo que foi un acerto, pero tamén teño que reconocer ou dicir o peso sin analizar en profundidade que as persoas que votaban, pues, digamos, a ciudadanos mayoritariamente se fueron ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego, por lo tanto, pues, é de entender, non? Tamén eso, o sea, que había aí 1.500 votos en xogo e moita parte deste voto pues, foron para estes dos partidos, sí. Bueno, pois, señor Telmo Martín, parabéns por eses resultados. De novo, maioría absoluta pro Partido Popular en Sanxenxo. Moitísimas grazas por participar tamén esta noite en directo neste Contrastes da noite decisiva. Bueno, pois continuamos facendo percorrido pola xeografía das Rías Baixas. Marchamos agora ata a cidade de Pontevedra. Ali xa saben, forza máis votada o Partido Popular, pero non consegue os apoios da Abondo como para arrebatarlle o poder á esquerda. Aí están a ver, o Partido Popular 11 concelleiros, o Bloque Nacionalista Galego retrocede ata os 9, e quen mellora datos, ademais do PP, é o Partido Socialista, que tiña 4 representantes e agora faise cun concelleiro máis, acadando os 5, así que satisfacción, entendo, na sede dos socialistas en Pontevedra, un proxecto agora encabezado por Iván Puente, xa foi alcalde, por certo, no Concello coruñés de Fene, en a actualidade concelleiro de Desenvolvemento Sostible no goberno bipartito en Pontevedra, e precisamente imos escoitar a súa primeira reacción logo dos resultados colleitados esta noite.
un resultado que é o mellor resultado do Partido Socialista en Pontevedra desde o ano 2007, por tanto o mellor resultado do Partido Socialista en 16 anos, e que creo que hai que precisamente valoralo aínda máis nese contexto que desgraciadamente tivo o Partido Socialista no día de hoxe no conxunto do Estado, e que fai que, bueno, pues sintamos que se refrendou un xeito de entender Pontevedra, que se refrendou un modelo de cidade que nos propoñíamos nestas eleccións ao conxunto da cidadanía. Bueno, pois, neste punto, marchamos de novo ata a comarca de Muros e Noia a facer un repaso de como quedan as cousas polos concellos desta bisbarra. En primeiro lugar, comezamos polo concello de Muros. Aí xa están a ver, o Partido Popular mellora os seus datos. Tiña 4 concelleiros e agora pasa a 5, pero que mellora de forma salientable ese número de actas e o Bloque Nacionalista Galego, que duplica o número de concelleiros, pasa de 2 a 4, e o Partido Socialista pola contra retrocede, pasa de 4 a 3, desaparece da escena política lóxicamente Compromiso por Galicia, non concorrea nestas eleccións, aínda que entre o 19 e o 23 pois colleitara 3 representantes, e que chega a corporación desta localidade e Muros Centrado, unha formación encabezada por Manuel Lago, que xa foi concelleiro, neste caso do Partido Popular, entre os anos 1995 e 1999. Imos de Muros de contado ata o concello de Noia. Ali o Partido Popular pois resiste sen problemas, queda co número de concelleiros que xa tiña, 7. O Partido Socialista sí que retrocede, cae un representante, queda agora con 4. Os noieses independentes agrupados manteñen o dato que xa tiñan, 2 representantes, e tamén a Marea Cidadá, que consegue eses 2 concelleiros, e ademais pechando xa a corporación noiesa o Bloque Nacionalista Galego con Ricardo Suárez, que consigue pois duplicar o número de concelleiros. Tiña 1 e agora queda con 2. En Lousame, maioría absoluta pro Partido Popular, neste caso liderado por Teresa Villaverde, e alcaldesa deste municipio dende o ano 2012, precisamente logo da dimisión do actual alcalde de Noia, candidato popular Santiago Freire. Logo foi elixida no 2015 e no 2019 con maioría absoluta, pois tamén nesta noite decisiva a candidata popular consegue outra maioría absoluta pros populares de Lousame. O Partido Socialista pois mellora os seus datos, conseguindo un concelleiro máis. Neste caso, esta candidatura estaba liderada por Ana Domínguez, que se estreaba como candidata en Lousame polo Partido Socialista, aínda que xa fora concelleira no mandato do 2017 ou 2011, exercendo mesmo como voceira dos socialistas, e completando o pleno de Lousame o BNG, un único concelleiro, Anxo Moledo, completa polo tanto a corporación de Lousame. E agora Outes, ali unha das principais noticias da noite, que o Partido Popular recupera a súa posición como primeira forza na localidade e retrocede o partido de goberno, o Partido Compromiso Outes de Manuel González, que ata o momento, entre o 19 e o 23, ostentaba un goberno en minoría, logo de conseguir hai 4 anos rematar precisamente coas maiorías absolutas do Partido Popular, situándose hai 4 anos como primeira forza. Agora o Partido Popular non consegue esa maioría absoluta, pero si consegue desbancar os de González como primeira forza neste municipio. O resto de formacións quedan como estaban, o BNG con 2 e o Partido Socialista con un único concelleiro. E completamos o repaso por esta comarca cos datos que temos de Porto do Son. Ali tamén maioría absoluta para o Partido Popular, con Luís Oujo, alcalde dende o ano 2011. No caso do BNG melloran resultados, pasando a ter 4 concelleiros, e no caso do Partido Socialista pois perden representación, tiñan 3 representantes e agora caen ata
maioría os dous, converténdose así na terceira forza no pleno de Porto do Son. Non conseguiu representación esta noite Compromiso por Galicia, unha candidatura nova que se presentaba en Porto do Son, que non contou co respaldo dos veciños desta localidade. Así están as cousas pola comarca de Muros e Noia, pero tamén imos facer un repaso polos concellos do Barbanza. E comezamos en primeiro lugar por un dos puntos destacados da noite, o concello de Rianxo, o gran protagonista Julián Bustelo, o candidato de Rianxo en Común, que consegue situar a súa formación como a primeira na corporación, empatada iso sí co Partido Socialista e co Partido Popular. Rianxo en Común tiña ata o momento 2 representantes, pero semella que a acción de oposición foi ben xestionada por Julián Bustelo, conseguindo eses 5 concelleiros. O Partido Popular tamén mellora os resultados, con Óscar Rial agora como candidato. Tiñan 4 edís os socialistas e agora pasan a ter 5. Tamén mellora o Partido Popular, que tamén estreaba candidato, José Luis Castiñeiras. Tiñan 4 e tamén agora quedan con 5. E quen se desploma é o Bloque Nacionalista Galego, primeira forza ata o momento no concello de Rianxo, que pasa a ser a última forza con representación nesta localidade. Como están a ver aí, queda con tan só 2 concelleiros. Tiñan 6 representantes ata o momento, un dato que parece a destacar: no 2019 2.221 rianxeiros apoiaban o BNG, desta volta quedaron en 814 papeletas. En Boiro, xa lle lo estamos contando, maioría absoluta pro Partido Socialista, capitaneado por José Ramón Romero Martiño. Xa están a ver aí 9 concelleiros, mellorando eses datos de 2019, cando se convertera o Partido Socialista na segunda forza do pleno, con 5 concelleiros. Pois ben, aí están a ver eses 9 concelleiros que dan a maioría absoluta aos socialistas. Seguen caendo os populares de Boiro, agora quedan con 5 concelleiros. No 2015 tiñan 9, no 2019 tiñan 7 e agora caen ata os 5. O BNG mantense tal e como estaba, con 2 concelleiros, e Boiro Novo pois tamén mantén a representación de Dores Torrado. Desaparece do pleno boirense Iniciativa Cidadá de Boiro. O seu candidato era José Antonio García. O proxecto, lembrarán, Iniciativa Cidadá foi creado por Manuel Velo. Tampouco conseguiu representación no concello de Boiro. Esquerda Unida, unha candidatura que se presentaba por primeira vez nesta localidade. Datos da Pobra do Caramiñal, ás 12 horas e 50 minutos da madrugada. O Partido Popular recupera posicións, volve ser a primeira forza na Pobra do Caramiñal, pasa de 5 a 6 concelleiros. Baixa o partido que lidera neste momento o tripartito desta localidade. Nos Pobra, a formación do actual alcalde Xosé Lois Piñeiro, que perde 2 concelleiros, quedando con 3. O BNG mantense tal e como estaba, con esas 2 actas. E por último, o Partido Socialista de Patricia Lojo, que mantén a acta que tiña. Iso en canto aos grupos que ata o momento tiñan representación na localidade, porque chega tamén unha nova formación ao pleno da Pobra, Veciños Independentes da Pobra, unha formación que nacía pois hai pouco máis dun ano neste municipio, unha formación independente liderada por Eloi Sobrido, que xa están a ver aí na súa pantalla, conseguiu a súa acta de concelleiro. E ademais tamén estamos atentos a Ribeira. Ali o Partido Popular non só resiste, senón que tamén mellora os seus resultados, medrando nun concelleiro, acadando os 10 e quedando aún da maioría absoluta. Pero sen dúbida outro dos grandes protagonistas da noite é o nacionalista Luís Pérez Barral, que conseguiu pro Bloque 5 concelleiros, 3 máis dos que tiñan ata o momento. Pola contra, baixa o Partido Barbanza Independiente, a formación de Vicente Mariño,
Camiño, quen fora concelleiro nos gobernos de Manuel Ruiz ata o ano 2015, e tamén perde representación, perde apoios o Partido Socialista, agora liderado por Francisco Suárez Puerta, que queda cun único representante. Bueno, pois, así están as cousas tamén na comarca do Barbanza. Son as 12:52 minutos. Se lles parece, facemos de novo un alto no camiño e seguimos recompilando toda a información para que vostedes teñan nesta noite decisiva as cousas ben claras.
Aquí continuamos en directo en Canal Rías Baixas, tamén na nosa canle de YouTube e con toda a información tamén disponible en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Faltan 2 minutiños para unha da madrugada e continuamos pois facendo o repaso de todo o que deixa de sí esta cita coas urnas deste 28 de maio. Agora imos repasar os datos dos concellos da comarca do Salnés, comezando por Vilanova de Arousa, onde Gonzalo Durán anota pro PP outra maioría absoluta, neste caso facéndose finalmente con 12 concelleiros. Tiña 10 representantes Gonzalo Durán e suma 2 máis, así que non só mantén esa maioría absoluta, senón que a amplía. Ademais, o Partido Socialista retrocede, queda finalmente con 3 concelleiros, tiña 5, perde 2 representantes. Non convenceu a proposta de María José Vales como alternativa na localidade vilanovesa. María José Vales foi patroa maior desta localidade durante 8 anos, finalmente deixa pro Partido Socialista só 3 concelleiros. Consegue entrar no pleno desta corporación vilanovesa o irmán do actual alcalde José Juan Durán co seu proxecto Renova Vilanova. Como lles digo, irmán do actual alcalde, acompañou uno de feito como tenente de alcalde e concelleiro de Cultura e Infraestructuras no goberno local entre o ano 1999 e 2011. No ano 2019, logo de ser cesado como presidente de Portos de Galicia, dimitía de todos os seus cargos no Partido Popular despois de décadas nesa formación e desta volta concorría cunhas siglas novas, Renova Vilanova e o nome do seu proxecto, un único concelleiro para esta formación, aínda que presentou unha lista ben completa, de feito, co máximo legal permitido para un concello de menos de 10.000 habitantes, como é o caso, unha lista que estaba integrada por 17 candidatos máis 10 suplentes. En Sanxenxo tamén maioría absoluta e tamén pro Partido Popular. Neste caso, Telmo Martín mantén os 10 concelleiros que xa tiña ata o momento. Non se notou a integración de Sanxenxo, agrupación liberal, neste resultado pros populares. O Partido Socialista de Ainhoa Fervenza mellora, incrementa a súa representación nun concelleiro, pasa de 3 a 4 e tamén mellora resultados o Bloque Nacionalista Galego, agora liderado por Francisco Leiro, que se estreaba como candidato logo da renuncia de Sandra Fernández Agraso. En Meis tamén maioría absoluta, neste caso pro Partido Socialista, encabezado pola actual alcaldesa Marta Giraldez. Os socialistas conseguiron incrementar nun concelleiro a súa presenza no pleno, fanse con esa maioría absoluta con 6 concelleiros. Retrocede o Partido Popular de Marta Lucio, pasa a ser a segunda forza neste municipio. Marta Lucio xa é concelleira nestes momentos no Concello de Meis, de feito é a voceira do grupo municipal logo da renuncia do que fora alcalde José Luis Pérez Estévez. No caso do Bloque as cousas quedan como estaban. Xoán Manuel Vázquez conserva a súa acta de concelleiro. E as cousas quedaron así encambados: 8 concelleiros pro Partido Popular, sumando unha acta máis, 4 concelleiros pro Partido Socialista, que son os mesmos que tiña ata o momento, perde un representante. Somos cambados, a formación de Tino Cordal, e mantense o Bloque Nacionalista Galego con eses 2 concelleiros. Tamén mantén a súa acta José Ramón Abal de Cambados. Pode, neste caso, como xa estamos contando aquí no Contrastes e como xa comentamos cos nosos convidados, pois agora o que toca é negociar, toca sentarse a falar para ver como se pode artellar esa maioría e para quen vai parar finalmente ese bastón de mando, se para Popular Sabela Fole ou se para o candidato a reelección, neste caso polo Partido Socialista, Samuel Lago.
Bueno, pois sí, cando hai maioría absoluta non hai dúbidas, pero se as cousas non cadran, como é o caso de Cambados, o que hai que facer é sentar a falar e sentar a negociar a ver como se pode artellar esa maioría que dea unha estabilidade, cando menos, no pleno ou, chegado o caso, polo menos, acadar ese bastón de mando. E agora, cando comezan esas negociacións das que poden sair pactos de investidura, executivos en minoría con apoios puntuais, ou se cadra bipartitos, tripartitos ou incluso cuadripartitos, como aconteceu no seu momento en Cambados entre o ano 2015 e 2019. Así que naqueles concellos onde non haxa maioría absoluta, o máis probable é que toque negociar. Se non hai maioría absoluta, toca negociar. Calquera forza das presentes nun pleno dun concello pode optar á alcaldía. Todo depende das habilidades duns e doutros para convencer os demais partidos. As corporacións municipais, en canto estean constituídas, serán as encargadas de votar o alcalde ou alcaldesa. Quen aspire o bastón de mando ten dúas vías legais para logralo. A máis doada, se o candidato ou candidata obtén a maioría absoluta do pleno, faise coa alcaldía. É imprescindible lograr o apoio de cando menos a metade máis un dos edís da corporación para lograr a investidura por esta vía. Aquí é onde entran en xogo os pactos que permiten a varias formacións sumar esa maioría absoluta. Esa suma de forzas pode acabar outorgándolle o poder á lista máis votada ou a calquera das outras opcións. Isto último foi o que aconteceu, por exemplo, en Cambados ou en Meis no 2019. Nestes dous municipios a forza máis votada foi o PP, pero a segunda forza, o PSOE, foi a que se acabou facendo co bastón de mando. Pero como no mundo da política todo pode pasar, se as negociacións non prosperaron e a maioría absoluta non existe, a lei prevé outra posibilidade. Será proclamado alcalde ou alcaldesa a persoa que encabezase a lista máis votada o día das eleccións. Así que agás nos casos daqueles concellos onde houbo unha maioría absoluta, no resto dos municipios, para coñecer o novo mapa político definitivo, tocará agardar. As dúbidas poderían non atopar resposta ata o 17 de xuño, xornada na que se constitúen as corporacións. Iso se non hai ningún contencioso electoral, porque nese caso habería que agardar máis. Non se constituiría ata 20 días despois. Onde tamén vai haber que negociar no Concello da Illa de Arousa. Ali a noticia desta noite é que o Partido Popular pasa a ser a primeira forza. Os populares con Matías Cañón como candidato convértense, como lles digo, na forza máis votada no Concello Insular, acadando os 5 representantes. Xa saben esta particularidade que lles estamos contando nesta noite, de que o candidato número 1 desta lista non vai formar parte dese grupo, do Grupo Popular no pleno insular, por esa condena por malos tratos que data do ano 2011. No caso do Partido Socialista, pois hai un importante retroceso, perden a metade dos concelleiros que tiña, agora van quedar con 3, e pola contra, vos datos para o Bloque Nacionalista Galego, que consegue 3 concelleiros. Ata o momento tiña só un, pero con Manuel Suárez á cabeza, os nacionalistas consiguen 3 representantes no municipio da Illa de Arousa. Repasamos tamén os datos no municipio de Ribadumia. Ali o candidato David Castro, agora polo Partido Popular, consegue unha maioría absoluta, pero con 7 concelleiros. É máis pequena esta maioría da que colleitaba Castro hai agora 4 anos, cando lideraba a candidatura de Independentes por Ribadumia. Daquela, no 2019, por separado, Independentes facíase con 8 e o PP con 3. Ben, agora xuntos, no caso do Partido Popular, integrando a eses candidatos de Independentes, consegue unha maioría absoluta, pero neste caso de 7 concelleiros. Mellor a dato o Partido Socialista, liderado por Javier Mougán, consegue pros socialistas 3 concelleiros. Chega a corporación a formación Xuntos, con críticos do PP. María Álvarez vai tamén ter a súa cadeira no Salón de Plenos.
tamén mantén a súa representación Enrique Ouviña de Somos Ribadumia e completa o pleno ribadumiense o Bloque Nacionalista Galego, Vanessa Fariña, que consegue para o Bloque pois volver ao pleno de Ribadumia. Nestes momentos non tiña representación o BNG, pero aí están a ver, faise cunha acta, así que a partir de agora sí vai estar presente o Bloque en Ribadumia. En Meaño, xa lle lo estamos contando, maioría absoluta de Carlos Viéitez agora como candidato de Veciños de Meaño. O actual alcalde consegue para o seu proxecto 8 representantes, desplómase o Partido Popular, como era previsible. No 2019 os populares, cando daquela estaban liderados por Carlos Viéitez, facíanse con 6 concelleiros, agora quedan cun único representante, Suso Sueiro, que, por certo, presidente da xestora do PP nesta localidade dende finais do ano 2019 e ademais xa foi concelleiro no Concello de Sanxenxo no seu momento por Sanxenxo Agrupación Liberal. Tamén baixa o Partido Meaño Independiente de Aspérez, queda finalmente con 5 concelleiros e consegue entrar no pleno o Bloque Nacionalista Galego de Diego Rosal. O Bloque non tiña representación en Meaño dende as eleccións do ano 2011, pois desta volta con Diego Rosal consegue volver ao pleno, pero o que desaparece desta corporación é o Partido Socialista, que tiña 2 concelleiros en Meaño e que agora, logo de cambiar o seu candidato, Pablo Porta será o seu alcaldable, pois queda sen representación en Meaño. No Grove, o Partido Socialista perde a maioría absoluta, pero todo apunta a que Cacabelos continuará na alcaldía outros 4 anos máis. Aí están a ver ese dato, 8 concelleiros para o Partido Socialista, tiña 10 ata o momento, perde 2. José Antonio Cacabelos facíase coa súa, de momento, única maioría absoluta no ano 2019. Anteriormente, entre o 2015 e o 2019, estivo a fronte dun goberno en minoría, como tamén estivo a fronte dun goberno en minoría nunha primeira etapa entre o ano 2007 e 2011. O Partido Popular co abogado Pablo Leiva mellora os seus resultados, conseguen un concelleiro máis dos que tiñan, pasan polo tanto de 3 a 4. Tamén consegue mellorar os seus datos Esquerda Unida con José Antonio Otero, que xa fora candidato no 2019, canda el sentarán como número 2 Susana Millán e tamén o seu número 3 Anxo Meis, que tamén ocupa un dos escanos do Concello Meco. E por último o Bloque Nacionalista Galego, que mantén as 2 actas que xa tiña ata o momento. Finalmente nin o Partido Galeguista nin Podemos conseguiron representación no Grove. Chama a atención especialmente o mal resultado do Partido Galeguista de Francisco Iglesias, quen fora patrón maior durante décadas no Concello do Grove, que finalmente non vai sentar no pleno deste municipio. En Vilagarcía, o dato máis destacado está no ver aí eses 9 concelleiros pro Partido Popular que conseguiu esta noite Ana Granja para a súa formación. Conseguen, polo tanto, os populares recuperarse logo da debacle de 2019. Daquela fixéranse 5 concelleiros, agora sumamos outros 4 e temos eses 9 que están a ver aí pro Partido Popular. Tamén 9 concelleiros pro Partido Socialista, que pasa a ser por cuestión duns cantos votos a segunda forza. Os socialistas retroceden ata os 9 concelleiros, tiñan ata o momento 12 representantes, unha ampla maioría absoluta que perden esta noite. No caso do Bloque, pois melloran o dato, conseguen un concelleiro máis, así quedan con 2, e tamén Esquerda Unida, que consegue sentar no pleno a Juan Fajardo, que non vai sentar no pleno de Rabella, e
de María de Lao Fernández, a candidata de Podemos Marea da Vila, que perdeu a súa representación. Tampouco conseguiu representación Vox nin no Concello de Vilagarcía, nin, por certo, en ningún dos outros concellos da comarca do Salnés ou do resto das nosas comarcas onde presentaron desta volta candidatura. Bueno, pois se tomaron nota, seguro que xa teñen ben clariño todo o que teñen que saber en canto ás novas corporacións das comarcas do Salnés, neste caso, e tamén no repaso que facíamos antes polas comarcas de Muros e Noia e o Barbanza. Agora imos repasar como queda o novo mapa político nos concellos da comarca de Pontevedra. E comezamos, pois, pola capital, onde o Partido Popular consegue situarse como a forza máis votada, acadando os 11 concelleiros, quedando a 2 da maioría absoluta. Rafa Domínguez consegue mellorar os datos de 2019, daquela os datos xa eran bons porque recuperarán os malos datos do 2015. Explícome, no 2015 os populares caían ata os 7 concelleiros, no 2019 recuperábanse ata os 9 e agora neste 2023 conseguen situarse como primeira forza con 11 representantes. Baixa o Bloque Nacionalista Galego, liderado por Miguel Anxo Fernández Lores, perde 2 concelleiros, se queda, aí están a ver, con 9. Lores, xa saben, é alcalde dende o ano 99, 24 anos como rexedor da capital da provincia de Pontevedra, e vai nestes comicios a polo seu 7º mandato, unha misión que non parece complicada porque podería unir os apoios do Partido Socialista agora con Iván Puente, xa compañeiro no executivo bipartito actual, un Partido Socialista que mellora os seus resultados, conseguindo un concelleiro máis. Aí están a ver, pasan de 4 a 5 representantes na cidade de Pontevedra. E agora imos ata o Concello de Barro. Ali tamén retrocede o Bloque, neste caso perdendo un concelleiro, o que fai que Abraldes perda a súa maioría absoluta. No 2015 o Bloque xa capitaneou un bipartito na compaña do Partido Socialista, e no 2019 conseguían os nacionalistas a súa maioría absoluta, unha maioría absoluta que perden nesta noite, que mellora os seus datos e o Partido Socialista de José San Martín, candidato tamén no 2015-2019, entre o 15 e o 19, como lembrarán, fora compañeiro de Abraldes no executivo bipartito que conseguira arrebatarlle o poder a José Antonio Landín neste municipio. Falando de Landín, aí están a ver os 2 concelleiros que conseguiu para Xuntos por Barro, eses 2 representantes que acada o histórico rexedor desta localidade. Xa saben que foi líder do Partido Popular durante décadas e alcalde entre os anos 1983 e 2015, sen contar os anos, iso sí, que estivera inhabilitado. O Partido Popular agora, como ven, sen Landín, queda cun único concelleiro. No 2019 tiña 4 representantes e agora pois consegue representación pola mínima no pleno de Barro. E aínda na ría de Pontevedra, pero neste caso na comarca do Morrazo, os datos de Marín. O Partido Popular mantén a súa maioría absoluta, aínda que perde apoios en comparación co ano 2019. Neste caso, María Ramallo consegue 12 representantes fronte aos 15 que tiñan esta amplísima maioría absoluta da que gozaban os populares en Marín. Pois os populares continúan con esa maioría absoluta, pero xa non tan grande, neste caso con 12 concelleiros. O Partido Socialista pois mellora os seus resultados, e quen mellora e moito os seus datos é o partido que lidera Lucía Santos. O Bloque Nacionalista Galego tiña un único concelleiro e agora vai conseguir sentar a 4 representantes nacionalistas no consistorio de Marín.
E quedanos aínda por ver un dos principais referentes informativos desta noite, o Concello de Poio, ali día histórico para o Partido Popular, día histórico para Ángel Moldes, que a terceira consegue o bastón de mando desta localidade cunha maioría absoluta de 10 representantes. O PP tiña 8 concelleiros, gaña 2, queda polo tanto con eses 10 que lle dan a maioría absoluta a Moldes. O Partido Socialista mellora datos, un concelleiro máis para Gregorio Agís, agora quedan con 4, e quen retrocede é o Bloque Nacionalista Galego, logo da marcha de Luciano Sobral, como saben, alcalde durante 28 anos desta localidade, un dos históricos bastións do nacionalismo na comarca de Pontevedra, que pasa agora a mans do Partido Popular. Marga Caldas consegue para o Bloque 3 concelleiros. Bueno, pois estes son os datos nestes concellos, pero aínda temos máis localidades que visitar cando é a 1:23 da madrugada, e nos continuamos aquí en directo en Canal Rías Baixas, agora coa información dos concellos da comarca de Caldas. E comezamos, como non, pola capital desa bisbarra, por Caldas de Reis. Ali a gran novidade é que o Partido Popular pasa a ser a primeira forza neste municipio, gaña un concelleiro e a cada os 6 representantes. Baixa o Partido Socialista de Juan Manuel Rey, queda con 5, ata o momento tiña 6, e por último o Bloque Nacionalista Galego, que volve a estar liderado neste 2023 por Manuel Fariña, que mantén os 2 concelleiros que tiña ata o momento. Juan Manuel Rey é alcalde de Caldas dende o ano 2006 e desta volta, pois, en principio contará co apoio do Bloque Nacionalista Galego, cando menos para un goberno en minoría. Veremos se artella un bipartido ou non, pero o que tería asegurado Juan Manuel Rey é o bastón de mando outros 4 anos, contando co apoio do Bloque na súa investidura. E o resultado a destacar, pois, como están a ver aí, eses 6 concelleiros para o Partido Popular, con Fernando Pérez, que consegue para os seus converter o PP en primeira forza en Caldas. Aí están a ver os datos de Valga, aí hai maioría absoluta do Partido Popular, así que José María Bello Maneiro vai continuar 4 anos máis sentado na alcaldía. Leva como rexedor dende o ano 2011, perdón, dende o ano 1991, leva 32 anos sentado na alcaldía de Valga e continuará ali outros 4 anos máis. Perde apoios o Partido Socialista de María Ferreirós, queda con 2, tiña 3, perde polo tanto un concelleiro o PSOE, e consegue representación o Bloque en Valga con Francisco de Besa. A última vez que se presentara o Bloque en Valga fora no ano 2011, pois agora os nacionalistas conseguen 2 actas nese pleno. Quen desaparece desa localidade é a formación Valga Viva. En Moraña, finalmente, non houbo sorpresa e o bastón de mando queda no Partido Popular. Vai para Sito Gómez con eses 6 concelleiros que lle dan a maioría absoluta os populares. Estudou Dereito e Garda Civil, ademais moi coñecido na localidade porque é o presidente do Moraña Club de Fútbol e estivo vinculado e liderando outros colectivos da localidade. Neste concello, nos últimos 4 anos, pois podemos decir que van ter 3 alcaldes, porque no 2019 o mandato arrancaba con Luisa Piñeiro como alcaldesa, que marchaba cando foi nomeada, lembrarán, delegada territorial da Xunta en Pontevedra. Pasáballe o bastón de mando ao seu compañeiro José Cela, e agora novo candidato no Partido Popular en Moraña, Sito Gómez, que consegue reter o poder con eses 6 concelleiros. O Bloque mantén os datos
que colleitou no ano 2019 eses 3 concelleiros e mellora un chisco o Partido Socialista, pasa de 1 a 2 con Xoel Souto, un mozo de 27 anos que encabezaba por primeira vez a lista do Partido Socialista, e o neto Xoel Souto do histórico alcalde de Moraña, Xosé Eiras, rexedor deste concello entre 1983 e 2011 polo Partido Socialista, que estivera 28 anos na alcaldía. En Cuntis tamén perde a maioría absoluta o Partido Socialista, neste caso pasa de 7 a 5 concelleiros o Partido Socialista de Manuel Campos, así todo non vai ter dificultades para continuar á fronte do Concello de Cuntis. Mellora os datos o Partido Popular, que pasa de 2 a 5 concelleiros, e accede a corporación o Bloque Nacionalista Galego, que no 2019 quedara fora deste concello. Bueno, e por último tamén temos que ir ainda temos algúns cantos concellos desta comarca que repasaremos. Antes de nada, a Catoira, aí 100% escrutados, xa están a ver maioría absoluta para o Bloque Nacionalista Galego, para Xoán Castaño, quen xa fora alcalde entre o ano 2019 e 2020. O Partido Popular mantén a representación que xa tiña, e por último ese mal resultado pro Partido Socialista para Alberto García, que pasa de 5 a 2 concelleiros. E ademais estamos tamén en Pontecesures, ali todo apunta que vai haber un goberno de esquerdas liderado polo Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular mellora os seus resultados, pero non son suficientes para acadar a maioría absoluta. O Bloque tamén mellora, pasa de 2 a 4, e por último o Partido Socialista, que retrocede, queda con 2 concelleiros, perde un, e polo tanto todo apunta a que a nacionalista Maite Tocino, quen xa fora concelleira no goberno de Cecilia Tarela entre o ano 2015 e 2016, vai ser a vindeira alcaldesa nacionalista de Pontecesures. E aí están a ver os datos de Portas. Aquí non houbo grandes novidades. O Partido Popular mantén a maioría absoluta, pero agora un pouquiño máis ampla. Ten 7 concelleiros fronte aos 6 que acababa no 2019. Logo, o Bloque Nacionalista Galego mantén as 2 actas que xa tiña, e por último o Partido Socialista, que neste caso mellora resultados pasando de 1 a 2 concelleiros. Bueno, pois se lles parece continuamos falando agora das deputacións. En primeiro lugar, da Deputación de Pontevedra, como xa lles comentaba hai uns minutos, volve a mans do Partido Popular e faino con maioría absoluta. Os resultados que temos hasta ahora pois xa nos confirman que o Partido Socialista e o Bloque perden a deputación, pasa de novo a mans do Partido Popular. Creo que estamos en disposición de escoitar a primeira valoración sobre a volta do PP á institución provincial. Con respecto á Diputación, eu creo que xa en todo momento fixen declaracións, viñamos dicindo que se conseguíamos bons resultados nos concellos, pois que a Diputación estaría máis preto. Eu sempre dicía que era posible, que estaba ao alcance. Ben, aquí o importante é que acadamos a Diputación, e logo aquí se abre un proceso interno que é o que determinará quen será o presidente ou presidente. O Partido Popular é un partido que conta cun banquillo o suficientemente amplo e persoas preparadas para calquera reto e calquera responsabilidade, neste caso de máxima responsabilidade como pode ser a Diputación. Pois aí estaba Luís López, o líder provincial do Partido Popular, valorando o regreso do PP á Deputación. Tamén Luís López valoraba os resultados para a súa formación en toda a provincia de Pontevedra. O Partido Popular volve a ser a primeira forza
nesta provincia. Somos o partido que máis se parece aos galegos, somos maioría e iso se reflite nos resultados que o Partido Popular conseguiu nesta provincia. Fomos a lista máis votada nos 38 concellos da provincia, 22 deles con maioría absoluta, con alcaldías tan importantes como Poio, As Neves ou Baiona. Ganamos en Pontevedra, algo sumamente importante, e no conxunto da provincia temos un total de 414 concelleiros. Ainda temos pendente confirmar o que pasou na Deputación da Coruña, pero todo apunta a que o bipartito de Partido Socialista e BNG continuará a fronte desta institución provincial durante os vindeiros 4 anos. Agora, se os parece, imos tamén facer un repaso polo que contan os nosos compañeiros dos distintos medios de comunicación da nosa contorna, a ver en que están a traballar as redaccións dos diferentes xornais das comarcas do Salnés, da zona de Arousa e tamén da zona de Pontevedra. A ver se podemos ver en pantalla. Aí está no caso de La Voz de Galicia, e temos ese balance do que pasou nas principais cidades de Galicia, unha información que, por certo, xa estiveron a ver vostedes durante toda a noite na súa pantalla, nesa sobreimpresión que íamos actualizando os datos. O bloque faise coa cidade de Santiago de Compostela e o Partido Popular con Ferrol, coa cidade de Ferrol, e o titular que salienta La Voz de Galicia a esta hora. En El Ideal Gallego falan do candidato da cidade da Coruña, do candidato do Partido Popular, din que non se rende, quere ser alcalde da Coruña, malia non lograr a maioría absoluta. Neste caso todo parece que Inés Rei, a socialista Inés Rei, conseguirá manterse á fronte do consistorio herculino 4 anos máis. Tamén en Noticias Galicia, cambios políticos nas alcaldías galegas logo das eleccións municipais, con dúas sorpresas, como lles estamos contando, a cidade de Ferrol e a cidade de Santiago. Os compañeiros de Pontevedra Viva, que destacan a esta hora? Pois o empuxe de Rafa Domínguez non impedirá o novo bipartito con Lores á fronte, facendo repaso deses datos de como vai quedar tamén o novo pleno de Pontevedra. Tamén en Nos Diarios, salientando información de Santiago de Compostela, da capital galega neste caso. Goretti San Martín será a alcaldesa de Compostela, e complementan tamén a información apuntando que o bloque pode lograr a alcaldía en máis dunha trintena de concellos. E Diario de Pontevedra, tamén os nosos compañeiros. Lores acada o seu 7º mandato en Pontevedra, malia a vitoria do Partido Popular. El Correo Gallego, Bugallo anuncia a súa retirada logo de empatar co BNG de Goretti e a vitoria de Berea. Berea é o candidato do Partido Popular. Bugallo, xa saben, alcalde de Santiago ata o momento, que xa anuncia que deixa a súa carreira cara á alcaldía de Santiago logo deses malos resultados que levan o bloque a facerse co bastón da capital galega. En Faro de Vigo, como non, falando da cidade olívica coa nova maioría absolutísima, digno Faro de Abel Caballero. Hoxe non gañei eu nin o PSOE, ganou Vigo, di en palabras textuais do socialista Abel Caballero. E tamén en Diario de Arousa, con fotografía para a candidatura do Partido Popular. Están a ver a Ana Granja e o resto de membros da súa candidatura. O PP gaña as eleccións en Vilagarcía e Varela está obrigado a pactar. Bueno, pois, así están as cousas. Esa era a información que nos contaban os nosos compañeiros dos distintos medios de comunicación galegos. E a 1:36 levamos en directo aquí en Canal Rías Baixas dende as 8 da tarde, contándolle toda a información que nos deixa esta xornada electoral en todas as nosas comarcas. Tamén, como non, dende primeira hora puideron vostedes estar ao tanto de todo o que ia pasando nesta xornada decisiva en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Poden
podenas tamén consultar se queren ao longo das vindeiras horas, porque aí temos toda a información de todo o que pasou nos nosos 30 concellos, nos 30 concellos de Canal Rías Baixas. Mañá, xa saben, aquí estaremos a partir das 9:30 nas Novas, facendo con o noso compañeiro Juanma Lorenzo un completo repaso por todos os datos que fomos coñecendo nesta noite decisiva. E o mércores temos contrastes, análise, unha tertulia, como fixemos no arranque da carreira electoral, con compañeros xornalistas de distintos medios, cos que imos analizar pois este novo escenario que se acaba de debuxar esta noite nas nosas comarcas e nos nosos concellos. Xa saben, a información actualizada ao minuto en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí e por confiar en Canal Rías Baixas para coñecer quen será o seu vindeiro alcalde ou alcaldesa. Boa noite. Dentro cámara 2. Para seguir falando de máis asuntos, damos o pistoletazo de saída aos 30 debates electorais que temos organizados aquí nesta casa. O que pedimos é a confianza para seguir traballando. Eu quero pedir o voto para eses ribeirenses que aman ao seu concello. Hai peligro de volta atrás, polo tanto, voten polo Bloque Nacionalista Galego. E Lores de 99 sí, e Lores de Reina Victoria no, e que toca cambio en Pontevedra. Merecemos unha xestión dos recursos municipais eficaz e transparente. Conseguir un concello no que nacer. O vamos a seguir facendo millor todavía. Eu quero volver a abrir as portas do concello. Coas mans libres. Nunca máis diremos que vamos a facer unha cousa e despois facer o contrario. Me comprometo a trabajar sin descanso. Por unha Vilagarcía con xente. Pontevedra non pode quedar á marxe. Eu que vos pido a confianza neste novo partido. Que nos dedes esa confianza. Te pido o teu apoio para o Partido Popular. A diferencia que hai comigo e con vostedes é que vostedes nunca estuveron na oposición e van a ver o frío que fai na oposición. A política da miñoca que ten o alcalde que temos en Barro. Pero bueno, non lle guste a escoitalo. Eu non vou berrar, non vou entrar en crispación. No, pero está en fase de licitación. Vostede como ten esa cara dura para mentir? Eu non invento nada, dixéchelo ti. Está inventando todo. No. Está na prensa, David. Está me difamando, home. Pero como difamando? Sea serio, home. Si sabemos o que lle pasou ao candidato do BNG é que se asustou, é dicir, nun acto de cobardía, estando aquí presente, levantouse e marchou. Non teño que estar diante dunha manifestación nin diante dunha pancarta, para que me preocupe que haya médicos. Votamos todo abaixo. Entonces quedamos sin nada. Así é todo, é un debate e na medida en que se respecten poden intervir cando consideren oportuno. Déixeme rematar. Pero pode interactuar, Sí, pero pode interactuar sin interrumpir. Señor Mougán, señor Castro, señor Mougán, señor Castro, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do Partido Popular. Un momentiño. Quedanlle tan só 20 segundos. Perdón, discúlpame, non me interrumpas. Téñome que poñer serio con vostedes porque cando falo moderador, aquí quen manda son eu, non son vostedes e teñen que calar. Grazas aos seis por participar esta noite neste debate do Concello de Pontevedra. Rianxo sí ou sí vai estrear novo alcalde. Vémonos de contado no Contrastes Ribadumia, no Contrastes Vilanova. Ribeira, Sanxenxo, Porto do Son, Contrastes Portas, Catoira, Contrastes Poio aquí en Canal Rías Baixas, Concello de Outes, Pontes de Azures, Concello de Moraña, Cuntis, Contrastes Noia. Marchamos ata o Concello do Grove de contado, Contrastes Ailla en Canal Rías Baixas. En directo a partir das 8 da tarde, especial Contrastes a noite decisiva.